Bos días. Ábrese a sesión. Permíteme que primeiro a saúde aos alumnos de terceiro e cuarto do Centro Fumiñade da Pastoriza, que hoxe nos acompañan. Benvidas ao Parlamento e tamén a todas as persoas que están na tribuna do público. E comenzamos o punto sétimo, preguntas para a resposta oral do presidente, e comenzamos ca pregunta de don José Ramón Gómez Besteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, señor presidente. Bos días a todos e todas. Señor Rueda, este domingo vais escoitar un clamor, lle guste ou non, en favor, en defensa da sanidade pública. Vostede mellor fará como sempre, non? Prestar oídos xordos ese tipo de manifestacións, pero en todo caso a medición da obxectividade de como se prestan os servicios públicos no noso país, algún tan fundamental como é o da sanidade pública, non se miden polos discursos de autocomplacencia co que nos ten acostumados. Mídense ca situación que acontecen día tras día nos centros de saúde, nos hospitais, con cifras como 360.000 persoas galegos e galegas que esperan unha cita médica ou 50.000 que esperan unha intervención quirúrxica ou máis de 12.000 que teñen que desplazarse, nenos e nenas, desplazarse kilómetros para recibir a atención médica pediátrica. Mídese tamén en como pagamos os profesionais da sanidade pública, como retribuímos ao personal sanitario. Somos a cuarta comunidade pola cola en retribuir peor o persoal sanitario. Ou mídese tamén en canto destinamos a atención primaria dentro da bolsa do que é o gasto público médico. Un 11,8% dentro desa bolsa. Estamos tamén a cola. Bueno, a cola exactamente non, solamente nos supera a Comunidade Autónoma de Madrid, que, como saben, é un referente na prestación da sanidade pública. Todo iso nos leva tamén á desafección que hai cara á sanidade pública por vía de concertos e de contratacións de pólizas de seguros médicos. Nos últimos 10 anos, baixo os mandatos do Partido Popular, se incrementaron nun 25%. 460.000 galegos e galegas que teñen suscrito un seguro médico, o cal é unha boa prova de como se expulsa da sanidade pública a falla de confianza de moitos galegos e galegas nela. Falamos desa saída da sanidade pública, falamos de servicios públicos, falamos de sanidade, pero poderíamos falar tamén de vivenda, de dependencia, de servicios sociais, de ensinanza, en definitiva, da prestación de servicios públicos, esos servicios públicos que o Partido Popular, xunto ao fronte, vampirizan eses servicios que son ni máis ni menos o cumplimento de dereitos. E os dereitos, a través dos servicios públicos, se cumple con eles financiándoos máis e mellor. E agora estamos nun momento histórico onde se pode falar de financiación autonómica e onde se debe acordar a financiación económica. Tuvemos unha oportunidade onte, vostede tiña unha oportunidade de exhibir ese liderazgo político do que o Partido Popular, de que o presidente da Xunta desexaba para o noso país en financiación autonómico. Veo o conselleiro, tampouco nos aclarou nada, non? Pero en todo caso, si era un bon momento para que vostede, como líder político, como presidente da Xunta, dera a cara nesta Cámara para explicarnos cales son as liñas maestras e o cal é o seu modelo de financiamento. Fai apenas un ano, vostede falaba e cifraba a necesidade en 500 millóns de euros para a nosa comunidade autónoma, en ese novo horquilla de financiamento autonómico. 500. Hoxe hai unha proposta de 587. Podelle preguntar ao seu conselleiro se 587 é máis ou menos que 500 millóns que vostede decía que tiña que ser o obxectivo de Galicia. Un sistema que eu considero ben anclado a nivel federal, pero que pode mellorar e que se debe mellorar para Galicia. Mellorar os índices de dispersión, os índices de envellentamento e tamén ser tremendamente competitivos no fondo de compensación territorial. Aí o podemos facer. Nese fondo non vai estar nin Cataluña, nin Madrid, nin Baleares, creo eu. Por tanto, ten que dar a cara, explicar ese modelo que ten vostede de financiamento, sentarse a negociar como van a facer outras comunidades autónomas. Porque se non o fai, señor Rueda, se non o fai, non nos veña despois a dar leccións a decir que non valoramos as súas opinións, senón que o que fará é dar unha mostra de cobardía política. Unha cobardía política que lle costa a Galicia e os seus intereses. Unha cobardía basada única e exclusivamente no seguidismo que se fai das historias que lle dá o Partido Popular e Alberto Núñez Feijóo. Responda como presidente e actúe dunha forma valente, séntese a negociar, millore ese financiamento e mellorará a vida de todos os galegos e galegas. Gracias.
Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, bos días, señor Besteiro. Xa me extrañaba a mí, vostede preocupado pola sanidade. Non, era para meter o recado de sempre, que lle manda andar, e vostede ven aquí ao Parlamento e executa o recado que lles ordenan, que é defender o indefendible. Pode ter que quitar moita jeta. Teñen vostedes unha manifestación, temos os galegos, porque se están suspendendo moitas citas, moitas consultas hospitalarias, moitas operacións, unha manifestación contra o Ministerio de Sanidade, que, mentras non se demostra o contrario, forma parte dun goberno que é certo que está moi dividido, moi sometido, moi chantaxeado, pero os ministerios son parte do mesmo goberno, por ahora. Contra eles, ninguna palabra, señor Besteiro. Por lo tanto, se quere falar de sanidade, sexa coherente. E se quere ir e vir con recados, diga a ministra que se poña as pilas e empece a traballar para solucionar esta folga dunha vez. É o que ten que facer. Traeme o recado, a orde, non sei moi ben, de que temos que aceptar a magnífica proposta que nos fan dende o Goberno Central, que nos pasa de estar por enriba da media en financiación autonómica a estar de penúltimos ou de últimos, según o queramos medir. E, ademais, que mo diga vostede, o día que saiu, seguindo órdenes, porque xa sabemos que o máis mandadiño de todos os mandadiños dos responsables autonómicos do Partido Socialista dixo que había que aceptala xa, porque era moito máis do que pedíamos. E cando veu o clamor dicindo que era un disparate o que nos propoñía un desastre para Galicia, incluso dos seus socios / cómplices, que se puseron un pouco de perfil, pero non poderon ignorar que era un desastre o que nos propoñían, vostede dixo que o que tiña que facer era negociar para doblala. En que quedamos? Era moi boa de principio e había que aceptala, ou é moi mala, pero como Pedro Sánchez é tan bo, se negociamos con él, vai multiplicar por 2 unha oferta que en principio non vale para nada, señor Besteiro. Se dá conta vostede das incoherencias? Mire, eu quero falar de servicios públicos. Vostede utilizouno como cuña para, xa digo, cumprir o recado. Me pregunta se os servicios públicos, se facemos o suficiente. Desde logo facemos todo o posible. Facémolo con seriedade, facémolo con orzamento, facémolo con estabilidade. Eu creo que, sinceramente, en Galicia os servicios, todo é mellorable, por suposto, e queremos mellorarlo, para iso traballamos, pero os servicios públicos funcionan. E funcionan, sabe por qué? Porque nin están dirixidos por corruptos como o señor Ábalos, nin por incapaces, como estamos vendo que o señor Puente, nin por soberbios como o señor Sánchez. Por eso nos vai bastante mellor, señor Besteiro. Pero mire, ás veces non hai mellor método empírico que a comparación. Eu propoño que comparemos o funcionamento dos servicios públicos que dependen da Xunta cos que dependen do Goberno. E poño exemplos para que todo o mundo nos entenda tamén. Os invitados e a xente que nos este vendo ou que vexa o que digan os medios de comunicación. O apagón. 9 meses despois, seguimos sin saber o que pasou. Todo un país sin corriente eléctrica e vostedes non foron capaces nin siquiera de decirnos cal foi a razón. Repartindo culpas a diestros e siniestros, seguimos sin saber que pasou. O transporte ferroviario, señor Besteiro, vostede, en nome do Goberno, sempre fala en nome do Goberno Central, é capaz de asegurarlles aos galegos que estas decisións que nos estamos enterando pola prensa de reducción de velocidade non responden a que antes íbamos demasiado rápido para ir seguros, señor Besteiro? Non responden a que ahora están revisando, non saben o que revisar e non saben se é seguro ou non é seguro circular por tren, señor Besteiro? É capaz vostede de defender eso? Creo que ese é un aceitado funcionamento dos servicios públicos ferroviarios que pagan todos os galegos tamén cos seus impostos. A contradición, o medo, os temores que vimos estes días na xestión polo Goberno do accidente ferroviario falan moi mal duns servicios públicos que vostede ven aquí a defender. Por iso lle pido a comparación. Mire, eu estou preocupado polo funcionamento dos servicios públicos, porque funcionan ben os galegos, que é a miña responsabilidade, e sobre todo porque funcionan ben os do Goberno Central que reciben os galegos. Por iso, mire, o meu deber é intentar facer o posible, como dicía ao principio, para que funcionen ben, é denunciar o que non funciona ben. Eso que teño que facer como presidente da Xunta de Galicia. Vostede, mentras pode facelo de sempre, dedicarse a defender o indefendible do seu goberno, darlle bicos aos trenes, pode tamén, a ver se con eso, delle, hai tempo que non lle dá un bico un tren, con eso os galegos seguro que sinten moito máis seguros, ou a última, teño que agradecerlo, crítico de deseño e de arte de stands en Fitur. Foi ir vostede a falar mal do stand de Galicia e recibir o primeiro premio. Outro triunfo máis do señor Besteiro. Moitísimas gracias.
Réplica, señor Besteiro. Moi ben, a verdade é que vostede é absolutamente previsible, verdad que unha das súas características as súas características políticas. Ben, chámeme gorrión, pero deme trigo, Por tanto, a partir de aí, bueno, se lo traduzco al castellano, a lo mejor lo entiende mejor. Llámame gorrión, pero deme trigo. O presidente entendeu por onde iba eu. Mire, entendeu-no perfectamente. Mire, vou dicir unha cousa. Digo que queira, pero explíquenos cal é o seu modelo. Ainda non o explicou. Como é posible que o presidente da Xunta non explique a todos os galegos cal é o seu modelo de financiación? Hai solamente dúas razóns. Unha, opción A, non ten modelo. E opción B, que o ten, pero non o quere enseñar. Veamos as dúas cousas. As dúas cousas son extraordinariamente graves. Non hai modelo de financiamento, non o ten. Bueno, o señor Feijóo dixo que xa o presentaría no primer trimestre do seu mandato cando chega a ser presidente, queira ou non queira. En segundo lugar, está o feito de non ter un modelo e non ensinalo. Oiga, é que o mellor ese modelo é peor que o que presenta o goberno ahora. E digo que é peor porque se o presidente da Xunta cifra en 500 millóns esa mellor financiación para Galicia fai 13 meses, públicamente, agora hai unha oferta de 587 millóns. Por tanto, parece que é mellor a oferta do goberno que a que vostede dixo fai 13 meses. Salvo que en Galicia haxa unha inflación como a da Argentina. Entón, pode haber unha explicación. Segundo, é que eu teño un modelo, non o quero ensinar, porque non son capaz de consensualo cas outras comunidades autónomas. Isto pode ter máis sentido, quizás. Co cal o argumento da multilateralidade que tanto pregonan, efectivamente se cae. O que hai é unha verdadeira mentira. E terceira opción para ter un modelo e non ensinalo, que Feijóo non lle deixa. Esta é a realidade. Entrou nunha estrategia de seguidismo de dicirlle Feijóo o que vostede ten que facer e xa lle dixen que non sempre, pero en moitas ocasións, eses intereses non coinciden cos intereses dos galegos e galegas. Por iso eu lle pido un acto de liderazgo do presidente da Xunta, que veña a esta Cámara e nos explique o seu modelo, que nos explique en que cambiaría ese modelo presentado polo goberno e vostede por que o cambiaría, pero con cifras, porque ahora as cifras están aí. Xa non hai excusa de non saber que cifras manexamos. Sí, as cifras están aí. Discutas vostede, diga en que se quere mellorar e tamén amplifique o consenso ás outras comunidades autónomas que tamén teñen que decidir. E o que lle pido é que abandone esa posición cobarde políticamente, se sente co goberno a discutir, a mellorar ese sistema porque se pode mellorar. E eu o cifro en que se pode mellorar en 900 millóns. Fun claro. Todo o que vostede non dixo. Fai 13 meses falou de que necesitaba 500 millóns, que iba a ser a súa exigencia. Que pasou con esa exigencia? Desapareceu? Ou é que nos medimos polo que teñan os demais ou non? Teremos que pedir o que nosotros queremos e necesitamos, claramente. Pero vostede non é capaz de vir aquí. Despexa e, ao final, o que ten é un acto de cobardía e de seguidismo do que marcan desde Madrid para os intereses de Galicia. E xa lle digo que non sempre coinciden. A inmensa maioría das ocasións non coinciden como vivimos no Congreso no día de onte. Moitas grazas. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. A ver, señor Gorrión, imos falar de trigo, entonces, dito con todos os respetos. Mire, en primer lugar, non son casi 600 millóns, como digo ustedes, son alrededor de 400. Paga ben as contas. E iso é indiscutible. Usted de 500, pues decían 587, ahora de 500, da igual. Si me dixo que tiña que aceptar a primeira oferta e ahora me di que negocie non por menos de 900. Imagínese que lle fago caso a primeira vez, señor Besteiro. Bueno, xa sei que o que vostede diga é o caso que lle fan a Moncloa, eso, en fin, é unha relación imposible. Xa non me fala dos 4.000 millóns, é que dá cifras con alegría. Acórdense aquí todos no Parlamento que nos decía que aceptábamos a condonación da que se esqueceu todo o mundo, empezando por Pedro Sánchez e por suporto por vostede. Isto supoñía 4.000 millóns directamente que íbamos ter para gastar no que fora. Preguntei e vostede me dixo que sí, que a condonación eran 4.000 millóns para o presuposto. Xa non se acorda, porque para acordarse destas cousas hai que ter un mínimo de rigor, señor Besteiro. Vostede non o ten, vostede fai de recadeiro. Das cousas que lle din que ten que decir aquí para intentar un desgaste, porque é imposible, pero saben que non van a facer. Oiga, sinceramente, si
Vostede cree que, como dixemos nun momento, unha cantidade que, insisto, é moito menos, na realidade, nin siquiera esa, dá igual que, habendo, según Pedro Sánchez, moito máis que repartir, nós teñamos que conformarnos con unha cantidade pequena e os outros con moitísimo máis. Me dice, no, a usted, que lle importa o que leven os demais? Claro que me importa, porque o que é de todos se reparte entre todos, señor Besteiro. E vostede non entende. E se vostedes se queren deixar chantaxear e aceptar que o independentismo catalán ten que ter 10, 15, 20 veces máis que os demais, eu digo en nome de Galicia que non. E é unha vergonza que vostede diga que sí, señor Besteiro. Unha vergonza que vostede diga que sí. Mire, sabe como se garante o funcionamento dos servizos públicos? Quere falar de cartos? Falemos de orzamento. Levamos un mes de execución do orzamento do 26, como todos os anos, como debe ser. En España, e, por tanto, tamén Galicia afectada, seguimos co do 22. E moito máis alá. Xa vimos onte un goberno chantaxeado, sin punch, a merced dos que lle quitan unha cousa por un lado e por outra, non foi capaz de sacar nada adiante, señor Besteiro. A única cousa porque tuvo o apoio do Partido Popular, o apoio do transporte público. Por tanto, así non se poden xestionar servizos públicos. Servizos públicos se xestionan cun orzamento sin déficit, cun endeudamento completamente acotado e sin deixarse chantaxear. Mire, acabamos de aprobar ese orzamento, como lle decía, máis fondos que nunca para servizos sociais, para a sanidade, para a educación, para todo o importante, para que funcionen os servizos públicos. Un 3,2% directamente dedicado aos servizos sociais, cos cambios, coas reformas que sexan necesarias. Para iso sirve ter un orzamento. E iso que non se pode facer cando un non ten orzamento. Si vostede me fai esta pregunta para decir que o modelo é o de Pedro Sánchez, xa digo absolutamente que non. Sabe por qué? Porque os servizos públicos se xestionan con orzamentos. E os orzamentos salen dos impostos dos galegos. E eu me tomo eso moi en serio. Cando hai un goberno que non se toma nada en serio, que todo lle dá igual, que está a aceptar a última chantaxe, que está a deixarse ser zarandeado, humillado por todo o mundo, ese é o seu modelo. O modelo de Galicia eu quero que sea completamente diferente. Mais nada, moitas gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, presidente. Moi bo día, señor Rueda. Atención primaria desbordada, urxencias colapsadas, centos de persoas agardando nos corredores, profesionais ao límite, señor Rueda. E vostede, que fixo? Presentou en pleno colapso un plan para encher de chiringuitos a nosa costa, estas son as súas prioridades, e pedirlle a xente tranquilidade. Sí, vostede pedía tranquilidade porque decía que isto é que pasaba todos os anos. É dicir, vostede sabe que as urxencias se van a converter nun calvario, pero non fai absolutamente nada, crúzase de brazos porque lle parece normal. Sabe a quen non lle parece normal? Non lle parece normal aos centos de persoas que tiveron que estar agardando nos pasillos dos hospitais. E tampouco lle parece normal aos coordenadores de urxencias de todos os hospitais, señor Rueda, que por primeira vez denuncian o abandono e o colapso. Din textualmente, supón un risco para a saúde dos e das pacientes e un aldraxe á súa intimidade e dignidade. Pídolle un exercicio de empatía, señor Rueda. Imagínese enfermo agardando durante horas a que o atendan nun corredor dun hospital. Está vostede angustiado e ten unha enfermidade que o fai sufrir. Despois de ser atendido, ten que seguir durante días agardando nun corredor dun hospital porque non hai camas. Esta é a realidade das urxencias que lamentablemente o presidente da Xunta lle parece normal.
Isto non pasa por casualidade, nin eso é incompetencia, é tamén ideoloxía, porque levan vostedes 17 anos deteriorando a sanidade pública para beneficiar a privada. Recortou 1.650 millóns de euros en atención primaria, por eso hai lista de espera para ir ao médico ou a médica de cabeceira. Ten 11.000 nenos e nenas en pediatra, máis de 360.000 persoas esperando para unha atención hospitalaria e maltrata o personal sanitario que é extraordinario, pero que está nunha situación límite. 54% de precariedade en enfermería, 48% en medicina. E por si isto fora pouco, o seu goberno cada ano dedica máis a financiar a sanidade privada. E voulle dar outro dato. Nos últimos 6 anos incrementáronse un 166% os seguros privados. Parabéns, señor Rueda. Esta é a realidade da sanidade do noso país. E vostede agora, como sempre, virá co seu manual de escapista. Botará a culpa ao BNG, botará a culpa ás persoas que enferman por riba das súas posibilidades, botará a culpa aos médicos que fan folga ou botará a culpa á cidadanía que defende a sanidade pública. Leva 32 anos no coche oficial e 17 no goberno da Xunta, pero o señor Rueda non ten responsabilidade de nada. Por unha vez, exerza como presidente e tome medidas para acabar co colapso que hai nas urxencias e en atención primaria. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, beso que lle fastidia que lle recordemos os anos que levo na oposición, moito máis do que eu pensaba que lle fastidiaba todavía. Mire, fálame de empatizar, por suposto que empatizo, é que teño unha obrigación, eu goberno, e, polo tanto, as accións que teño que tomar é intentar buscar solucións aos problemas, que os hai, sin ninguna dúbida, nunca os negamos. E cando se producen picos na demanda de asistencia, moitísimo máis. Pero eu falo de responsabilidade, e vostede non a ten, por iso non é creíble en todo isto que di. O día que foi vostede a denunciar todo isto que está dicindo agora, o Hospital Público Álvaro Cunqueiro había unha folga contra o Goberno central, tamén os médicos de urxencia, non dixo ningunha palabra, o de sempre, tan bravos aquí, tan mansiños en Madrid, señora Pontón, tan mansiños en Madrid. Mire, Resumo de reunións sindicais con participación do seu sindicato nos que se recoñece a perda de forza das mobilizacións e nos que se fixa como objetivo paralizar a atención primaria sen demora, aproveitando a tempada de gripe e virus respiratorios, así como o colapso dos servicios de urxencias hospitalarias. Recoñece isto? Recoñece isto? Non sabe quen dixo isto? O sindicato que vostedes apoian, señora Pontón. Polo tanto, que credibilidade ven a contar aquí? Se a folla de ruta sempre é a mesma. Sempre é a mesma. Hai manifestación o domingo e toca pregunta hoxe. Vostede empeza o ano igual que acabou o ano pasado, agarrada a pancarta. Fixe unha reunión do, como se chama, goberno paralelo, virtuales, o teñen vostedes, a segunda en 2 anos, vai a ritmo, que en habería de presidenta, vai a ritmo, señora Pontón, e despois o de sempre, a movilización, a algarada, o conflito. Eu non lle voto a culpa doutra cousa que promover o conflito por sistema e non dar ningunha solución. E utilizar a demagoxia, por suposto. Que vai dicir na manifestación? O mesmo que di aquí, que a sanidade pública galega está dirixida por un equipo de psicópatas, que temos hospitales terceiromundistas de campaña, de guerra, que a privatización, falan vostedes de privatización, pero se privatizaron en 4 anos de bipartito 3 veces máis do que fixo a Xunta de Galicia en todos os anos que levamos desde o ano 2009, señora Pontón. Mire, eu o digo claramente, si, non ten credibilidade para falar de sanidade porque a súa estrategia é simplemente a manifestación e a pancarta. Sempre foi así, acaba de salir unha sentencia sobre os peles, todo o que dixo vostede hai 2 anos, o Prestige de Rueda.
O dano ambiental máis fondo causado a Galicia do Prestige e ainda a ver se é maior que o Prestige. A pesca condenada, que mal falaron de pesca, como puseron en peligro. Todo eso que dixeron, nos acusaron de prevaricar, e ora que? E ora que, señora Pontón? Por suposto, coa súa soberbia sale vostede dicindo que non pensa rectificar, que máis dá? A súa sí que é a palabra que vale. En isto, en todo. Hoxe é a sanidade, hai 2 anos foron os peles, hai 3 anos foron os proxectos industriais, mañán serán os servicios sociais. Por certo, os servicios sociais, como lles fastidian os acordos? Como lle fastidia que frente á algarada, ao conflito e á tensión cheguemos a acordos? Como se poñen vostedes? Porque acabamos de pechar un acordo na FEGAM para o servicio de asistencia no fogar. Que vai dicirlle os seus alcaldes? Que non o acepten. Son moitos cartos, Son moitos máis que 500.000, que, por certo, é o que vale a dignidade do bloque para blanquear todo o que pasou na Diputación de Lugo. 500.000 euros, 500.000 euros e aquí paz e despois gloria. Comprenderá que con esa coherencia, con esa seriedade, entre comillas, todo o contrario, e con esa falta de credibilidade, é moi difícil discutir sobre un asunto tan serio como a sanidade. Máis nada, moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, a verdade é que o vexo moi enfadado porque falemos de cales son os problemas que hai na sanidade pública e pensei que falando de un tema tan sensible que lle está afectando dunha maneira tan directa e tan preocupante á cidadanía, hoxe non viría aquí a facer, como sempre, nas sesións de control deste hemiciclo unha lameira, pero evidentemente vostede nunca falla, E en vez de explicarlle aos galegos e as galegas que pensa facer para solucionar o colapso de urxencias ou a situación que hai en atención primaria, ven aquí a facer un exercicio de escapismo e cos seus xogos de pirotecnia, que o único que delatan, señor Rueda, é a súa incapacidade para defender a situación que hai na sanidade pública. E mire, non sei se está moito vostede para falar de pancarta. Mire, nós, pois sí, preferimos estar nas rúas coa xente e cos profesionais que defenden a sanidade pública. A vostede gustalle máis estar nas pancartas coa extrema dereita en contra dos dereitos da maioría. É unha cuestión de prioridades, señor Rueda, efectivamente. E di, porque sempre ten que entrar na descalificación personal, porque non sabe defender a súa xestión, di que eu non teño credibilidade. Cal é a súa gurú da credibilidade? Cal é a súa credibilidade? Crear lista de espera en atención primaria. Ter a 11.000 nenos e nenas en pediatra. Os que están aí sentados da Pastoriza só teñen pediatra 2 días a semana, señor Rueda. Cal é a súa credibilidade? Colapsar o noso sistema sanitario. Mire, eu, señor Rueda, non dou carnés de credibilidade, pero o que delata o que está pasando na sanidade é a súa incompetencia para xestionar a sanidade pública deste país. E é curioso a amnesia que vostede ten cada vez que cruza a porta deste Parlamento, porque se lle esquece que é presidente da Xunta. Díganos, señor Rueda, que lle impide a vostede mellorar as condicións dos médicos e das médicas deste país? Ten todas as competencias para facelo. O problema é, señor Rueda, que as súas prioridades son outras. As súas prioridades é seguir deteriorando a sanidade pública para beneficiar a sanidade privada. Sí, sabe quen ten o récord de destinar e derivar recursos para a sanidade privada? O seu goberno, señor Rueda, 341 millóns de euros neste ano que van á sanidade privada, mentres temos as urxencias colapsadas e os profesionais nunha situación límite. É que, señor Rueda,
Escoite un pouco máis aos profesionais. Acaban de decirlle todos os coordenadores de urxencias que están nunha situación límite, que está convertendo as urxencias deste país en un lugar onde non teñen capacidade para atender a todo o mundo. Ese é o que lle están dicindo os propios profesionais. E vostede ven aquí cos seus exercicios de escapismo e coa súa pirotecnia barata, que ao que se dedica a vir as sesións de control. A nos preocupanos a sanidade pública porque é o que garantiza a saúde dos galegos e das galegas. E claro que hai outra política sanitaria, pero hai que poñer no centro a defensa da sanidade pública. E por iso nos facemoslle propostas, porque hai que cambiar as prioridades do seu goberno, señor Rueda. A primeira é un plan de rescate de atención primaria para canto antes recuperar esos 1.650 millóns de euros que vostedes recortaron nestos 17 anos. A segunda é acabar coa precariedade que vostedes instalaron no noso sistema sanitario. Hai que tratar ben aos profesionais que son os que están mantendo neste momento a situación, acabando coa precariedade e contratando máis recursos humanos para os Sergas. E hai que poñer a funcionar a pleno rendemento todos os mecanismos e servicios que temos nos hospitais, que traballen de mañá, de tarde e de fin de semana, se fai falta para acabar coas listas de espera. Señor Rueda, se vostede non pode, non quere ou non sabe... Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Señor presidente, señora Pontón, non estou enfadado, non se preocupe, estou, non sei, apesadumbrado, melancólico, porque o esforzo, o desánimo inútil conduce a melancolía, e eu vexo que vostede non vai cambiar, é a de sempre, E, bueno, me está dicindo que estou enfadado, non que lle falta, non, sí, tamén lle faltei o respeto, porque decirlle a vostede que non ten credibilidade resulta que falta o respeto personal. Pois mire, pregunto aos galegos que xa vai 3 veces que se presenta, 3 veces perdeu, se ten vostede ou non ten credibilidade, señora Pontón. Esa é a credibilidade. Fala 3 veces seguidas, 3 derrotas. Pero iso lle digo que vostede non ten credibilidade, claro, no, que non teño son eu, que teño maioría absoluta e vostede perdeu 3 veces, señora Pontón. Pero é igual, vostede é a árbitra de todo, e polo tanto que vostede di que está ben e o resto non se pode discutir. E o que lle digo son xogos como era, porque se esqueceu a vostede tamén na segunda, pirotecnia barata, debía ser que tiña mal apuntado. No, é a verdade absoluta, señora Pontón. Mire, se vostede quere ser creíble, diga algo respecto, fálame das condicións dos médicos, pero non se dá conta que hai centos de médicos en folga e protestando contra un estatuto médico que ten que decidir o goberno central. E non estamos dicindo que teñen razón e que o fagan canto antes. Vostede ni unha sola palabra. Que sería se en vez de gobernar en Madrid os seus cómplices estuviera gobernando o Partido Popular? O que estarían dicindo, señora Pontón, o que estarían dicindo. De verdad, que é moi difícil de entender esa sumisión, o que lle digo sempre, o que lle dixen antes, mansiños cando miran a Madrid, e tan bravos aquí, o seu sindicato, vostede nestas sesións de control, pero despois as estreladas e as bandeiras do bloque, cando se trata de protestar contra o goberno central, gardadiñas, procesión dos caladiños. Os médicos fan unha folga ao goberno central e o bloque se manifesta contra o goberno da Xunta. Ese é o resumen, E mire, non o podo entender, porque é que se ainda lle servira para algo, señora Pontón, pero só sirve para retratarlle, son vostedes un chollo, Miren os seus socios, ese sí que saben chantasear, E claro, cando hai un goberno que se deixa chantasear vilmente, porque o único que quere é sobrevivir un día máis, pois entonces, pero vostedes nin eso saben facer, non os toman en serio.
E iso que, de verdad, coa actitude que teñen aquí, non digo un premio, porque non é de premio, pero, home, non sei, non podo entender nin unha sola palabra contra a folga dos médicos pola actitude e pola falta de vontade negociadora do Ministerio de Sanidade, que está provocando a suspensión de moitísimos actos médicos. Eu entendo que vostede critique a actitude da Xunta. O que non podo entender é o seu silencio cobarde contra a actitude do Ministerio de Sanidade, señora Pontón. Mire, imos aprobar, e vou rematando, señor presidente, aprobamos, xa empezamos a aplicar o orzamento 2026, como decía o señor Besteiro. É un 50% máis adicado á sanidade do que adicaban vostedes, ese bipartito que era tanto reivindican. Sí, a ver, en que quedamos? O reivindica ou non reivindica? O fixeron ben ou non o fixeron? Non o fixeron ben, que perderon a primeira, pero bueno, vostedes din que sí. Un 28% máis de plazas. E, señora Pontón, sinceramente, mire, 46.200 persoas, por certo, 163 novas plazas en primaria este ano, 90 de enfermería, 36 de médicos e médicas de PAC, 12 de PSX, 3 fisioterapeutas. Por lo tanto, seguimos investindo. Toda esa cantidade de xente, toda esa cantidade de cartos merece que intentemos facer as cousas ben, o mellor posible, como decía na anterior resposta. E iso que estamos facendo con todas as dificultades e con todos os problemas. Por lo tanto, se vostede quer seguir na algarada, na incoherencia, na cobardía para enfrentarse a uns, na suposta valentía, bravura para enfrentarse a outros, que non é tal, alá vostede. Eu, sinceramente, con todos os meus respetos, malgastar o tempo discutindo con quen sempre pone mal a sanidade, unha das mellores sanidades que temos en España, pois non sei se, sinceramente, vale a pena. Vostede siga coa pancarta, siga coa algarada, nos seguiremos gestionando para intentar mellorar. E, por certo, saludos ao Partido Comunista de Vietnam, que son amigos seus. Moitas gracias. Continuamos unha serie de alteracións, neste caso é unha interpelación de doña Patricia Iglesias do Grupo Parlamentario Socialista sobre as características do modelo de financiamento autonómico que propón a Xunta de Galicia para a nosa comunidade logo dunha eventual aceptación da quitación de débeda pública que ofrece o Goberno Central. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Iglesias. Grazas, presidente. Bos días a todos e a todas. Señor Corgos, hoxe vou no volver a intentar, a ver se o consigo, xa lle digo que son teimuda, volvo a intentar convencelos do importante, do relevante, do nuclear, que se senten a negociar co Goberno de España de igual... Patricia, espera un segundo, espera que... Non estaba o tempo. Parcho. Volvo a empezar, presidente. Sí. Cando queiras. Veña, gracias. Señor conselleiro, dicíalle que vou no volver a intentar, a ver se o consigo, que son teimuda, xa lle digo, non que volver a convencelos do importante, do nuclear, que se senten a negociar co Goberno de España, de igual a igual, que negocien un bo financiamento que atenda as nosas singularidades do país por enriba dos intereses do partido. Non son iguais as necesidades de Valencia, Andalucía, que Galicia ou Castela e León. E dígollo sinceramente, señor Corgos, non estamos aquí para falar de consignas e de confrontacións, que son, ao final, estériles. E onte o único que fixo, sabeo ben, foi criticar o modelo proposto polo Goberno de España sen facer proposta algunha. Seguiu ao milímetro as ordes de Génova 13 como bo contable que é do PP. Eu penso que lle falta valentía política, señor Corgos. Estamos aquí para falar do ben común,
dos cartos dos galegos e das galegas, dos servicios públicos, do futuro para Galicia. E cando se fala de financiamento, hai que dicir unha verdade incómoda, que seguro que non lle gusta, señor Corgos, e que o goberno galego do Partido Popular, que leva 17 anos no goberno, hoxe, 28 de xaneiro de 2026, non ten unha proposta de financiamento para o país, señor Corgos. E toca deixar de facer paripés, deixar de facer teatro, e toca traballar, negociar, acordar con peso político. Toca suar a camiseta, señor Corgos, o mellor, suar a garabata. Señor conselleiro, onte falaba tamén dos expertos e expertas da Comisión de Estudos que se constituiu neste Parlamento, que eu seguín con especial atención, estaba no Consello de Contas, pero seguín con especial atención. Invítolle a reler a proposta do 2018 que fixeron. Eu relina, en o que se di que ese modelo que se propoñía non vai, na liña proposta que fai hoxe o Goberno de España. Sabe que sí, señor Corgos, e hai moitos puntos de consenso. Supoño que tamén escoitaría a entrevista que se concedeu onte tamén por o director do Foro Económico, polo señor Lago. Quédome co positivo. Esta proposta do Goberno de España vai no bo camiño, vai na boa dirección, pero o Goberno galego ten que negociar. Quedemos con esas palabras, señor Corgos, pero agora, como dicía, no 2026 non teñen proposta. Por qué? Por seguir as ordes de Feijóo. Dicía onte tamén que eu falaba pola boca da ministra, pero non, señor Corgos. Eu falo pola boca dos galegos e galegas que nos votaron o Partido Socialistas, que non me puxeron aquí para facer ou tentar facer política útil da boa, falar polos intereses de Galicia. E falar de Galicia, traer este Parlamento o que fixo o seu partido onte no Congreso dos Diputados, que afecta a milleiros de pensionistas. Votaron non a revalorización das pensiones e votaron non tamén a prórroga de desahucio das persoas máis vulnerables, que tamén hai moitas en Galicia, señor Corgos. Eso é falar de Galicia. Pero o que fan por parte do Goberno galego, viuse hoxe co presidente Rueda, declaración grandilocuente, posinstitucional instalada na confrontación, pero cando se baixa o ruído queda o baleiro, señor Corgos. Non hai proposta do presidente realmente para fortalecer o estado de benestar. E creemos nós, as socialistas de Galicia, que Rueda vai ter que pedir perdón se non se senta a negociar de igual a igual co Goberno de España. Sabe ben tamén que o sistema é rogatorio, é voluntario, é dicir, que hai que pedilo, hai que sumarse por parte de Galicia. Eu pregúntolle, van rexeitar de plano xa os 587 millóns de euros que se poñen en riba da mesa? O sistema leva caducado 13 anos e negociar un novo sistema non é unha opción política, non depende de que se lle convén máis ou menos o PP. É unha obriga institucional como goberno galego. E frente a esa obriga, que hai na Xunta? Pois non lidera, non propón, non negocia, non é valente e non ten peso político en Madrid, señor Corgos. Limítanse a dicir non a todo, porque baixan a cabeza ante as ordes do xefe. E nós, as socialistas de Galicia, voulle facer unha invitación. Retomemos neste hemiciclo esa comisión de estudios e redactemos unhas conclusións que pesen nos intereses do país. E dígolle máis, esta interpelación vai se transformar en moción. Intentaremos, dentro do Grupo Socialista, que o PP de Galicia vote a nosa proposta. En outras comunidades autónomas o fixeron, señor Corgos. Tendemos esa man, falaba onte dos intereses do país. Por parte do Partido Socialista tendemos esa man, señor Corgos, e verémolo na moción da semana que ven que van facer. Ou vanse retratar, porque nós creemos que detrás desa negativa, facer unha proposta negativa a negociar, o que hai, señor Corgos, é un seguidismo vergoñento do señor Feijóo. E despois, cando se lle pide unha proposta concreta, que nos trae? A nivel de partido, digo, pois a Declaración de Zaragoza, un documento presentado como unha gran alternativa do PP, na que estaba presente o señor Rueda como primeiro da clase para asinar. E cando un lee con atención esa Declaración de Zaragoza, que ve? Nin unha soa cifra, nin un só número, nin unha estimación do impacto para Galicia, ou máis ben 0 euros para o noso país. Señor conselleiro, non se pode falar de financiamento sen falar de cartos públicos, de cifras, e iso, a Declaración de Zaragoza, non é unha proposta. Como a hipocresía de negarse a negociar, cando no 2001, cando negociaba Aznar, asinou ese pacto de Majestis e negociou cos vascos e cataláns. España non se rompeu. O M. Rajoy
que se negou ni siquiera a propoñer un novo sistema de financiamento cando estaba o señor Montoro, ese flamante ministro de Facenda, hoxe imputado por organización criminal e tráfico de influencia, señor Corgos. Por certo, seguimos esperando que a Consellería de Facenda nos entregue os contratos menores a dedo que se lle otorgaron ao equipo económico. Seguimos esperando por ese artigo 9, señor Corgos, que se nos dé acceso a eses contratos menores adxudicados. Por tanto, a incoherencia é evidente. Despois, como dicía o noso voceiro José Ramón Gómez Besteiro, pedían fai uns meses 500 millóns de euros para o novo financiamento. Hoxe, en riba da mesa, hai máis, 587 millóns, e vostedes din non. E nós creemos, como dicía tamén o noso voceiro, que se pode negociar para mellorar pois esos criterios técnicos das variables da dispersión, do avellantamento, é un sistema, en definitiva, común e solidario que non foi feito para Cataluña, que acorta, como sabe, moito as diferencias de financiación entre as comunidades autónomas máis ricas e as que non o son tanto. A solidaridade territorial aumenta en 3.000 millóns de euros, señor conselleiro, e non hai concertos económicos, como se dicía, está totalmente descartado. É un sistema de financiamento respetuoso co Estado descentralizado das autonomías que se proclama na Constitución. Eso sí, Feijóo vai esperar a presentar un modelo cando sexa presidente, que o que ansía con todo as súas ganas, que vai a pactar con vos, que, como dicía onte, nega o Estado das autonomías constitucionais. E nós defendemos un Estado federal que otorgue máis autonomía fiscal na xestión dos tributos a Galicia. E, señor conselleiro, unha nacionalidade histórica o noso país, altura, como lle dicía, do País Vasco e Cataluña, e vostedes non teñen valentía política. Como incoherente, pois negativa e incomprensible a aceptar a quitada débeda de 4.000 millóns de euros, boa para Galicia, boa para reducir xoros, e din que non por seguir as ordes de Génova. Piden máis, pero tamén aproban agasallos fiscais para os que máis teñen, ano tras ano, máis agasallos fiscais. E tamén dicía onte o señor Pazos, era disparatado poñer na ecuación do sistema de financiamento o autogoberno fiscal. Dicía que non ten nada que ver. Hombre, un poquinho de nivel, señor Corgos. Saberá tamén que a Constitución proclama un sistema redistributivo fiscal no artigo 31, e vos o que fan é regalos fiscais para os que máis teñen, unha contradición absoluta. Por tanto, nestes orzamentos de 2026, case 800 millóns de euros non ingresarán nas arcas públicas e, por tanto, non irán para mellorar a sanidade, a dependencia, máis venda pública ou a educación. Mentres tanto, tamén esa incongruencia de asfixiar os concellos galegos que teñen que pedir migallas, mentras a Xunta non respeta a súa autonomía fiscal. É absolutamente incoherente. E as consecuencias desa política, digamos, de non favorecer o público e favorecer o privado ten consecuencias para os galegos e as galegas, para a sanidade, listas de agarda en aumento, atención primaria saturada, falta de profesionais con malas condicións laborais, señor conselleiro, dependencia, atrasos inasumibles, persoas falecendo sen recibir prestación, educación, falta de profesorado de apoio, moita máis desigualdade. Cando fallan os servicios públicos non é culpa do Goberno de España, señor Corgos, é por decisións políticas de dereitas erradas do Goberno galego do PP. Un dato, máis de 15 millóns de euros extras por aumento da derivación á sanidade privada. Nestes orzamentos de 2026 aumentouse un 6% a derivación aos concertos á sanidade privada. Claro que é cuestión de ideoloxías, das ideoloxías neoliberais que practica o Goberno do PP. Nós, por tanto, somos claros, defendemos un bo e máis financiamento para Galicia, que negocien, que se senten a negociar e tendo de igual a igual co Goberno galego. A entrada en xogo, dicía tamén o noso voceiro do Fondo de Compensación Interterritorial, que vai a beneficiar moito a Galicia e disminuir as diferencias das provincias do Eixe Atlántico, das provincias de Lugo e Ensa, poñan esa ecuación no negociación do sistema de financiamento. E máis agora que sabe que se está negociando o novo marco financiero plurianual dos fondos europeos, que van a supoñer, tal e como está proposta, un recorte de máis dun 20% para os fondos que recibe a comunidade autónoma, os fondos FEADER, o Fondo da Pesca, en definitiva, os fondos da política de cohesión. Esa proposta ven pola Comisión Europea, que está presidido polo Partido Popular Europea, por Ursula von der Leyen. Por tanto, por favor, deixen de enredar. Por tanto, tendemos a man, señor Corgos, veño con esa
Proposta hoxe, porque sabe que o BNG se autoexcluiu desta negociación a defender un concerto económico insolidario e que ademais é nefasto para Galicia. Por tanto, negociar un sistema caducado hai 13 anos non é unha opción, é unha obriga institucional como conselleiro de Facenda. E mentre o Goberno de España pon propostas en riba da mesa con números, con cifras, o Goberno galego do PP non ofrece alternativa. O resultado é claro, rexeitan 500 e 700 millóns, rexeitan a quita da débeda, perdoan case 800 millóns aos máis ricos e deixan que os servicios públicos se privaticen. Moitas grazas. Gracias. Resposta do conselleiro de Facenda e Administración Pública, don Miguel Corgos López Prado. Grazas, señor presidente. Pois, sí, efectivamente, señor Iglesias, voltamos a falar do tema sobre o que onte penso que esa de incumprir as explicacións e non vou mudar do que dixen onte, evidentemente, porque somos un goberno coherente. Vostede sí que falou outra vez de cousas que nada ten que ver co sistema de financiamento autonómico, como as votacións nas Cortes de onte ou da ideoloxía neoliberal que non sei que ten que ver co sistema de financiamento autonómico ou mesmo de outros ingresos como os que atinxen a política fiscal autonómica ou o Fondo de Compensación Interterritorial que non forman parte do sistema de financiamento autonómico. Por certo, lea a Constitución, o Fondo de Compensación Interterritorial non serve para financiar o gasto currente sanitario nen o gasto currente en política social, só serve para financiar investimentos. Por tanto, non enrede como adoita facer. Por certo, tamén fixo referencia, como dicía antes, a votación de onte. A votación de onte o que se dixo nas Cortes por parte do Partido Popular e actualización de pensións, sí, decreto ómnibus non. Iso foi o que se dixo no día de onte. Tamén fai unha referencia ao que dixo onte Santiago Lago e, por suposto, recollendo as frases que máis se interesan, pero eu teño aquí a nota de prensa do que dixo onte, o que dixo onte literalmente, entre comillas, é que o Goberno, a proposta do Goberno ten aspectos positivos para comezar a negociar unha verdadeira reforma do sistema de financiamento. A sensu contrario, se ten aspectos positivos para negociar unha verdadeira reforma do sistema de financiamento, o que se presentou non é unha verdadeira reforma do sistema de financiamento, é un altrase a Galicia, que é o que dixen eu onte. Tamén dixo, entre comillas, a segunda parte da proposta de Facenda se torce cando Cataluña se cola entre as comunidades máis beneficiadas e Galicia se afunde mentras Cataluña se dispara e iso non se pode aceptar. Iso tamén o dixo o señor Lago, está entrecomillado na nota de prensa da cadea SER. E se que lle interesa tanto a opinión do señor Lago, a min tamén, e de feito adoito falar con el do sistema de financiamento, rematou a súa intervención dicindo, e tamén o recolle a nota de prensa, finalmente o director do Foro Económico de Galicia sostén que o Goberno levará a súa proposta de reforma do modelo de financiamento directamente ao Congreso, sen negociar de forma bilateral nin multilateral. Isto tamén é o que dixo o señor Santiago Lago onte. Por lo tanto, porque dicir as verdades a medias, a saber, señoría, que son mentiras. Por tanto, diga toda a información a que nos estamos referindo sempre. Non existe ningunha vontade de negociar. Vostede o que está facendo aquí é o papel de defensora da posición do Goberno, neste caso do señor Sánchez, nun asunto que perxudica especialmente, e isto está recoñecido unánimemente por todos os expertos, a nosa comunidade autónoma. Non sei por que vostedes non teñen os arrestos que teñen os seus compañeros de Asturias ou de Castela e León, que están menos perxudicados aínda que Galicia, porque pasa a ocupar a última plaza en financiamento por habitante asustado, e para opoñerse a este sistema de financiamento. Por que non defenden a Galicia e si o que defenden, como sempre, é ao señor Sánchez antes que Galicia? Pero, bueno, indo ao teor da súa pregunta,
comezo falando do dereito, por que non aceptamos a mal chamada quita da débeda, e tal e como lles expusen onte tanto a quita da débeda como o sistema de financiamento das comunidades autónomas, as dúas cuestións sobre as que se interpelan parten dunha formulación común, teñen unha cousa en común, que dan resposta aos compromisos do presidente do Goberno para manter o apoio dos seus socios antes das necesidades dos cidadáns residentes nas diferentes comunidades autónomas en xeral e en Galicia en particular. Por tanto, ambas as dúas medidas nin buscan mellorar o financiamento das comunidades autónomas, dicía antes en xeral, e moito menos a mellorar a situación de Galicia en particular. Tal como xa expliquei na miña comparecencia, as dúas propostas repiten un mesmo esquema. Nun primeiro momento, o Goberno Central asume de xeito bilateral con Esquerra Republicana de Cataluña os seus postulados, o seu plan de condonación e o seu plan de financiamento autonómico, para posteriormente tentar impor eses acordos no seo do Consello de Política Fiscal e Financeira, pedindo ás comunidades autónomas que acepten unha fórmula pechada, xa anunciada como acordada antes desa presentación no pleno do Consello, e facendo que a presentación no Consello de Política Fiscal e Financeira sexa un mero trámite sen capacidade real de negociación. As dúas formulacións teñen algo máis en común a parte do modus operandi. Son moi perxudiciais para Galicia. Reiterarei brevemente as razóns que nos levan a esta avaliación negativa. No caso da asunción de débeda polo Estado, é moi perxudicial para a nosa comunidade autónoma en primeiro lugar porque favorece as comunidades incumpridoras e penaliza as cumpridoras como Galicia. Ser incentivos de responsabilidade e de futuros incumprimentos, o que pode desembocar en agravios e tratos desiguais fronte a comunidades que aplicaron criterios de prudencia e responsabilidade fiscal como a nosa comunidade autónoma. E vai en contra do principio de equidade entre as comunidades autónomas, que é algo básico a hora de falar de calquera formulación que se faga sobre a débeda. E volvo a lembrar aquí que iso é o que se defendeu no acordo que adoptou este mesmo Parlamento de Galicia no ano 23, que di textualmente: no caso de que se leve a cabo unha condonación da débeda das comunidades autónomas adheridas ao FLA, que son aquelas que están máis endebedadas, que son aquelas que non poden financiarse nos mercados e que son aquelas que teñen problemas de débeda, se trate a todas as comunidades autónomas por igual, sen que se produzan agravios. E tal e como está formulada esta asunción de débeda, isto non se cumpre, ou a vostede lle parece equivalente que se condoen 1.389 euros por habitante asustado a comunidade galega e 2.284 euros por habitante asustado a Cataluña, 895 euros menos por habitante a Galicia sobre Cataluña. A iso lle chama vostede equidade? Nos, desde logo, non. A segunda razón pola que esta proposta non é convinte para Galicia é porque, lembro, unha vez máis, non mellora a nosa capacidade de gasto. Vexo que agora xa recoñecen vostede tamén isto despois de que tivese que certificalo a IREF. É unha operación que non será capacidade adicional de gasto ás comunidades autónomas, xa que a débeda e o gasto global non poden aumentar, en aplicación do principio de neutralidade do impacto do déficit da débeda pública que recolle o propio acordo. Por tanto, Galicia non podería investir os recursos liberados por un menor custe financeiro. E isto é o máis importante, porque se realmente poidésemos dispor deses 4.000 millóns de euros máis os aforros xuros, por suposto que os aceptaríamos, o dixo o presidente Rueda nesta sede. Pero neste caso estaríamos a falar dunha transferencia e non dunha asunción de débeda. A terceira razón para desbotar esta proposta é que, como a metodoloxía empregada, se introducen criterios políticos que penalizan a disciplina financeira e a sustentabilidade das finanzas públicas e se vulnera a autonomía fiscal, beneficiando as comunidades autónomas que, por exemplo, subiron o tramo autonómico do IRPF. E a isto vostede chamalle criterio obxectivo. Criterio obxectivo é darlle un tramo da condonación a aquelas comunidades autónomas que subiron os impostos. Non, imos aterrizalo mellor. Aquelas comunidades autónomas que subiron o IRPF, non os impostos. E, ademais, non en calquera momento, sino antes do ano 22, porque igual no 23 xa rebaixaron o IRPF esas comunidades autónomas. Só faltou poner como condición obxectiva que comenzaran por C e terminaran por ña.
O Ministerio de Facenda incluiu isto por razóns políticas e non técnicas, forzando a inventarse unha serie de criterios para conseguir un resultado predeterminado de antemán para favorecer algunhas comunidades determinadas, en particular as encomendantes. De feito, se analizamos os datos, que aquí sí que había métrica, non como no sistema de financiamento na condonación, o 28% da débeda que o Goberno de España pretende asumir das comunidades autónomas, 23.000 millóns de euros, resulta asignado por estes criterios políticos. E sabe canto lle corresponden da asunción de débeda a Galicia deses 23.000 millóns de euros? 0 euros de condonación. A cuarta razón para rexeitar este acordo é que os galegos e as galegas veríamos incrementado o volumen global de endebedamento destes galegos e galegas. A razón disto é porque, como dicía antes, a débeda non muda, non desaparece, simplemente muda de mans. A débeda se traslada á bolsa común do Goberno central por parte das comunidades autónomas, pero maior contía polas que teñen un maior endebedamento. Por iso, como resultado desta mutualización, co reparto da mesma, os galegos terminarían asumindo máis débeda da que ceden, case 600 millóns de euros de débeda adicional. En concreto, cada galego e galega veríase incrementado en 220 euros. Esta maior cantidade daríase polo xogo de que o Goberno Central asume 1.477 euros por galego da débeda da Xunta, pero asumimos tamén da débeda das restantes comunidades autónomas a través da débeda do Tesouro 1.696 euros da débeda xeral. Este é o criterio que se aplica por igual a todos os cidadáns galegos, sen progresividade. Por que non aplican aquí o criterio de ordinalidade? E que as comunidades menos endebedadas se manteñan como menos endebedadas. Resulta que, gracias a esta xestión do Goberno Central, algunhas comunidades, sen facer ningún esforzo, pasan a estar con menor nivel de endebedamento que Galicia. Non ten ningún sentido. Isto non é tratar equitativamente as comunidades autónomas e moito menos a nosa, a Galicia, que é o que aquí nos interesa. Isto en canto a solución da débeda, nos quedaría por falar un pouco da reforma do sistema de financiamento, pero como xa dicía, partimos dun modus operandi semellante. A posible, pero querería falar, como xa falei onte, dos criterios que non podemos aceptar. Tamén me gustaría falar de dúas cousas. Nós sí que temos un modelo, e sí que o presentamos, e sí que falamos das partes básicas do modelo, dos ingresos. Non queremos un modelo que se base na capacidade de xerar ingresos das comunidades autónomas. Queremos un modelo que se base na necesidade de gasto. O modelo presentado a semana pasada non o fai. Queremos un modelo que mellore o tratamento a Galicia da poboación asustada, mellorando o peso da dispersión ao avellentamento. O modelo presentado a semana pasada polo Goberno de España non o fai. Queremos un goberno que iguale o financiamento por habitante asustado e non sitúe a Galicia a cola do financiamento por habitante ajustado. O modelo presentado polo Goberno de España a semana pasada non o fai. Se as partes estruturais do modelo non permiten mellorar a comunidade autónoma, non se nos pode pedir que nos sentemos a negociar con eles. Na miña réplica seguirei a falar de por que non podemos negociar este modelo de financiamento autonómico. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Iglesias. Grazas, presidente, de novo. Bueno, perdíme un pouquiño coa súa explicación, señor Corgos. A verdade é que un pouquiño deslavazada sí que era. Simplemente quero lle dicir algo moi clariño. Claro que ten que ver cos galegos e as galegas o que se votou onte no Congreso de Diputados, e non falo pola boca de Pedro Sánchez, señor Corgos, porque penso que o Partido Popular en Madrid é o mesmo Partido Popular que está aquí en Galicia. E onte dou ordes o seu xefe, Feijóo, de votar en contra da revalorización das pensións dos maiores galegos e galegas deste país. Falaba do decreto ómnibus, pero que cara teñen falando do decreto ómnibus xa que aproban lei de medidas anos tras anos cunha maioría absoluta sen consenso e sen diálogo con ninguén? Señor Corgos, que mérito ten? E votaron en contra, ademais, as declaracións penosas do señor Feijóo en contra da regularización dos migrantes, que é o pulo económico neste país, señor Corgos. Abrazándose a extrema dereita racista, señor Corgos. Non ten que ver con este país? Por favor, A min caíase má cara da vergonza dicindo eso, señor Corgos. Porque isto hai que facer política, claro que ten incidencia, que o seu partido e o seu xefe abrace a extrema dereita. Que pensa que cando chega o goberno, señor Feijóo,
vai pactar do sistema de financiamento en donde hai que poñer de acordo, non é o mesmo Valencia, Murcia, Andalucía que Galicia, que Asturias. E despois Vox, claro, nega as autonomías, nega o artigo 148 e 149 da Constitución, señor Corgos. Vostede, conselleiro de Facenda, o vou dicir, o é contable de Génova. Eu penso que é contable de Génova, señor Corgos. E, sobre todo, o seguidismo que está facendo tamén o señor Rueda e vostede é indecente, indecente. E o que lle digo é que agora, nestes momentos, o que teñen en riba da mesa son 587 millóns de euros. E din non. Que proposta? Falaba da proposta do 2018, relea. Actualiza a proposta, traiga algo por escrito aquí a este Parlamento. Retomemos a Comisión de Estudios. Tendo a man como parte do Partido Socialista de Galicia. Retomemos. Fagamos unha posición de país. Por que se negan? Porque a realidade, señor Corgos, detrás de todo isto, é o que están facendo facer e seguir as órdenes do señor Feijóo, que ten unhas ansias tremendas por chegar a ser presidente do Goberno de España. Eso sí, non foi porque non quixo. Penoso, señor Corgos. Eu pensaba que o presidente Rueda iba a mirar máis polos intereses dos galegos e das galegas que non seguir facendo caso que foi o seu xefe presidente da Xunta durante 13 anos. Penoso. Outro dato, preguntábase onde que me quedei con eso no sistema de financiamento sobre os sobrecustos da sanidade pública. A verdade é que non me esperaba que vostede viñera a reclamar a papá Estado que lle paga as millonadas que vostedes sepultaron no modelo de colaboración público-privada do Hospital non público Álvaro Cunqueiro. 470 millóns de euros máis caro por ir a un modelo de colaboración público-privada dito polo informe do Consello de Contas. Eso sí, claro, non se pudo evidenciar na Comisión de Investigación que se constituíu paripé por parte, bloqueou por parte da bancada do Partido Popular. 470 millóns de euros. Eso do que falaba vostede sobre custos da sanidade, porque hai que botarlle moita cara, señor Corgos. A proposta do PSDG é clara. É clara. Temos en riba da mesa 587 millóns de euros que se ofrece por parte do Goberno de España para o noso financiamento. Fai meses, vostede, o señor Rueda, pedían 500 millóns. 13 anos levamos co sistema caducado. Que van facer? Que van facer? Non hai concerto económico para Cataluña, señor Corgos. Espero que este descartado. Isto non se fai para Cataluña. É un sistema redistributivo que sabe tamén que disminúe as diferencias entre as comunidades autónomas máis ricas e menos ricas. Pero negociemos, negocien. Negocien vostedes, xa yo dicía, o Gallá fora o señor Besteiro presidente da Xunta, pero non temos esa sorte. O Gallá, porque seguramente, señor Corgos, estou 100% segura que nos iría moitísimo millor no financiamento autonómico, que porque vostedes simplemente séntanse na súa poltrona de San Caetano e neganse a negociar. Non sei se por cobardía, que pode ser. Ese orgullo de galegos parece que lle falta un pouquiño. Por tanto, claro que hai marxe para negociar as variables da dispersión, do avellantamento, a entrada en xogo, claro que non forma parte do sistema de financiamento do Fondo de Compensación Interterritorial. Seino, señor Corgos. Seino, como non o diga, negocien o novo Fondo de Compensación. Pode ser unha boa medida de negociación. Non cree que non se salía bastante beneficiar ao noso país co Fondo de Compensación Interterritorial, señor Corgos? Eu penso que sí, e sabeu tamén como a min. Por tanto, tampouco se pode pedir cunha man máis financiamento para o Estado coa outra, facer agasallos fiscais como fai ano tras ano. Por tanto, queda claro, señor conselleiro, néganse non a 587 millóns de euros en riba da mesa postos, non a débeda pública de 4.000 millóns de euros, que é boa para Galicia sen ningún tipo de matiz, mellora a solvencia financiera, reduce os xuros da amortización da débeda pública galega. Supoño que sí, que tamén sabe como a min, Cairef dixo que se pode incumplir a senda de estabilidade orzamentaria non polo lado dos gastos, senón polo lado de ingresos a Galicia e tíralle das orellas. Tíralle das orellas, señor Corgos. Bueno, pois tíralle das orellas, recoñecerá como a min. Deixe de facer esa política irresponsable fiscal, porque a balanza dos ingresos e dos gastos ten que ser axustada e equilibrada. Eso depende da Xunta de Galicia. Por tanto, ese arremato, o PSDG pon Galicia na cabeza, porque sabemos que o intelixente é negociar con datos, con rigurosidade. Deixen de estar na poltrona, señor Corgos, co corazón, porque sabemos para que serve máis e mellor financiamento. Serve para mellorar a sanidade, serve para mellorar a educación, para mellorar a dependencia. A Xunta pode seguir instalada no non. Nos escollemos o sí a Galicia. Tendemos esa man.
Quedouse vostede, bueno, no argumentario desfasado e inútil do PP de 2018, actualicen esa proposta de 2026 e traia ao Parlamento. Avance, señor Corgos. Faga política de verdade e deixe o Excel aparte. Cando queiran negociar de verdade, aquí nos atopará para lograr unha posición de país, como dixo vostede onte. Moitas gracias. Gracias. Peche da interpelación, conselleiro de Facenda e Administración Pública. Grazas, presidente. A verdade é que os datos son contundentes, mal que lle pese a da poltrona e vostede dos argumentarios, eu son o do Excel, efectivamente. Mire, Excel. Galicia aquí en condonación da débeda por habitante asustado, a media de España aquí en vermello e Cataluña aquí. Este é o Excel, e este é o que indica que é inaceptable a súa posición de defender os intereses do señor Sánchez en contra dos intereses de Galicia. A vostede lle pagan por defender os intereses de Galicia, señor Iglesias, non por defender os intereses do señor Sánchez, que eu saiba. En canto á vontade de negociar do Goberno, sería interesante tamén ver o que pasou coa condenación, porque nós, efectivamente, expusimos a nosa oposición a como se estaban a facer as cousas, nos levantamos dunha reunión inaceptable para que non podíamos tragar o que se nos intentaba pasar ali, pero fixemos alegacións ao acordo do Goberno e logo, cando se colgou a información pública, a lei orgánica, o anteproxecto de lei orgánica, tamén fixemos alegacións. O 30 de maio fixemos alegacións ao proxecto do Goberno presentado no Pleno de Política Social. O 4 de outubro fixemos alegacións, están colgadas na página web, pode lela se quere. Ao proxecto de lei orgánica acudimos á reunión onde se explicaban os pormenores e o Goberno non dixo nada, non mudou ningunha coma da súa proposta e nin tan siquiera se dignou respostarnos. Por tanto, esa é a vontade de negociación do Goberno. Pero se non nos crean a nós, pregúntelle aos nosos compañeros de Asturias que están nunha situación principal a ver se negociando e falando co Goberno obtiveron algunha ventaxa adicional da proposta que tamén é especialmente lesiva para Asturias de condonación de débeda, posto que está na cola. Nos estamos aquí, lembro yo, de novo, aquí, e Asturias está o noso carón. Tampouco obtiveron ninguna mellora con esa capacidade de negociación. Por tanto, bueno, pues esperemos que o señor Besteiro, con esa capacidade de negociación extraordinaria que ten, nos poida axudar en esa influencia que ten co señor Sánchez a mellorar a posición de Galicia. Desde logo, como lle saia co que fixo coa P9, imos de lado, señora Iglesias. É incomprensible que a estas alturas os socialistas galegos poidan defender para a nosa terra propostas do Goberno central como a asunción da débeda ou o novo sistema de financiamento autonómico. Coido que da miña primeira intervención quedou claro o prexuízo que terían para Galicia as dúas formulacións de levarse á práctica. E por que serían tan lesivas para a nosa comunidade autónoma? A ver se a terceira se entende, porque non están pensadas, reitero, para favorecer as necesidades dos galegos nin dos cidadáns de todas as comunidades autónomas en xeral. Simplemente están para cumprir as exixencias de que sentaron ao Goberno a asumir os dous plans, o plan de asunción de débeda e o plan de financiamento autonómico. Por eso os números son demoledores. Os galegos aumentarían a súa débeda global en 600 millóns de euros, mentres que, por exemplo, os cataláns rebaixarían a súa débeda global en 3.300 millóns de euros, ou Cataluña pasaría a recibir 1.561 millóns de euros máis de financiamento autonómico sobre a media, mentres Galicia pasaría a recibir 305 millóns de euros menos sobre a media. En total, reitero, 4.861 millóns de euros de saldo positivo para Cataluña fronte a 905 millóns de euros de saldo negativo para Galicia. Como pode haber algún dirixente galego, señor Iglesias, que apoie este agravio? E por moita negociación que se faiga, vostede pensa que podemos cubrir esta brecha de 1.000 millóns de euros? É imposible, porque están mal formuladas desde o principio, están mal planteadas desde un principio ambas as dúas propostas. Por iso, agora o máis importante é a defensa dos intereses dos galegos e das galegas. Explicarelle unha vez máis a posición da Xunta perante o escenario actual, que non muda.
fixemos o que tiñamos que facer. Eu mesmo acudín ao Consello de Política Fiscal e Financeira a expor a posición de Galicia en relación ao financiamento autonómico e defendín a posición de país aprobada neste Parlamento, a máis favorable para os intereses dos galegos e galegas. Trasladei que esa proposta é inaceptable para Galicia porque perxudica a evolución futura dos recursos para prestar en igualdade de condicións, en particular a nosa sanidade, a nosa educación, as nosas políticas sociais. E reclamei que se retire esta formulación prexudicial para Galicia porque empeora a ponderación dos factores diferenciais de custe da nosa comunidade, a dispersión e o avellantamento. Penso que está ben clariño, é moi sinxelo de entender. Baixa o peso no modelo que propón o seu goberno do avellantamento e da dispersión, e iso perxudica directamente a Galicia, porque nos sitúa entre as comunidades cun peor financiamento para habitante asustado. Evidentemente, mudan as variables que nos perxudican e o resultado é catastrófico. O desexable sería que todos os grupos parlamentarios se unisen á Xunta de Galicia nesa reclamación de que o Goberno Central retire esta proposta, porque está mal deseñada na súa orixe. A propia estrutura da proposta que xira en torno á capacidade fiscal é lesiva para a nosa comunidade autónoma. E propor un novo escenario en que todas as comunidades autónomas teñamos capacidade de negociación para propoñer un novo sistema de financiamento e así, de xeito multilateral, entre todas, se acorde un financiamento máis equitativo para calquera cidadán con independencia da comunidade autónoma onde resida. Evidentemente, asumimos que haberá que ceder en algúns aspectos, pero non pode ser que se ignoren por completo todas as necesidades de Galicia, porque non hai un só aspecto favorable á nosa comunidade autónoma nesta proposta presentada polo Goberno. Galicia e o resto das comunidades autónomas precisamos un novo modelo de financiamento que teña máis recursos, pero que ten que nacer cun principio fundamental e irrenunciable, tendo presente que o que de todos, o dixo o presidente esta mañá, debe repartirse entre todos. O Goberno Central debe renunciar á bilateralidade e recuperar a multilateralidade. Debe retirar a ordinalidade e voltar á solidaridade interterritorial. E ten que recitar a chantaxe permanente dos seus socios independentistas e negociar con todas as comunidades autónomas, aínda que non estean gobernadas polo Partido Socialista. Ante este escenario, reitero o dito onte, pido a unión de todos os grupos parlamentarios para traballar xuntos para que esta formulación non saia adiante, porque levaría a incrementar os desequilibrios entre as comunidades autónomas en lugar de correxilos. A única forma de evitar unha España asimétrica, unha España de dúas velocidades que é pola que aposta este goberno, porque sitúa por enriba da media só as comunidades ricas, as comunidades que teñen máis capacidade de recadar tributos, a Cataluña, a Madrid e a Baleares. Non diga que non, que sí, sí que é así. E a todas as demais estamos por debaixo en financiamento para habitante asustado. Fago os números. Se quere deixo yo o meu Excel, señor Iglesias, que vostede non o ten. O camiño que tomou o goberno socialista ameaza a cohesión, a solidaridade e racha a igualdade que protexe a Constitución española. Iso sí que é moi socialista, señora Iglesias. Fronte a esta deriva, a revisión do sistema debe proporcionar suficiencia, estabilidade, equidade, corresponsabilidade, igualdade e, sobre todo, seguridade xurídica. Por iso, señoría, non o dubide. A Xunta seguirá a defender os intereses dos galegos e das galegas, porque precisamos un sistema que atenda a verdade dos custes da prestación dos servizos na nosa comunidade. Estes servizos son obxectivamente máis custosos, sobre todo, como dixen antes, pola dispersión e o avellentamento. O actual goberno non achega suficientes recursos a Galicia porque se basea, como dixen antes, na capacidade tributaria e non na poboación asustada. Remate, por favor. E a proposta do Goberno Central reduce o peso desta poboación asustada da nosa comunidade autónoma e mesmo baixando, como dicía antes, a dispersión e o avellentamento. Esta tamén debería ser a posición que defendesen vostedes se defendesen realmente os intereses de Galicia en lugar de por, unha vez máis, a Pedro Sánchez sobre a nosa comunidade autónoma. Moitas gracias. Continuamos co punto quinto da orden do día, proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa da doña María Encarnación Amigo Díaz,
sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno de España respecto da reforma do Estatuto Marco do Persoal Estatutario dos Servicios de Saúde. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e outra emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei, ten a palabra a señora Amigo. Moitas gracias, presidente. Bos días a todos. Esta mañá escoitamos falar moito de sanidade, pero os grupos de oposición obviaron cal é o problema fundamental que temos na sanidade. Non son Galicia, senón en todo o país. A falta de médicos. Non hai médicos. E sábeno perfectamente. Sabémolo nós que estamos no goberno e loitamos todos os días porque ese problema sexa mínimo e sábeno perfectamente os da oposición. Non é falta de información, señorías, é mala fe. Ten un nombre, mala fe. Vostedes saben que nós, en Galicia, ofértanse todas as plazas de formación e formamos todos os médicos que o Goberno central nos permite. E falan de sensibilidade. Cal é a sensibilidade dunha oposición que o único que fai é alporizar a xente e meterlles medo? Hoxe traemos aquí unha iniciativa que vamos a ver se están de acordo con elas, a ver se somos capaces de chegar a acordo, xa que afecta dun modo directo á profesión médica e, por ende, á saúde da nosa población. Imagino que non teremos problemas en apoiar o que todos os médicos están reivindicando. É unha demanda maioritaria dos profesionales médicos en Galicia e tamén no conxunto de España. E esta mañá o BNG dixo unha verdad. Hai que tratar ben os profesionales. Pois a ver, espero que apoyen esta iniciativa. Este Estatuto Marco, que é a norma básica que regula desde o ano 2003 as condicións laborais do personal estatutario do Sistema Nacional de Saúde, regula a xornada, os dereitos, deberes, carreira profesional, réximen retributivo. Hai máis de 2 décadas que está en vigor e, claro, é necesario cambiála. Todos estamos de acordo en reformar ese Estatuto Marco, pero non na forma. O Ministerio do señor Sánchez, o que lle cedeu a Sumar, tivo a desgracia de poñer a todos os médicos do país en contra. Miren que sensibilidade ten o Goberno de España. Dende dito Ministerio abrirse un proceso que, lonxe de mellorar o sistema, provocou un dos maiores conflitos laborais da sanidade pública española. E non por exceso de ambición, senón por falta de diálogo. Ese diálogo que tantos pedimos aquí e tan escaso anda polo Goberno de España. Falta de consenso e falta hasta de respeto institucional. A reforma do Estatuto Marco non pode nin debe facerse ás costas dos profesionais sanitarios. Non se pode lexislar sin escoitar a quen sostén o sistema todos os días. Non se pode ignorar os médicos que asumen o maior nivel de responsabilidade do sistema sanitario, tanto no diagnóstico como no tratamento e no cuidado da saúde das persoas. Un texto que nace coa frontal oposición dos profesionales é un texto que inevitablemente está condenado ao fracaso. Da mesma maneira que non se pode reformar esta norma sen contar coas comunidades autónomas, que son as competentes na organización e prestación da asistencia sanitaria. Deixar ao margen as comunidades autónomas non só é unha falta de respeto, é tamén unha irresponsabilidade. Pero hai algo aínda máis grave. O Ministerio pretende avanzar nesta reforma sen memoria económica nin técnica, sin saber canto custa, sin explicar o impacto organizativo, sin garantir a súa viabilidade real. Gobernar así é improvisar, e improvisar na sanidade pública ten consecuencias. E esas consecuencias xa as estamos vendo. Levamos meses sufrindo paros e folgas continuas, movilizacións lexítimas, por suposto, pero quen acaba pagando o precio non é o Ministerio, son os pacientes. E os galegos non merecen sufrir o froito de ter unha ministra incapaz de resolver un problema que ela mesma xerou.
Os datos son incontestables. Son Galicia, a folga do mes de decembro provocou a cancelación de máis de 60.000 procesos asistenciais. E a isto hai que engadir os días 14 e 15 de xaneiro 472 cirurxías canceladas, 15.577 consultas hospitalarias, 9.152 consultas en atención primaria e 1.616 probas diagnósticas. En total, máis de 86.000 asistencias médicas que non se poideron realizar por culpa da incompetencia dunha ministra. E que non nos enganen, isto non é unha simple reprogramación. Detrás de cada consulta, señorías, detrás de cada proba, detrás de cada cirurxía suspendida, hai unha persona agardando, hai unha familia preocupada, hai unha enfermedade que non entende de folgas nin de irresponsabilidades políticas. E isto, lonxe de rematar, vai a continuar. Xa sabemos que varios sindicatos médicos convocaron unha semana de folga ao mes a partir do 16 de febreiro en toda España. O conflito segue aberto porque o Ministerio segue sin escoitar. E chegamos a un punto no que a incapacidade dos responsables do Ministerio de Sanidade é tan patente que incluso intentaron derivar o problema nas comunidades autónomas. Unhas comunidades autónomas que deixaron en todo momento marxe e que agora que veñen mal dadas, pois intentan empaquetarlle o problema. E fronte a isto hai dous modelos claros. O problema, o do Goberno de España. O primeiro, desprezar os profesionais discrepantes, minusvalorar o conflito, deixar medrar a confrontación e, cando a situación se volve insostible, pretender derivar o problema ás comunidades autónomas, esas que antes ignoraron. E o segundo modelo é o do Goberno da Xunta de Galicia. Aquí tamén tivemos folga, houbo folga, pero foi posible desconvocala porque a Consellería de Sanidade actuou con responsabilidade, con xenerosidade e con diálogo. Sentouse cos profesionais, buscou acordos e priorizou a asistencia aos pacientes. Así é como se resolve a conflitividade laboral na sanidade pública. Señorías, con esta forma de actuar do Ministerio do Goberno de España, desa falta de diálogo da ministra Mónica García, estamos sendo testemunho de como o Servicio Galego de Saúde está vendo resentida a súa actividade con cada paro, véndose obligado a reprogramar toda a actividade suspendida e co seguinte incremento en tempos de listas de agarda. Por iso, esta PNL que hoxe traemos aquí é tan clara e tan razonable. Pedimos consenso e participación real. Pedimos unha memoria económica e técnica. E pedimos que a reforma sirva para dar resposta ao déficit de profesionais, especialmente en atención primaria e nos postos de difícil cobertura. E aquí quero ser moi clara, especialmente ante o silencio que vemos de algúns grupos. Vemos que o BNG só lle interesan os problemas laborais cando son en contra da Xunta de Galicia. Cando teñen que ver co Goberno central, miran cada outro lado, evidentemente, claro, non morden a mau do amo. E o Partido Socialista Galego, vamos a ver como responde. Hoxe teñen a oportunidade de demostrar se están coa sanidade ou co silencio da súa ministra. Claro que igual ambos os dous partidos van da mau como nese pacto indecente que tuveron na Diputación de Lugo, donde por 500.000 euros venderon silencio e venderon as mulleres. E remato xa cunha reflexión que define perfectamente esta situación. Señorías, é incomprensible non que os médicos pidan novos dereitos. Iso é lexítimo, estamos totalmente de acordo. O incomprensible é que unha ministra que ata onte marchaba con pancarta denunciando a precariedade, ao chegar de silencio desde o Ministerio, antes denunciaba a precariedade como médico e hoxe normaliza, sí, señorías, normaliza como ministra, deixando desprotexidos os seus propios compañeiros. Esta situación non se pode soster por máis tempo. A responsabilidade é clara e as consecuencias están recaendo sobre os galegos. Por sentido común, señorías, por respeto aos profesionales, por respeto aos nosos pacientes, pedímoslle o voto favorable a esta proposición non de lei. Máis nada e moitas gracias. Gracias.
Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa. Bos días, presidente. Bos días a todos e a todas. Señor amigo, o problema de falta de médicos xa non cola esa mantra que ten sempre o PP e a Xunta de Galicia caducou fai bastante tempo. Pero mire, vostede no mes de marzo do pasado ano, na Comisión Quinta deste Parlamento, falaba do Estatuto Marco. En aquel momento, a única preocupación que vostede tiña era a dedicación exclusiva e a fidelización dos MIR. Agora cambia o paso, pero todo parece indicar que sempre se arriman o sol que máis lle convén ao Partido Popular, pero non o sol que máis lle convén aos ciudadanos. E antes de entrar no fondo desta iniciativa, desde o Grupo Socialista queremos deixar moi claro que respetamos calquer manifestación e calquer expresión de malestar por parte dos médicos e das médicas. Son moitos anos de sobrecarga de traballo, como levamos denunciando de maneira constante, porque xunto co resto do personal sanitario son quen están a pagar as consecuencias dunha mala xestión por parte da Xunta de Galicia, da precariedade e do desgaste. E ese enfado que en moitas ocasións se manifesta non nace da nada. E usted, como profesional, o sabe. O Ministerio escoitou e escoita ese malestar. Teño máis dúbidas que o faga a Xunta de Galicia, porque ás veces dá a impresión de que a Xunta o que fai é oír, pero non escoitar. E cando o Partido Popular rexistra esta iniciativa, na súa exposición de motivos falta a verdade. Fala de malestar unánime dos sindicatos e as principales asociacións dos médicos de país. E tamén chama poderosamente a atención que cando citan o malestar e cando fan a proposta resolutiva, na proposta resolutiva me refiero, non mencione para nada o estatuto propio reivindicado pola maior parte dos sindicatos médicos, porque sabe que é o maior eslogan que teñen. Hasta aquí chega a súa hipocresía. De verdad, non mo podo creer. Vostedes non se atreven a incluir a demanda de algúns sindicatos médicos porque saben perfectamente que o Sistema Nacional de Saúde funciona con equipos multidisciplinares e que non pode fragmentarse en normas distintas según a categoría profesional. Pero o ruido lles encanta e a demagoxia moitísimo máis. Señora amigo, pola súa responsabilidade política e pola súa profesión, sabe que o actual estatuto é do ano 2003 e tamén sabe que o Partido Popular gobernou en España desde finales de 2011 hasta mediados do 2018 sin facer absolutamente nada para actualizar este estatuto. E que no ano, isto é máis grave todavía, señor amigo, porque o Real Decreto 12 do ano 2022 incluía o mandato de actualizalo e foi apoiado polo Partido Popular e agora se botan fora. E mire, vou aclarar unha cousa que sei que sabe, pero prefiero aclararla. Como calquer legislación laboral require método, negociación e participación representativa e así se fixo. E hai ámbitos que teñen que ser respetados e non despreciados. E si foron respetados e non despreciados, como vostede dixo. Mire, o ámbito laboral cos sindicatos, o ámbito clínico cos comités técnicos asistenciales, o ámbito profesional cos colexios e organizacións profesionales e o ámbito autonómico sin invadir competencias. E cada un ca súa representatividade, cada un ca súa competencia e ca súa trascendencia sin subverter a orden nin suplantar funcións. Porque o Partido Popular non é exemplo desa participación que reclaman nesa iniciativa. Usted puxo un exemplo que lle conveu, pero eu poñolle outro, bastante distinto, como foi o Plan de Saúde Mental de Galicia, dígame con quen se negociou e con quen falaron.
E o Ministerio de Sanidade sí que traballou desde o diálogo social e froito dese traballo alcanzouse un preacordo, agora acordo xa, firmado cos sindicatos que representan a maioría do personal sanitario. Por si non o sabe, yo recordo Comisións Obreiras, UGT, CESIF, SATSE e se descolgou no último momento a CIGA Saúde. Pero si quero que teña moi claro que tamén se falou cas comunidades autónomas, inda que vostede diga que non. E se falou exactamente na Comisión de Recursos Humanos e no Foro Marco do Diálogo Social. E este novo estatuto, entre outras medidas, recolle moitas reivindicacións que levaban décadas e décadas bloqueadas. O fin das gardas de 24 horas, límites claros á xornada laboral, descansos obrigatorios antes e despois das gardas sin xenerar débeda horaria, avances en conciliación, máis estabilidade, control da temporalidade, recoñecemento profesional e melloras en mobilidade, por citar algunha delas. Un dos aspectos máis relevantes deste acordo firmado onte é que afronta de maneira clara a precariedade e a inestabilidade no sistema sanitario. O que isto non lle convén ao Partido Popular? Non lle convén que se arregle a inestabilidade no sistema sanitario? E fai, señor amigo, unha clara defensa da igualdade. E o que realmente é unha mágoa é non poder entrar hoxe no fondo deste debate porque sería imposible por falta de tempo. Pero todos sabemos que algunhas das demandas formuladas por determinados sindicatos médicos non dependen do Ministerio, dependen das comunidades autónomas. Falamos de salarios, falamos de precio hora de garda ou modelos organizativos concretos. Son competencias das comunidades, non son competencias do Goberno de España. E o Ministerio, señor amigo, non pode invadir esas competencias nin prometer o que non vai a cumplir. E tamén usted hipócritamente cala desta parte na iniciativa. A Xunta ten a responsabilidade da xestión diaria e debe facer e poñer en marcha solucións aos problemas reales de cada día. Ademais, digolle outra cousa que seguramente a sabe, pero quero que conste que o Ministerio lle ofreceu aos médicos incluir unhas páxinas específicas dentro do Estatuto Marco que recolleran e tiveran que ver ca profesión médica exclusivamente pelas e rexeitaron esta oferta do Ministerio. Os e as socialistas estamos convencidos de que o Estatuto Marco é unha oportunidade histórica para deixar atrás unha norma do ano 2003 e mellorar de verdade as condicións laborales do Sistema Nacional de Salud. E o Goberno de Pedro Sánchez, mal que lle pese o Partido Popular, sempre vai defender o interés xeral do Servicio Nacional de Saúde e a ciudadanía. Pero como socialistas tamén insistimos en dúas cousas ao mesmo tempo. Respeto, o direito de folga e defensa firme do diálogo social. E a nosa postura é clara. Como decía, seguir avanzando neste período de alegacións que iniciarase cando se aprobe no Consello de Ministros inicialmente é sumar e non dividir o sistema sanitario, porque cuidar os profesionales é imprescindible, pero facelo afrontando uns con outros non é unha forma de fortalecer a sanidade pública. E remato xa reiterando que esta é unha iniciativa trampa ou, cando menos, profundamente hipócrita, que a disculpa dunha coordinación e unha participación que queren é coar posicionamentos concretos que nada teñen que ver co Estatuto Marco. E a emenda que presentamos pon as cousas no seu sitio. Instamos ao Goberno de España e á Xunta, pero cada un cas súas responsabilidades, non como fai o Partido Popular. E se o Partido Popular non acepta, quedará claro unha vez máis que están noutra cousa e non na defensa da sanidade pública. E non podemos, dende logo, seguir con esta hipocresía que intenta dividir e que non intenta solucionar os problemas que hoxe ten a sanidade. Aposte por o Estatuto e aposte por seguir e avanzar
en benestar de todos os profesionales da sanidade. Nada máis, moitas gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Iria Carreira. Moi bo día, grazas, presidente. A semana pasada, ao remate da Xunta de Portavoces, os grupos compareceron, como comparecen habitualmente ante a prensa, para explicar cales ían ser os asuntos que ian traer a este pleno. E o voceiro do Grupo Popular anunciaba que unha das iniciativas que traían era sobre sanidade. Calquera persoa que vise como foi o Nadal e este comezo de ano pensaría que estarían preocupadas vostedes polo estado das urxencias hospitalarias, polo persoal que traballa nelas e que está dicindo literalmente que non dan abasto, ou polas pacientes que agardan durante horas para poder seren atendidas. Pacientes que incluso chegan a agonizar nun corredor de urxencias con dor, sen atención e sen un mínimo de dignidade no final da súa vida. O que traerían aquí a situación dos PAC, convertidos agora nunha sorte de continuación da consulta ordinaria, onde se mesturan as urxencias con consultas dun carácter máis administrativo como a renovación dunha receita de medicación crónica porque non hai axendas nas médicas de familia. PACs onde as profesionais continúan denunciando que están asumindo máis horas das que lles corresponden. Ou incluso que se preocuparían pola situación das médicas de familia, das pediatras, pola situación da atención primaria galega, pola situación do persoal xeral e de servizos, das enfermeiras, das nutricionistas, desas categorías que teñen reducidas a mínima expresión, como a fisioterapia ou a psicoloxía, que prácticamente é inexistente, que traerían medidas para extinguir de verdade a categoría FEAP ou que traerían medidas claras para non contratar persoal sen a especialidade de medicina familiar e comunitaria para traballar nos nosos centros de saúde, como segue sucedendo a día de hoxe. Que estarían vostedes preocupadas polas pacientes que agardan semanas por unha cita, por todas as que non teñen unha médica de cabeceira asignada, ou por todas as que saltan de médica en médica porque non cobren as ausencias da súa. Pero non, ao Partido Popular non lle preocupa isto. A situación da sanidade pública galega preocúpalle a todo o país, pero vese que para o Partido Popular as prioridades son outras. Fronte a esa realidade, a prioridade do Partido Popular é a situación do Estatuto Marco. É un tema importante, non cabe dúbida, pero non deixa de resultar curioso que, sendo a sanidade un campo onde as competencias son prácticamente exclusivas da Xunta de Galiza, onde estamos vivindo unha situación de tremendo colapso que compromete gravemente a calidade asistencial e a saúde de pacientes e profesionais, o Partido Popular decide centrar o debate no Goberno Central cando, reitero, a Xunta de Galiza ten a responsabilidade plena por ter as competencias en sanidade. Recolle o Partido Popular na exposición de motivos desta iniciativa que a reforma do Estatuto Marco non pode converterse nun elemento de confrontación política. E isto é sacado literal. Calquera o diría. Porque o certo é que o que se omite durante o debate é que é o que regula e que é o que non regula o Estatuto Marco, e en consecuencia de quen son as competencias onde comezan e rematan as responsabilidades de cada quen. Que é o que regula o Estatuto Marco? Isto é algo que deberá ser coñecido, é temario xeral das oposicións de sanidade e non sei se a voceira do Partido Popular o omitiu por descoñecemento ou por mala fe. O Estatuto Marco establece precisamente isto, o marco xeral no que se deben mover os sistemas de saúde públicos. Establece condicións mínimas e máximas, pero non se mete en como cada un dos sistemas de saúde se organizan. Non é competencia do Estatuto Marco establecer a planificación e organización dos recursos humanos, por exemplo, o dimensionamento dos cadros de persoal. Isto é competencia da Xunta de Galiza e vostede sábeo. E o certo é que este acordo do Estatuto Marco deixa fora cuestións que desde o BNG consideramos que son importantes e que deberían ter sido abordadas. Cuestión que lle afectan a médicas e a non médicas. As melloras nas condicións para a xubilación parcial e anticipada, as melloras nas condicións retributivas, nas condicións das gardas localizadas e outras moitas cuestións que fican no aire suxeitas a futuras negociacións e a futuros textos e incluso supeditadas a unha futura aprobación dos orzamentos do Estado.
Estamos a falar en sanidade dun sector que está feminizado, con categorías profesionais que acumulan vidas laborais moi longas, con riscos laborais importantes, con exposición a axentes biolóxicos, químicos ou radiacións ionizantes, por exemplo, e que teñen que ver reflectido no Estatuto Marco o seu dereito, por exemplo, a unha xubilación digna. Cuestións todas estas que nós consideramos que deberían estar, como xa digo, concretadas e recollidas neste acordo para avanzar verdadeiramente en dereitos laborais para todo o persoal e para todas as categorías profesionais. Isto non implica non recoñecer que hai avances neste texto que se acordou, mas sí que compre sinalar que se está a perder unha oportunidade de ouro para blindar cuestións fundamentais como estas, porque a problemática afecta moito máis que ás médicas, afectalle ás enfermeiras, ás auxiliares, ás técnicas de laboratorio, de radiodiagnóstico. Todas estas son categorías fundamentais para que funcione o sistema sanitario, porque sen médicas o sistema sanitario funciona, pero sen enfermeiras tampouco. Mas o Partido Popular está preocupado polo que lle vai supor aos Sergas esta reforma, sobre todo pola cuestión económica. Estamos de acordo. O financiamento dos Sergas debería ser maior. Deberían vostedes destinar un maior orzamento á sanidade pública en vez de consignar cada vez unha cantidade maior para concertos coa sanidade privada. 16 millóns máis neste orzamento do ano 2026. Cambien o modelo de financiamento da sanidade privada a costa do orzamento público. Pero ainda digo máis, Galiza debería ter máis recursos. E agora que volva a estar enriba da mesa o debate sobre o modelo de financiamento no Estado, atrévanse a demandar un cambio real no modelo de financiamento para que Galiza poida ter a chave dos seus cartos e poida ter máis orzamento para destinar a un bo funcionamento dos servizos públicos e nomeadamente da nosa sanidade pública. Por iso introducimos esta emenda, porque se consideran que a reforma do Estatuto Marco vai requirir dun maior orzamento en sanidade, poñan os vimbios para ter ese orzamento, aproveiten para pedir un novo financiamento, para ter máis fondos e para poder adicar máis recursos á sanidade pública. Porque o que non podemos é comprarlles a ladaíña do mal que está a sanidade pública por culpa de Pedro Sánchez, de Mónica García ou do que pasaba por ali. A situación na que se atopa a sanidade pública galega é responsabilidade directa do Partido Popular, do señor Rueda agora, da herdanza do señor Núñez Feixóo e de todas as persoas que foron poñendo o fronte da Consellería de Sanidade durante máis dunha década. De todas as políticas do Partido Popular que consolidaron unha política na que os recursos destinados á sanidade privada medran, mentres que os destinados á atención primaria minguan. É responsabilidade directa do Partido Popular a abrumadora temporalidade e eventualidade que existe a día de hoxe nos Sergas, no cal máis da metade das enfermeiras e case a metade das médicas non teñen unha praza fixa, no cal temos oncólogas, temos radiólogas, temos internistas que firman contratos mes a mes. E despois laiaranse vostedes de que non hai médicas, de que non hai especialistas, de que se extinguen, de que desaparecen, de que o problema, que malo é Pedro Sánchez, porque non temos médicos para solucionar o problema da sanidade pública galega. É responsabilidade do Partido Popular que teñamos a día de hoxe, xaneiro do 2026, menos camas nos hospitais públicos galegos que no ano 2009. E pode vostede, cando queira, contrastar os datos. En vez de rosmar desde o seu asento, pode abrir os PDFs que están publicados por parte do Ministerio de Sanidade e que están recollidos tamén no Instituto Galego de Estadística, onde corroboran que cada vez temos menos camas nos centros públicos galegos. E remato. A nós parécenos que o Ministerio de Sanidade perde unha oportunidade de ouro para avanzar en dereitos para o persoal sanitario, que erra ao non afondar nese recoñecemento de dereitos e en non recoller melloras das súas condicións laborais. Pero que non podemos é comprar o discurso do Partido Popular. Esa ladaíña do mal que estamos por culpa dos outros, do mal que o fai Madrid cando as competencias son da Xunta de Galiza prácticamente en exclusiva. Enfronten a realidade, asuman a responsabilidade e cambien o rumbo das súas políticas polo ben da nosa sanidade pública. Máis nada. Moitas gracias. O Grupo Parlamentario Mixto renuncia a súa intervención. Peche para a autora da proposición non de lei. Ten a palabra novamente a señora Amigo.
Gracias, presidenta. Bos días de novo a todos. Señorías, a nosa proposición que traemos hoxe aquí é unha proposición de apoio aos profesionais en uns momentos nos que se está negociando un estatuto vital e fundamental para todos os nosos profesionais. E o certo e verdade é que todos os profesionais de España están en contra desta forma de facer este estatuto. E unha vez máis, o que vemos é que a oposición non lle interesa o diálogo, nin lle interesan as verdadeiras reivindicacións do personal sanitario. Deixárono claro, uns por omisións, outros por cálculo político, pero o resultado é o mesmo, o abandono dos profesionais e a utilización partidista da sanidade pública. Señora Carreira, fala de menos camas que no 2009. Afortunadamente a sanidade cambiou. Vostede que médica debía de conocer as CMAs. Hoxe fanse ciruxías que se van de alta no día. Claro, é que non podemos. Medicina avanza, señoría. Pero ningún galego está sin cama en ningún hospital da nosa comunidade. Ningún galego se queda sin atender na nosa comunidade. Temos unha das mellores sanidades do mundo. Señora Espinosa, falaba vostede de responsabilidade, de modelos asistenciais. Compáreme usted a sanidade de Ceuta e Melilla ou a sanidade dos centros penitenciarios con a sanidade que temos en Galicia. Pero, por Dios, todos... Claro, si, non faga. En Ceuta e Melilla están moito mellor que en Galicia. Claro, ven o BNG, porque non pode morder a man que lle dan de comer a defender o Partido Socialista. Vamos, é que o que hai que escuitar, desde logo. Mire, desde o Partido Popular estamos de acordo e ao lado dos médicos. Estamos de acordo coa reforma do Estatuto Marco, pero non así, señorías. Ese texto que o Partido Socialista, por medio da ministra Mónica Díaz, pretende sacar adiante, non ten o apoio dos sindicatos médicos, nin de todas as centrais de ámbito de negociación, nin das comunidades autonómicas, nin de todos os ministerios, señora Espinosa. Tampouco ten o acordo de outros ministerios, e vostede sábeo. Pero mire, o Partido Socialista garda silencio cómplice, porque claro, sostén en Madrid unha ministra de Sanidade incapaz de dialogar, responsable directa do maior conflito laboral sanitario en décadas. Prefiren calar antes que cuestionar un goberno que desprecia os profesionais e que quere impoñer un estatuto marco sen consenso, sin contido real e sen respaldo técnico nin económico. E o BNG cala por estrategia. Cando hai que elexir entre Galicia e os intereses de Pedro Sánchez, sempre escolle a obediencia. E o vimos claramente, dixo esta mañá o presidente, no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Mentres todos os médicos estaban de folga en contra do Estatuto Marco, ali estaba a señora Pontón para alporizar, para o que fai antes. Prefieren atacar a Xunta e ignorar deliberadamente as reivindicacións dos profesionais. Nin unha sola palabra contra o Estatuto Marco. Caladiños. Silencio absoluto. Porque criticar a Sánchez é ir en contra dos seus plans. Señorías, remato xa, estamos falando de sanidade, falamos de pacientes e esta actitude ten consecuencias reales. Os atrasos nas consultas, nas ciruxías que padecen directamente os galegos. E frente a isto, o Partido Socialista e o BNG dedícanse a decir non aquí e si en Madrid, sendo moi valentes en contra da Xunta e completamente mudos ante o Ministerio. As enmendas... Mire, rexeitámolas con total rotundidade, porque as enmendas do Partido Socialista e do BNG non achegan solucións, non melloran a formación sanitaria nin defenden os profesionales. As súas enmendas están feitas para xerar ruído, para desviar o debate e para tapar as irresponsabilidades do Ministerio. En Galicia, os ciudadanos levan tempo falando e desde 2009 levan apostando por gobernos do Partido Popular. Vostedes tuveron ocasión en varias oportunidades nas urnas de estar gobernando e mire, uns están dese lado e outros estamos deste apoiando o goberno. Mais nada de moito. Moitas gracias.
Continuamos coa seguinte proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de don José Manuel Golpe Acuña e 2 deputados e deputadas máis sobre as modificacións que debe impulsar a Xunta de Galicia nas características, mecanismos e procedementos do canon eólico co fin de mellorar o cumprimento dos seus obxectivos. A esta proposición non de lei presentouse unha autoemenda. Para facer a defensa ten a palabra o señor Golpe Acuña. Grazas, presidenta. Bo día, señorías. Onte rematamos a tarde con citas bíblicas e hoxe parece que seguimos na mesma tónica. Temos unha sanidade divina onde a xente morre nos pasillos pero non resucita. E se quere vostede comprobar o milagre dos pans e os peixes, veñase o domingo á manifestación e poderá ver cal é a resposta na rúa. En fin. Dende o 1 de xaneiro temos en marcha un novo canon eólico, temos en vigor un novo canon eólico. En só 3 semanas de aplicación, 8 concellos galegos descubriron que van perder máis de 1.600.000 euros anuais. É unha reforma que xa está a sangrar as arcas municipais, unha reforma froito da improvisación, da falta de planificación e da desidia a que xa nos están acostumados a Xunta do Partido Popular. A reforma do canon eólico de hoxe que debatemos é máis que un fracaso técnico. É un síntoma visible dunha administración que lexisla sen estudar, que lexisla sen calcular, que cambia as reglas de xogo, co xogo empezado. Esta reforma é unha aposta de casino, unha aposta que vai castigar ao país para beneficiar aos de sempre, aos do abrazo do Obradoiro. O erro fundamental está en que a Xunta modificou a cota tributaria do canon eólico que pasou de gravar o número de rexeneradores que conforman un parque eólico a gravar a altura destes equipos. A idea, que a priori podría parecer axeitada, dado a remuda xeneracional e a remuda tecnolóxica dos aeroxeneradores cada vez emprega máquinas máis altas e menor número de unidades, podía parecer axeitada, pero neste deseño da cota tributaria túvose moito tino de non molestar a ninguén, e digo ben, de non molestar a ningún promotor. Tívose moito tino no sentido en que non existe a diferenza entre o que antes pagaba un parque eólico e o que vai a pasar a pagar agora. E a bo fe que esta aposta saliulles ben. O que a Xunta non estudou é o que pasaría nos parques que sofren repotenciación obrigatoria, e isto é onde está o problema crítico. Quero pensar que foi un erro e que non foi unha intención. Podemos poñer varios exemplos para darnos conta de cal é a dimensión do problema. Empecemos por un dos parques eólicos máis antigos do país, o Parque Eólico de Corme, o GA3. Parque que xa está repotenciado, parque que xa está funcionando ca nova configuración e que pasou de ter 61 rexeneradores no seu día aos 7 que ten actualmente. Un parque que estivo tributando do orden de 360.000 euros anuais polo canon eólico e que este ano 2026 vai tributar por 79.000. Un 78% menos. Outro exemplo, o Parque Eólico de Somozas, parque eólico que afecta únicamente ao Concello de Somozas, concello onde goberna o Partido Popular, por certo. Pasa de ter 89 rexeneradores a ter 9. Estivo tributando todos estes anos por 472.000 euros e vai pasar agora a 125.500, unha tributación dun 73% menos. Podría poñer moitos máis exemplos, podría poñer exemplos, por certo, que están todos publicados no Diario Oficial de Galicia, onde se poden facer facilmente as contas. Pero compre resaltar que non son casos illados. Hai máis de 50 concellos galegos afectados por parques que están sendo obrigados a repotenciar. Están sendo obrigados a repotenciar a través da Lei 8/2009, dunha das múltiples reformas que se fixo, por certo, a lei máis reformada da historia da autonomía galega, e ainda que agora, a ver que pasa con ese recurso que presentou o Estado Central, pois obriga a repotenciar os parques con máis de 25 anos. As consecuencias son perdas devastadoras. Son nestes 8 parques eólicos que teñen permiso a día 31 de decembro de 2024 para repotenciar, estamos falando dunha perda de máis de 1,5 millón de euros. Perdas que se van traducir nunha merma do financiamento municipal. Parece que non lle chega aos concellos con todas as competencias impropias que asumen, co trágala do financiamento do SAF, que agora van ter que asumir tamén unha rebaixa no Fondo de Compensación Ambiental.
A Xunta asumiu que este novo sistema sería aproximadamente neutro en recadación total. Os parques antigos recadábase máis ou menos o mismo e asumía un incremento nos novos parques con novas configuracións, con esas máquinas moito máis altas. Pero isto basease nunha falsidade ou nunha erro fatal, que non hai novos parques. Aquí nos atopamos unha vez máis con esa falta de planificación, con esa falta de xestión do Goberno da Xunta de Galiza e, como mostra, están os máis de 90 proxectos paralizados nos tribunais. Este desleixo da Xunta non é accidental, é sistemático. Cando se reformou o canon, fixo un cálculo matemático moi simple, casi que naif. E isto ten unha repercusión clara na xestión do imposto. E compre recordar que boa parte do que se recauda a través do canon eólico queda dentro da Xunta e vai a investimentos tan sensibles como conservación do medio natural, protección da biodiversidade, investigación, desenvolvemento e innovación ambiental, xestión de residuos ou actuacións de emerxencia en sinistros, que ven sendo protección civil. E debe ser que a Xunta considera que todas estas áreas están, especialmente protección civil, están moi ben financiadas porque non vemos que se actúe diante da evidencia. Pero, sin dúbida, o máis preocupante segue sendo a merma que van sufrir o Fondo de Compensación Ambiental que se reparte aos concellos. O Fondo de Compensación Ambiental é ese mecanismo mellorable en todos os seus aspectos, non? Dende a porcentaxe que reciben os propios concellos afectados por parques eólicos, o xeito de acceder a eses fondos a través de concorrencia competitiva e non competitiva, ata o destino final das inversións, non? Como digo, todo moi mellorable, pero todo estancado. E diante desta pasividade da Xunta temos que poñer en valor a valentía dun concello marca BNG, que é o Concello de Muras. O Concello de Muras, que foi no seu momento pioneiro en redistribuir os ingresos derivados dos parques eólicos do seu territorio entre a propia veciñanza, e que agora tivo que afrontar un novo escenario coa chegada dun proxecto de repotenciación. Muras negociou directamente durante 2 longos anos coa promotora e acadou un acordo, 125.000 euros anuais fixos indexados ao IPC, máis o 2,5% do valor da produción anual, cun mínimo de 200.000 euros. O que a Xunta non fixo tivo que facelo un concello con menos de 600 habitantes. O que a Xunta provocou cunha reforma naif do canon eólico tivo que amañualo Manuel Requeijo e todo o seu equipo. Por certo, aproveito para saludar ao alcalde, benvido a este Parlamento. Muras conseguiu reverter o que a Xunta provocou esta reforma do canon eólico e achegar certeza, cuantía xusta e beneficios reais para a xente. O Bloque Nacionalista Galego propón reverter este modelo do espolio territorial que a Xunta implantou e, como dixo antes a nosa compañeira Noa Presas, non é o noso modelo, pero son os bimbios que temos para ir tecendo un cesto. Non nos imos resignar a seguir exercendo o seu papel de terra de sacrificio que nos teñen asignado. Por tanto, na nosa proposta propoñemos unha reforma integral do canon eólico que non dependa das innovacións tecnolóxicas. Propoñemos fixar a tributación na potencia de cada parque e así garantimos que calquera modificación tecnolóxica non vai afectar aos recursos que se graven nese propio parque eólico. Pedimos tamén modificar o Fondo de Compensación Ambiental para permitir que os concellos usen estes recursos no que estimen oportuno, nas principais necesidades que teñen e que non estén constreñidos ao que hoxe mesmo se está diseñado, que basicamente a comprar desbrozadoras e a cambiar farolas. Transparencia na xestión do canon, datos accesibles, rendición de contas anuais e, como non, promover a participación pública e comunitaria na xestión e aproveitamento do recurso eólico a través da creación dunha empresa pública en materia de enerxía que fomente comunidades enerxéticas locais, pero tamén que bote man do noso recurso máis preciado, que é o recurso do vento. E, ainda que non temos a parte reivindicativa, pois tamén hai que citalo, abandonar ese chiringuito que forman Recursos de Galiza, que agora préstase a mercar chatarra eólica de promotores estatais. Ben, señorías, isto non é só política enerxética, isto é xustiza territorial para os nosos concellos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidenta. Señorías, antes de entrar no debate concreto desta iniciativa da modificación do canon eólico, compre situar o contexto real que estamos a vivir en
en Galicia, no noso país. Galicia vive unha situación de auténtico caos no sector eólico, cunha perda continuada de produción eléctrica e cun goberno galego absolutamente incapaz de planificar o futuro enerxético do noso país. Os datos son claros. Mentres o conxunto de Estado avanza con decisión cara a descarbonización e incrementa a súa produción renovable, Galicia perde peso, perde liderado e perde oportunidades. Iso non é casualidade nin un fenómeno natural. É o resultado de 16 anos do goberno do PP, primeiro con Feijóo e agora con Rueda, que bloquearon o desenvolvemento ordenado da nosa enerxía eólica. Iso sí, apostan por privatizar a política de transición ecolóxica no país, que a Constitución da esas sociedades híbridas de colaboración público-privada, agora Recursos de Galicia, e antes esa sociedade Impulsa, disolta en agosto de 2025 con nocturnidade e alevosía, que estaba chamada a ser a sociedade estrela para traer proxectos industriais a Galicia. Por certo, hoxe sae publicado nos medios de comunicación que ese pacto secreto que a sociedade Impulsa firmou con Altri, a Consellería de Economía e Industria non sabe o que contén ese pacto, cando o presidente de Impulsa era o conselleiro de Economía e Industria, o señor Conde. Isto é, de verdad, que xa non ten absolutamente ningún tipo de freo de a falta de transparencia e opacidade do goberno galego. Seguimos reclamando o expediente, eu creo que xa levo 7 ou 8 peticións por vía do artigo 9 do expediente da Constitución das Sociedades Impulsa e da disolución, que ten que haber un expediente administrativo na Consellería de Facenda. Pero iso é o que lle preocupa ao goberno galego. Claro, non coñecen ese pacto secreto. E por outra parte, nós, as socialistas de Galicia, para nós é moi irrelevante non perder de vista tampouco nesta transición ecolóxica o obxectivo estratégico que temos, que é descarbonizar a nosa industria, a descarbonizar nesa transición enerxética, de soberanía enerxética que temos que ter tamén no país. Pero non vale calquera modelo, nin calquera atallo, nin facer pagar aos territorios rurais a incompetencia da Xunta de Galicia. Despois está o falso remedio do PP, que, como decía o compañeiro señor Golpe do BNG, pois non contaban, co tema das repotenciacións, non contaban con todas as suspensións dos parques eólicos previstas nas novas autorizacións. Por tanto, estaba o remedio da repotenciación eólica. O que está facendo o goberno do PP non é corrixir o seu fracaso, senón tentar tapalo a presa mediante repotenciacións eólicas impostas, sen planificación, sen diálogo e sen garantías. A Xunta pretende vender a repotenciación como a solución máxica ao caos que eles mesmo crearon. 90 parques eólicos suspendidos polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, moitos por motivos medioambientais. Ningunha soa sentencia do Supremo se pronuncia sobre a suspensión por afectación ambientais dos parques eólicos. Ni unha soa sentencia. Inseguridade xurídica sen precedentes, falta de planificación territorial. Temos un plan sectorial de 1997 e un novo proxectado que, como moito, veremos no ano 2028. Pero repotenciar non pode ser obrigar, señorías, nin ameazar coa perda de autorizacións, nin modificar a lei do sector eólico. Xa levamos 14 modificacións pola porta de atrás a través da lei de medidas, sen diálogo, sen consenso co sector, sen escoitar as comunidades que soportan esas repotenciacións. De feito, a maior parte das repotenciacións que estánse a iniciar neste país son apoiadas por investimentos do Goberno de España, porque é unha directiva europea que nos obriga a repotenciar os parques eólicos. Máis de 54 millóns de euros que viñeron do Goberno de España a través dos fondos NES para repotenciar parques eólicos aquí en Galicia. E aquí convén facer un contraste político claro, e xa mellor xa mediante o que dirá o deputado do Partido Popular, porque o Goberno de España aposta no Real Decreto de Repotenciacións que se aprobou no Consello de Ministros por repotenciacións, por incentivar, por planificar, por dialogar co sector. Vai se abrir unha folla de ruta para no plazo de 9 meses para ver como se van a repotenciar os parques eólicos en todo o territorio nacional, porque hai que cumplilo conforme a Directiva Europea de Renovables. Non copiou a Xunta o Goberno de España. Menuda falacia. A Xunta do PP que fixo? Impor, improvisar e xerar máis conflito e máis inseguridade xurídica, que é o cerne do gran problema. Imposición, señorías, fronte á planificación.
E despois está o impacto oculto, que é a iniciativa que ahora nos trae aquí do Bloque Nacionalista, que é a perda de recaudación e o prexuízo directo aos concellos. Pero algo máis grave, o PP intenta ocultar, como dicía, ese fracaso do cauce eólico coas repotenciacións, coa perda brutal de recaudación do cano eólico. Menos aeroxeneradores, maior potencia, máis beneficios para as empresas, menos ingresos para o Fondo de Compensación Ambiental do canon. A través dunha autoemenda que fixou o PP na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2025, o PP modificou o canon eólico sen debate parlamentario nin diálogo cos concellos ni co sector. Pasouse de gravar o número de aeroxeneradores a gravar a súa altura, cun tipo fixo de 75 euros por metro, medidos dende a base ata a punta da aspa na súa posición máis elevada. O resultado é demoledor, como decía o deputado do BNG, e fíome dos cálculos que fixo o señor Golpe. A simulación amosa unha caída de recaudación do canon de preto de 70% de ingresos que deixarán de ingresar nas arcas públicas e, por tanto, tamén repercutirán no Fondo de Compensación Ambiental e no reparto desa recaudación do canon que vai directamente aos concellos, sobre todo aos concellos rurais, que son os que máis soportan, digamos, os parques eólicos e que van soportar, evidentemente, esas repotenciacións. Unha nova máis, non, para a asfixia financiera que ten sometido o Goberno galego aos concellos, que cada ano, cunha lei de medidas, pois se lle impón unha nova competencia sen financiación. A última, esa autorizacións do patrimonio cultural, pero un suma sigue. Temos o mantemento dos colexios, dos centros de saúde, das escolas infantís, dos AP, por tanto, esa falta de respeto pola autonomía local. Pero este modelo de PP implica, por tanto, menos recursos para o rural e un mecanismo que non temos garantido de como se vai repartir o Fondo de Compensación Ambiental. E quen paga a factura? Pois os de sempre, os municipios que levan décadas soportando o impacto paisaxístico, ambiental e territorial dos parques eólicos e usos desos fondos para manter servicios básicos, infraestructuras, proxectos, comunidades enerxéticas e infraestructuras de eficiencia enerxética que estaban destinadas ao Fondo de Compensación Ambiental. O que lle di a Xunta aos concellos é hai que repotenciar, pero ingresaredes menos. Iso non é unha transición xusta, é unha injusticia, queremos nós, territorial. Por tanto, adiantamos o noso apoio á iniciativa do BNG, defendemos eólica sí, pero con planificación, defendemos a repotenciación, pero con regras xustas, con retorno económico e con participación dos territorios afectados. Por tanto, permítame, señor Golpe, que sabe que lle teño moito aprecio, unha reflexión política necesaria. Imos apoiar, como lle dicía, esta iniciativa, pero o BNG levanos unha posición profundamente contradictoria e ambivalente coa transición enerxética. E non presentan un modelo alternativo viable. A transición enerxética require decisións valentes, planificación, propostas serias, rigurosas e solventes que o Goberno do PP non ten, elevada 17 anos no Goberno. Por tanto, remato xa. A repotenciación eólica só será unha oportunidade se vai acompañada dunha planificación e dunha reforma xusta do canon eólico que agora se presenta por parte da iniciativa do BNG. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Rubén Lorenzo. Gracias, presidente. Señorías, benvido, señor Requeijo, alcalde de Muras. Bueno, quérome sumar, como non pode ser de outro xeito, porque é a miña primeira intervención neste pleno, ao apoio aos meus compañeiros, esperando a súa pronta recuperación. Por certo, botei en falta que na sesión de control algún dos seus voceiros dos grupos tamén se fixeran eco deste apoio. Gracias. Se me deixan continuar, por favor. Espero que me desconte o tempo, presidente. Logo pedimos respeto.
Non sei moi ben o que se quixo dicir, non sei. Manifestou o interés por... Vamos a ver. Pois que a señora Pontón... Está parado o tempo. Vamos a pôr as cousas no seu sitio adecuado. Il manifestou o seu interés por unhas persoas que efectivamente tuveron un accidente e tamén é ben certo que vostedes levan preguntado por eles. Sí. Eso non o pode discutir ninguén. Eso é. Ora, non sei se lo mellor o que quere dicir é que lle gustaría que se seguira preguntando. Esa é outra cuestión. Eu eso non entro. Eu o que digo é, vostedes efectivamente levan toda a sesión de onte e seguiron preguntando. Perfecto. Ora, se o que quere é que se houbera preguntado na sesión inicial, eso é unha opinión moi libre del, pero nada máis. Bueno, xa está, perfecto. Se me permite, que está claro eso. Vou a rectificar, entón, agradecer aos deputados que manifestaron o apoio e votar en falta que os portavoces non o fixeran. Gústalles máis así? Ben. Tamén hai que votar en cara, a veces, señora Lara, porque aquí onte fixo vostede unha comparación bastante desafortunada. Tamén debería de rectificalo. Señora Iglesias, e do canon que? Do canon que? Porque vostede veu aquí co seu discurso de sempre, cos seus mantras, non varía en absoluto o seu discurso cando se fala de eólica, pero do que realmente temos que discutir e falar non o di. Por certo, están vostedes para falar de transparencia e de ética en acordos e en pactos, porque o que está pasando na Deputación de Lugo, o que pasou na Deputación de Lugo, ten tela marinera. Tampouco están moito para falar de transición xusta, se mo permite. Hoxe debatimos unha iniciativa do BNG que non debería ir sobre o canon eólico. Debería ir sobre un canon en coherencia do BNG, porque cada vez que falan de eólica, din unha cousa, fan a contraria e acaban pedindo o imposible. Nada novo. O BNG leva anos instalado na mesma contradición. Opóñense á implantación de parques eólicos, opóñense ás repotenciacións que reducen impacto ambiental. Iso sí, logo piden solucións para que non se peche a industria electrointensiva. E agora veñen a pedir que avancemos máis rápido na implantación do eólico e que recademos máis co seu canon. Señorías, a día de hoxe é-nos imposible ter claro que se o BNG quere a eólica ou non. Porque cada vez que aparece un proxecto en riba da mesa, un proxecto real, esfúmase o apoio. Esfúmase o apoio e aparecen as pancartas, porque lles encantan as pancartas. Porque o partido do BNG é o único capaz de estar contra os parques novos, de estar contra os parques que xa existen, de estar contra a eólica mariña e tamén de estar contra os parques repotenciados. E ao mesmo tempo tamén son capaces de dicir que están a favor das repotenciacións. E todo isto, mentres aquí no Parlamento, como digo, piden máis eólica, máis canon e máis recadación. Señorías, iso non é un modelo enerxético. Iso é puro postureo político. Pasaron vostedes do altri sí ao altri non logo dunha derrota nas urnas. No bipartito querían plantar muiños ata en Rede Natura. Perderon as eleccións no ano 2009 e mudaron ao eólica non. Agora son os de eólica sí, pero non así. Eu creo que a realidade é que non hai un só proxecto que lles parezca ben. Ningún. Eu pregúntolles algo moi simple. Pregúntollo tamén vostede, señor Golpe. Se pasamos de 60 aeroxeradores a 6, o impacto ambiental mantense, aumenta ou redúcese? Redúcese, verdad? Pois se se reduce, non pode ser congruente manter o mesmo canon que antes de repotenciar. Un parque, voulle facer un exemplo similar ao que fixo vostede co de Corme. Parque con 60 muiños pagaba 354.000 euros, repotenciado pasaría a ter 6 muiños e co canon antigo pagaría 13.800 frente a esos 354.000. Co novo canon vai a pagar 90.000.
e son 7 veces máis do que pagaría se non se modificase o canon. E vostedes din que a reforma baixa a recadación, falan de regalo fiscal, de regalo millonario ás eléctricas, e iso, señorías, é unha verdade a medias, e sábeno. E sábeno porque se non houbera reforma, por certo, unha reforma a que vostedes votaron en contra, a recadación sería moitísimo menor. A súa proposta é legalmente imposible e políticamente incoherente. Pretenden que o canon se calcule pola potencia total do parque e vostedes saben que iso non se pode facer. O Tribunal Supremo dixo que o canon é ambiental, non un imposto á enerxía. O Tribunal de Xustiza da Unión Europea dixo que non pode haber vínculo coa produción. A Triga advertiu que sería ilegal. E a Consellería de Economía e Industria explicou que vulnera a LOFCA. Esa LOFCA que outros, estando inhabilitados, conseguen modificar para o seu propio beneficio. Unha vez máis, vemos que vostedes, no BNG, son os socios que máis lle rentan ao señor Sánchez, porque o seguen apoiando sempre a cambio de nada, e incluso seguen a apoiar a pesares dos agravios constantes aos que somete a Galicia. Pero mire, é que, señora Iglesias, ata vostede recoñeceu en comisión que non se podía modificar o canon atendendo a potencia. E agora, en esta tribuna, acaba de anunciar que vai apoiar esta iniciativa. Pura coherencia a súa, señora Iglesias. Pura coherencia. E aínda así, insisten, e isto non é rigor técnico. Isto que fan é traer propostas sabendo que non se poden aplicar. E isto non deixa de ser outra cousa que postureo parlamentario. Ese do de fai o que eu digo, non o que eu fago. Algo parecido ao que decía pasou na Deputación de Lugo. E vostede, señor Golpe, lamentablemente, é sempre o encargado de exercelo. Compénsalle, de verdad. Que dicir do PSDG? Aquí piden máis eólica, máis repotenciación e máis seguridade xurídica, pero o seu goberno, o que defende vostede a ultranza, señora Iglesias, en Madrid fixo algo moi distinto. Recorreu ao Tribunal Constitucional a norma galega que precisamente regula as repotenciacións e aquí critican que non se repotencie. En Madrid recorren a lei, como lle digo, e o mellor de todo é que semanas despois de presentar ese recurso á norma galega, o propio Goberno Central aprobou un decreto estatal, saben como? Copiando o modelo galego. Iso sí, vostedes presentan axudas públicas ás promotoras. Fala dunha folla de ruta, pero eu digolle que vai ser unha folla de ruta para non facer nada. Como todo, absolutamente todo, o que nos leva intentando vender o seu goberno sanchista. Moita folla de ruta, moito plan e moito anuncio, pero despois non fan absolutamente nada. O que fan vostedes aquí, señora Iglesias, é puro cinismo político. Hai algo máis que o BNG non conta porque non lles interesa que se saiba. O canon é só unha parte do retorno dos parques eólicos. A outra parte, a máis importante, ven da Lei de Recursos Naturais, que vostedes votaron en contra, e que obriga a que cada proxecto eólico xere beneficios sociais e económicos directos no territorio. E xa o estamos vendo. Miren, esta noticia. El Parque de Arno ofrecerá un plan de medidas para unos 12.000 vecinos de 5.000 concellos. Un plan de medidas, como decía Nova, para 12.000 veciños de 5 concellos, con investimentos sociais, ambientais e económicos que nada teñen que ver co canon, senón coa nova lei galega. Iso é retorno real, señorías. Iso é impacto positivo. E iso é política da útil, a que vostedes votaron en contra. E, mentres tanto, a señora Pontón pide que a Xunta copie o modelo de Muras, gobernado polo BNG, que vive precisamente dos ingresos e das vantaxes de eólica que aquí critican. O que é bo en Muras é malo para Viveiro, para Vimianzo ou para As Pontes? É malo para o Concello de Paradela? Isto non é coherencia, señor Golpe, isto é puro oportunismo. Díxolle o alcalde de Muras que votara non á Lei de Recursos Naturais? E cando un partido presume dun modelo nos concellos que goberna e o combate en todos os demais,
Non estamos ante unha proposta política, estamos, señorías, ante un exercicio de teatro, dese no que o guión cambia segundo quen sexa o alcalde. O que non se pode facer, e o BNG sábeo, é converter o canon nun imposto local para gastar en calquera cousa. Iso sería ilegal e rompería o principio de fiscalidade verde. E fronte ao seu relato, a reforma da Xunta significa rigor, legalidade e adaptación tecnolóxica, porque a Xunta fixo o que había que facer, adaptouse o canon á realidade tecnolóxica, pasouse de contar máquinas a medir altura, xa remato, presidente, garantir unha recadación estable, incentivar a repotenciación e manter o Fondo de Compensación Ambiental como instrumento de equilibrio territorial. E fronte a isto, o BNG trae unha proposta que non se sostén nin técnica nin xurídicamente e o PSDG trae un discurso que non coincide co que fai no goberno central. Xa remato, señorías, Galicia necesita unha política enerxética seria, estable e coherente. Non necesita contradicións, nin demagoxia, nin postureo, nin propostas imposibles para maquillar posicións políticas contradictorias. Por iso, votaremos en contra desta iniciativa, porque non é seria, non é viable e non é boa nin para Galicia nin para os seus concellos. Moitas gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Golpe. Grazas, presidente. Antes de nada, agradecer o voto do Grupo Socialista a nosa iniciativa. Señor Lorenzo, vostede preguntábame agora se me compensaba ser o voceiro destas medidas que vostedes ven tan ilóxicas xurídica e técnicamente. Eu non sei se me compensa se non, pero o que nunca faría é o que acaba de facer vostede agora aquí, utilizar unha desgraza personal para traer bifa a este Parlamento, cando sabe que hai unanimidade total no apoio e no recordo na desgracia que sufriron os dous compañeiros do Partido Popular. Eu nunca pensei que fora usted a caer tan baixo, de verdade. Nunca o pensei. Bueno, eu creo que cuestionar o impacto ambiental que pode ter un parque eólico a respecto da súa altura ou a respecto do seu número de xeneradores, técnicamente é medible. Si é certo que cando se reduce o número de xeneradores o impacto ambiental redúcese nunha medida pero incrementase na outra, incrementase en ruído, incrementase en efecto visual, incrementase no flicker, incrementase en moitas máis cousas. Incrementase no ceo nocturno, na perda da calidade nocturna, porque o balizamento a 200 metros non é o mesmo que o balizamento a 60. Entón, cuestionalo por aí eu penso que é un erro, señor Lorenzo, digo yo dende a prudencia. Decía vostede que a nosa proposta non é legal ou non ten visos de ser xurídicamente viable ou técnicamente viable. Entón o que fixo o Concello de Muras tampouco. Pregunto, é legal o que fixo o Concello de Muras? De poñer eses recursos ao servicio do povo e negociar cunha promotora? Eso é perfectamente legal. E por que non fai a Xunta iso? E, por certo, agora que estamos na era da inteligencia artificial e das ITs, eu creo que cada vez que intervén alguén do Partido Popular nesta tribuna debería ter aquí abaixo un rótulo que poña calquer parecido que a realidade é mera coincidencia, isto é unha intervención ficcionada. Porque dá igual o que se diga, dá igual o que se vote, dá igual que se fale do acordo da Unión Europea con Mercosur, a culpa é do BNG. Dá igual que se fale da normativa europea da pesca, a culpa é do BNG que votou non sei que. Dá igual que se fale do saneamento da ría de Ferrol, a culpa é súa porque están mirando para a merda que hai na ría. E agora a culpa do canon eólico tamén é do BNG por votar non a lei dos beneficios do territorio. Pois mire, foi un voto consecuente e congruente. E, por certo, a reforma do canon eólico non está nesa lei. Está na lei de acompañamentos, lei que non se debate, que, como sempre, utilízana pola porta de atrás
para que non exista debate sobre temas tan cruciais como hoxe teremos aquí. E ni unha sola palabra a perda de recaudación. Pois voulle citar uns cuantos concellos. Abadín, gobernado polo Partido Popular. Ortigueira, gobernado polo Partido Popular. Mañón, gobernado polo Partido Popular. Vicedo, gobernado polo Partido Popular. Viveiro, gobernado polo Partido Popular. Todos estes concellos vai ter que explicarlles un a esas alcaldías porque van deixar de perder un 70% de recaudación no Fondo de Compensación Ambiental. Usted non é demagoxia, señor Lorenzo, non é demagoxia, é realidade, son cifras. A señora Iglesias dicía que se fiaba dos meus cálculos. Eu se me dá o tempo, repaso os cálculos, todos están feitos. Xa digo, isto sácase do Diario Oficial de Galicia, non os estou inventando eu. Corme G3 pasa de 359.000 euros a 108.050. Parque Eólico Somozas, 472.000 euros a 125.500. Serra da Panda pasa de 141.000 a 69.000. Coriscada pasa de 236.000 a 60.000. Muras pasa de 436.000 a 117.000. Monte Redondo pasa de 389.000 a 180.000. E Castelo, que pasa de 147.000 a 45.000. Estes son datos do Diario Oficial de Galicia, non os estou inventando eu. Pois vai vostede explicarlle isto aos alcaldes e alcaldesas. Onde está a demagoxia aquí? A demagoxia está en vir aquí e botarlle a culpa a todos menos aos que están gobernando. Non gobernamos porque non queremos, señor Lorenzo. Non gobernamos porque non queremos. Remate, por favor. Remato, señor presidente. Agradecer unha vez máis os votos do resto dos grupos da Cámara a esta iniciativa. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Ora imos a saudar os alumnos de sexto de primaria do Centro Praza de Barcelos de Pontevedra, que hoxe visitan o Parlamento. Benvidos a todas e a todos e tamén a que nos acompañan hoxe na tribuna. Continuamos ca última proposición non de lei, que é do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de don Aitor Bouza, sobre a demanda dirixida ao Goberno galego para que se cree no primeiro semestre deste ano un banco público de alugueiro de Galicia. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego para formular a proposición non de lei. Ten a palabra o señor Bouza. Grazas, presidente. Moi bo día a todos e a todas e benvidos tamén os alumnos que hoxe nos acompañan nesta sesión plenaria na que imos a falar dun tema trascendental e moi importante como é o dereito á vivenda. Un dereito que non só se garante na Constitución e tamén se desenvolve no Estatuto de Autonomía, como xa temos debatido neste Parlamento en moitas ocasións, sino que hoxe traemos aquí unha ferramenta que para o Partido Socialista é algo básico, algo que xa votamos aquí tamén, que non só debatimos, sino que o Partido Popular reflectiu a súa propia proposta, que era o programa Fogar Vivo. Xa me vou a anticipar eu ao que nos vai a trasladar o Partido Popular, porque hoxe, a parte da nosa proposta en particular, imos a falar do programa Fogar Vivo. É unha proposta a nosa en propositivo que pretende, como xa é coñecido por todas e todos, facer un banco público de aluguer no que se incorporen todas esas vivendas baleiras. Aquí en Galicia, a día de hoxe, máis de 500.000 vivendas, e si digo ben, máis de 500.000 vivendas que están catalogadas como vivendas baleiras. É un dato xa que creo que a propia Xunta de Galicia recoñece. Por lo tanto, empreguemos os datos para o bo. E digo que empreguemos os datos para o bo porque este programa Fogar Vivo, que supostamente, segundo o que nos ten dito o Partido Popular, é o mesmo que nos propoñemos. Votan en contra da nosa iniciativa porque xa a Xunta de Galicia, como sempre, xa o está a facer. Pero xa o está a facer fronte ás 506.000 vivendas baleiras que hai en Galicia. O programa Fogar Vivo, esta é unha publicación da Xunta de Galicia, recente, hai escasos días, 17 de xaneiro. Nos di a Xunta de Galicia para vender este programa. Recibiu máis de 400 solicitudes. 400 solicitudes de 500.000 vivendas. Un éxito. Pero
xa non só é que sexa un éxito as solicitudes, que son 400, é que a Xunta, cos seus propios fondos, soamente destinou 1,4 millóns para darlle axudas a 239. Pero o Partido Popular considera que isto é un éxito para loitar contra un drama social como é a vivenda no noso país, como son as vivendas baleiras, que realmente se poden poñer a disposición de todas esas persoas que precisan para poder vivir en dignidade un lugar onde vivir. Esta é a solución da Xunta de Galicia, 239 axudas. Pero, por certo, 239 axudas que en ningún momento se garante que foran vivendas baleiras que se puxeran en movimento. Porque son axudas, como a Xunta recoñece na súa nota de prensa, para reformas, melloras de compras de electrodomésticos ou para cubrir o seguro de impago. Que ten que ver isto coa vivenda baleira? É por anticiparme xa ao propio debate. Por facer un debate constructivo, para ver se a Xunta de Galicia nos di por que está en contra de facer un banco público non que garantimos con ese banco público que se topen os prezos, un drama social. O problema que temos en Galicia, como en moitas outras partes do noso país, é que a xente non pode pagar o aluguer. Por lo tanto, con este banco público que vamos a garantir é que todas esas vivendas baleiras que están sen uso se poñan a disposición das persoas que precisan esa vivenda e que aínda por riba podan pagalo, porque de nada sirve que se poñan no mercado e que a xente non poda facer frente ao pago. Topemos o prezo no 30% con ese banco público do aluguer do 30% da renda media das persoas. E, por tanto, iso nos vai a garantir que teñamos a posibilidade de todas esas persoas, todas esas galegas e galegos, tanto que se lle enche a boca ao Partido Popular, de falar de familias, de falar de persoas, de falar da política útil. Iso é política útil. Pensar en todas esas familias, en todas esas persoas que precisan da Xunta de Galicia para que lles bote unha man, para que realmente faga políticas, para conter o que é o máis importante. E digo todo isto porque, frente a esas contraposicións, 1,4 millóns, que é absolutamente ridículo para o orzamento completo, non só da Xunta de Galicia, senón tamén especificamente na área de vivenda. É absolutamente ridículo porque nós para este banco público do aluguer o que pedimos e exiximos, incorporamos nos orzamentos e pedimos hoxe aquí son 45 millóns de euros. Pero non é unha proposta irrealizable. Non é que se faga noutras comunidades autónomas, non é que se faga noutros países, é que é unha proposta perfectamente viable, económicamente e políticamente. E o que ten que explicar hoxe aquí o Partido Popular e a Xunta de Galicia é porque non o fai. Porque os 45 millóns de euros poden empregarse dos fondos que, por certo, falemos tamén diso. Como non? A Xunta de Galicia, e reitero, a Xunta de Galicia facilitou aos grupos parlamentarios por escrito, non vai a ser que podamos traballar en formato electrónico no documento, en formato xa anacrónico, temos as cifras da execución orzamentaria correspondente ao terceiro trimestre do ano 2025. E a Xunta de Galicia volve a dar outro dato histórico. Outro anuncio que eu estive repasando a páxina web da Xunta de Galicia e non vin ningunha noticia para darse golpes no peito do ben que o fixeron ata o terceiro trimestre. Xa levan, e digo xa levan porque a verdade é que é un éxito. Comparado co ano anterior, é un éxito, señores do PP. Xa levan vostedes no terceiro trimestre do ano 2025 executado o 15%, pero non se lles cae a cara de vergonza. Con todo o drama social que temos coa vivenda, que vostedes, a falta de 3 meses de rematar o 2025, lles quedaba pendente de executar o 85% dos fondos para o acceso á vivenda, o programa 451B, o programa do que falamos sempre aquí. A propia conselleira veu aquí a dicir que eu mentía cos datos e a continuación, semanas despois, entregan o dato novamente da Xunta de Galicia que ratifica que non só non mentimos, senón que o que minte a Xunta de Galicia cando di que executa a totalidade dos fondos. É absolutamente falso. Pero a maiores, cando vemos nestes días as propias entrevistas que deu a conselleira, vimos como facía gala do ben que estaba facendo a Xunta de Galicia dos moitos pisos que se van a facer. Os pisos con horizonte 2030. A pregunta é que imos a facer para as familias e as persoas que precisan unha vivenda a día de hoxe, no 2026. Iso é o que temos que pensar. E justamente por iso propoñemos iso, que se movilice a vivenda baleira, non pensando só nun horizonte para facer un anuncio público, sino en orzamentos e en propostas claras. E, sobre todo, non mintamos cos datos e non os ocultemos. Xa non só non mintamos, non ocultemos os datos, porque
Se a Xunta de Galicia fai gala de todo ese investimento que vai a facer, o mínimo é que diga de onde veñen os fondos. E de onde veñen os fondos? O Partido Popular supoño que, xa que tanto critica a Pedro Sánchez, saberá que máis de 500 millóns de euros veñen do Goberno do Estado. É unha mágoa que iso non o digan. A procedencia dos fondos en materia de vivenda, onde? Onde? Ben? Pois díganolo. A verdade é que está ben. E por último, xa nesta primeira intervención, eu quería facer unha reivindicación nesta última parte da miña intervención respecto a algo que é absolutamente lamentable por parte do Instituto Galego de Vivenda solo e de que o propio Partido Popular sexa cómplice do que está a pasar en Narón, nas vivendas das telleiras, vivendas públicas. Esta é a situación dramática na que se topa a persoa que vive nesta casa. A vostedes lle parece isto unhas condicións dignas nas que poder vivir? Leva 13 anos con esta situación que coñece a Xunta de Galicia. E que fixo? Nada, absolutamente nada. E por iso hoxe queremos chamar a atención de que estas non poden ser as vivendas públicas que oferta, que protexe a Xunta de Galicia. Isto ten que corrixirse xa, señorías do Partido Popular. Agardo a súa influencia neste Parlamento para que falen directamente cos responsables da Consellería e da Xunta de Galicia para que isto non volva a ocorrer. Non pode ser que despois de 13 anos isto siga igual. O mofo que existe nunha vivenda non é algo normal, pero é que esta situación é absolutamente dramática, ter que vivir e dormir nestas condicións lamentables. Eu pregúntolles, calquera de vostedes, dos que vostedes están mirando esta imaxe, viviría nesta situación, nestas condicións? A que non? Poñamos solución, polo tanto, de inmediato a que ningunha persoa do noso país teña que vivir nestas condicións de absoluta insalubridade. Pola miña parte, nesta primeira intervención, nada máis. Gracias, presidente. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Chao. Grazas. Ben, bo día, grazas, presidente. Debatimos hoxe unha proposición do Partido Socialista que é exactamente a mesma que se debateu no pleno do 21 de outubro. E quero comezar dicindo isto porque non me parece unha cuestión menor. Vaya por diante que entendo e defendo que unha iniciativa pode vir a este Parlamento varias veces porque, desafortunadamente, moitas das problemáticas que traemos a debate non se solucionan. Mais penso que neste caso esa non é a razón. Creo que atraen porque non teñen outras alternativas que formular a crise habitacional. E digo isto porque fan unha proposta que a priori soa moi ben, mas que non vai servir nin para mobilizar o parque de vivenda baleira, nin para facilitar o acceso de familias, traballadoras e estudantes ao mercado da vivenda. É así, e permítame que yo diga, señor Bouza, porque eu creo que parten dun diagnóstico errado e iso deriva en que as propostas non atinen na solución. En primeiro lugar, porque non singularizan a análise e a proposta á realidade de cada territorio. Dixo a miña compañeira Alexandra Fernández no pleno de outubro do ano pasado, nin hai receitas universais, nin medidas únicas e homoxéneas para solucionar a crise habitacional. Non é o mesmo a vivenda baleira en cidades como a Coruña ou Santiago que en vilas como Cuntis, Laza ou Navia de Suarna. Imagino que niso estará de acordo. En segundo lugar, porque compran o mantra de que detrás da vivenda baleira está o medo e a inseguridade dos propietarios, que é exactamente o mesmo recurso retórico que utiliza a dereita. Tamén é o mantra detrás da enésima axuda aos propietarios anunciada por Pedro Sánchez hai uns 15 días para introducir máis beneficios fiscais aos caseiros que non suban o alugueiro. Eu creo que atinaremos coas propostas, atinarán vostedes coas propostas o día que estean preparados para darlle a volta a isto e pensar en cargar impositivamente a quen fai un uso especulativo da vivenda en vez de bonificar a quen o fai como hai que facer. Trátase, señor Bouza, de decidir entre protexer a función social da vivenda ou seguir a fomentar o seu uso especulativo. Eu penso que con estes parches que traen vostedes aquí están dispostos a continuar avanzando no segundo, desafortunadamente.
Como saben, xa o comentou vostede na súa intervención, Galiza é a comunidade autónoma con máis vivenda baleira de todo o Estado, froito dun desequilibrio producido no tempo entre a produción de vivenda e o seu uso. A ratio de vivendas por habitante disparouse de 0,48 a 0,65 en 20 anos. Entre 2011 e 2021 creáronse 14.000 novos fogares en Galiza e 152.000 vivendas novas. O resultado de construir por riba das necesidades é que aumentou de forma moi significativa a vivenda baleira. Nos últimos 10 anos pasamos de 300.000, xo dixo vostede, a 500.000. E desas 90.000 están nos 7 concellos máis poboados. Esta realidade é gravísima porque no caso da vivenda unha maior oferta non implica unha baixada de prezos, pois os inmobles non perden valor, dito así moi simplemente. Todo o contrario, vemos unha escalada de prezos sen freo a pesar das enormes cifras de vivenda baleira que manexamos. É así como a vivenda se converteu nos últimos anos na principal causa de desigualdade neste país. Froito tamén de 15 anos de políticas nocivas do Partido Popular. E os datos aí xúlganse por si sós. máis alá da febre que lles deu agora con isto de facer tropecentas mil vivendas, a realidade é que en 15 anos de goberno do PP apenas se construiu vivenda protexida. Deixaron deliberadamente a promoción de vivenda en mans do mercado libre. Puxeron en marcha o programa Vivendas Vivas, que en 3 anos mobilizou 36 vivendas. E como iso non funcionou, lanzaron agora o programa Fogar Vivo. É certo que nos anunciou a conselleira estes días que funcionou moitísimo mellor. Agora, 239 vivendas sumáronse a ese programa no 2025, un 0,04% do parque de vivenda baleira que ten este país. Un éxito, dicía a conselleira. 0,04% da vivenda baleira que temos neste país. E, por certo, unhas axudas destinadas, entre outras cousas, e leo textualmente, a facer fronte ao custo da contratación dos seguros de impago de rendas ou seguros de multirrisco de fogar. De novo, a retórica do medo, a retórica da inseguridade que falaba antes. Despois está a medida estrela do ano pasado de converter baixos comerciais en vivendas e mudar as normas de habitabilidade tamén así un pouco pola porta de atrás. Porque se precisas unha casa, supoño que pensa o Partido Popular que non deberías exixir moito, non deberías exixir que fose concibida en orixe como unha vivenda ou que teña unhas dimensións nas que che sobre espazo. E o máis grave, eu creo, con moita seriedade, é a renuncia a exercer as competencias en materia de vivenda e a despregar todos os mecanismos que habilita a lei para reverter a gravísima situación que estamos a vivir. E refírome, entre outras cousas, ao bloqueo das declaracións de zonas de mercado residencial tensionado que sí son unha medida efectiva para axudar a conter o prezo do alugueiro. E fronte a isto, señor Bouza, non chega con propoñer parches e desde logo tampouco chega con facelo como fan vostedes, que falan de crear un banco público de alugueiro, mas, bueno, desta vez sí que concretou algunha cousa sobre como farían. Eu non acabei de entendelo. Algo dixo, non? 45 millóns de euros, topar os prezos. Como se materializa iso, señor Bouza? Porque eu, falando cas miñas compañeiras, nos dixemos, pois igual se inspiraron no Banco Público de Alugueiro de Euskadi. Pode ser, confírmame por favor na súa seguinte intervención. Mais volvendo ao inicio por onde comecei, nin hai solucións universais, nin medidas únicas e homoxéneas para solucionar este problema. E o caso de Euskadi é singularmente diferente ao caso galego. Primeiro, porque teña unha política de vivenda completamente diferente a que ten a Xunta de Galiza e tamén unha dotación orzamentaria moi distinta. Con todo, o seu Banco Público de Alugueiro implica que a Administración vasca custea máis da metade das rendas e fai un desembolso anual de 40 millóns de euros, supoño que de aí calcularon vostedes os seus 45 millóns, para sufragar o pagamento de alugueiros de ata 900 euros. Iso non é topar os prezos, señor Bouza. Iso é asumir que os prezos sigan sendo elevadísimos e inalcanzables para a maioría da xente, pero que a diferencia sufrague o sector público. É así como propón vostede que se paguen eses alugueiros? Pode aclaralo na súa seguinte intervención? Porque a min o que me preocupa é que no canto de ir a medidas que muden este modelo de raíz e que nos axuden efectivamente a desincentivar ou a controlar os prezos do alugueiro, vostedes o que propoñen é máis unha medida de transferencia de capital, ben de fondos públicos, ben das familias, aos rentistas, sen intervir realmente en solucionar o problema do encarecemento da vivenda. Nós presentamos unha emenda
que espero que acepten, porque cremos que é preciso abordar isto de forma integral. Nos propoñemos intervención pública para a adquisición e incorporación ao parque público de vivenda, exercendo o dereito de tanteo e retracto que ten o IGU sobre as vivendas protegidas que se poñan á venta. Gravar a vivenda baleira en zonas onde existe un problema de acceso para disuadir aos propietarios de manter o parque desocupado. E establecer programas de mediación como Banco de Alugueiro, pero dunha maneira moi diferente a que propoñen vostedes, cunhas condicións económicas máis axustadas en canto a rendibilidade e o custo do programa e cuns prezos máis reducidos que os do mercado libre, para protexer así o dereito á vivenda e que as familias aluguen a prezos accesibles. Digo yo mesmo que lle dixen ao comezo, trátase de escoller entre dous modelos, blindar a función social da vivenda ou seguir promovendo o uso especulativo da mesma. Nós, coas nosas propostas, propoñemos unha abordaxe integral para solucionar a crise habitacional e así dar resposta ás necesidades da poboación e garantir o dereito á vivenda de galegas e galegos. Gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez Pérez. Gracias, presidente. Señorías, señor Bouza, ¿dónde está? Que non o ves. Aí, xa está. Vostede a verdade que ten mérito. Ten mérito e defende con vehemencia as súas propostas. Decir que isto xa foi debatido o 21 de outubro do 25, no votos a favor, en contra 40 e abstencións 25. Hai que seguir intentando convencernos. Pero non sei vostede, pero no tempo que levo eu neste Parlamento, que xa é bastante tempo, na vida pública bastante máis, cando algún grupo presenta unha iniciativa, o que fago sempre, con todo o respeto, primeiro a leo, créame, a leo varias veces, vexo quen a presenta, que grupo a defende, trato de buscar algunha lógica dentro da súa propia ideoloxía. Bueno, en fin, o normal que calquer diputado debería facer. Simplemente unha aclaración inicial. O diñeiro que vostede dice que Pedro Sánchez, o Goberno de España, destina a vivenda, non é nin de Pedro Sánchez nin do Goberno de España. É diñeiro que ven de Europa. Vamos a aclarar ese concepto que é importante que todos o teñamos claro. Non é un regalo que fai Pedro Sánchez aos galegos e as galegas. Pero, bueno, vostede falaba de datos. Mire, en castellano, vivienda es el ministerio más lento en ejecutar el presupuesto. Solo gasta el 6% en lo que va de año. ¿Me puede ver aquí a imagen, por favor? 6,6%. Dato mata relato. Pero, en fin, esta iniciativa que vostede, sei que vostede defende con vehemencia, con interese, con pasión, se achirría na exposición de motivos. Falando, principio pon, falando da realidade do mercado de alugueiro. Realidade. Vostedes realmente viven nunha realidade paralela, virtual, imaginaria, pero máis preocupante, que estou convencido, é que o creen. Unha realidade que nada ten que ver coa realidade deste país e moito menos ca de Galicia. Hai que patear máis a rúa, menos alfombra, menos moqueta. Señor Bouza, fágame caso. Parece broma se non falásemos de algo tan serio como é o mercado de alugueiro. Incluso chegan a contradecirse entre o que predican e o que fan. Por un lado dicen unha cousa e fan outra. Toc, toc, a ver se me atenden. Dende o Ministerio, onde vostedes, en teoría,
teñen responsabilidade de goberno, impoñen un modelo privatizado para xestionar as vivendas do Sareb. Non sei se lle sona. Ese chiringuito chamado Casa 47. Nombre moi bonito. Eu poríalle máis ben Rúa do Percebe 13 que a de Mortadelo e Filemón. Pero, bueno, en Galicia propoñen crear un banco público de aluguer. Soplar e sorber ao mesmo tempo, señor Bouza, é imposible. Cada vez teñen propostas menos socialistas e máis comunistas, diría eu. Súrdeme unha dúbida, señor Bouza, que sabe que lle aprecio. Vietnam tamén é o seu modelo? Para o BNG, estou convencido de que sí. Para o PSOE, depende. Todo se pega. Socios cómplices, como na Deputación de Lugo. Pacto guarro e vergoñento. Todo por la pasta, dirían. No BNG mandan os generais da UPG. Xa nos explicarán a da colaboración bilateral con Vietnam. O seu modelo será Venezuela, Cuba, en fin, sin palabras. Na Galicia real. Pero falando en serio, esta PNL é un brindis ao sol para intentarnos convencer de que se preocupan pola vivienda, polos propietarios, pola xente nova, a culpa dos bancos, dos ricos, pero a realidade é ben distinta. Saben cal é o perfil dos arrendadores en España? O 93% dos arrendadores tan só teñen un inmoble en alugueiro. A maioría son pensionistas. O 75% viven en zonas urbanas. Vostedes todo, como sempre, fume, aire, tratar de confundir os socialistas co apoio, cos nacionalistas, bueno, en fin, aquí está caendo. Para gobernar hai que ter orzamentos, fundamental, pero a vostedes eso da igual, prorrogamos e seguimos así. A Xunta xa ten un parque de vivendas, sí. O programa Fogar Vivo, que está regulado, moviliza vivendas, caro alugueiro a precios xa regulados. Sí, señor Bouza, regulados. Movilización de vivendas, precio accesible e garantías para o propietario. Fogar Vivo non é unha promesa, é unha política pública política en marcha. Vais incrementar o orzamento a 2,6 millóns de euros e o goberno de Alfonso Rueda ofrecendo certezas onde vostedes e o Ministerio solo fume. Hai propietarios dispostos a alugar se se ofrecen garantías. Señor Bouza, gobernar é elixir o que funciona, non o que só ven un titular. Mentras outros propoñen crear novos organismos, a Xunta segue a recuperar vivendas baleiras, rehabilita inmobles, axuda a mocidade a acceder a un alugueiro e dá seguridade aos propietarios. A Xunta non necesita crear un banco público de alugueiro porque xa está a facer política de vivenda útil, eficaz e responsable. Dende o Partido Popular defendemos unha política de vivenda realista, eficaz e, sobre todo, responsable cos recursos públicos. O acceso á vivenda é unha responsabilidade e unha prioridade, pero non se resolve creando novas estruturas administrativas e custosas. Galicia, señorías, ten unha realidade territorial propia, pola dispersión poboacional, envellecemento demográfico e un elevado número de vivendas baleiras, en zonas onde non existe unha demanda real. Ademais, unha intervención directa do sector público no mercado pode desincentivar a oferta privada de alugueiro, reducir o investimento e xerar inseguridade xurídica. Garantir o dereito á vivenda non é crear novas administrativas. Dende o Partido Popular consideramos que esta non é unha solución eficaz ni máis responsable dos problemas reais da vivenda. Nos apostamos por unha política de vivenda afastada de modelos ideolóxicos
que crean máis burocracia e non máis vivenda, porque garantir o acceso á vivenda en Galicia require de dúas cousas: solucións realistas, adaptadas ao territorio, política de orzamentos e dos feitos, da Xunta do presidente Alfonso Rueda. Así que non podemos apoiar a súa iniciativa cando o modelo da Xunta, señorías, é mellor e máis eficaz. Nada máis, moitas grazas. Gracias. Grupo autor da proposición, señor Bouza. Grazas de novo, presidente. Grazas. Vou dar lectura a unha proposta política que di: exixir á Xunta de Galicia a creación dun banco galego de vivenda co obxectivo de administrar e xestionar as vivendas baleiras para poñelas en aluguer a uns prezos asequibles, accesibles. Señora Chao, sabe quen propuxo iso? O Bloque Nacionalista Galego. Me sorprende o que acaba de decir vostede aquí. E me sorprende que estea sorprendida do que di o contido da propia iniciativa, que se van a topar os precios o pon o contido da iniciativa que se presenta. Punto B. Fixar os prezos do alugueiro nunca superiores ao 30%. Iso é topar os prezos. Pero, señora Chao, 45 millóns de euros incorporámoslo como emenda ao orzamento da Xunta de Galicia. Por certo, unha emenda que tivo voto favorable do Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, non acabo de entender por que o tiro que vostede veu a facer hoxe aquí foi contra unha proposta que levan vostedes no seu programa, pero que tamén a señora Pontón defendeu. Polo tanto, eu o que lles chamo é a reflexión e que apoien a súa propia proposta. Non lles pido nada máis, señorías do BNG. E mire, señor Rodríguez, con todo o respeto, de verdade, que aparte o afecto é mutuo, pero e respecto ao contido do que aquí falamos, non dixo nada vostede. Faltoulle Venezuela no argumentario, pero o resto dixo todo. Todo, atado a moqueta. Moi ben o da moqueta. Pero mire, e isto parecelle vostede que é moqueta. Isto é a realidade que viven os veciños e veciñas das Telleiras e Narón. Esta é a realidade, non é pisar moqueta. É a realidade que vostedes, e vostede en particular, non condenou nin dixo nada ao respecto. Isto lle parece realmente permisible na nosa sociedade. Esa é a realidade a que vostedes están negando, como é a realidade a que levan executado o 15%. Tampouco nada dixo diso. E a solución non lle convence do Banco Público de Aluguer, pero hoxe xa non dixo que Fogar Vivo fora para mobilizar vivendas baleiras. Alégrome que vayamos rectificando o marco, que vayamos dicindo realmente que os datos son os datos. Pero agora a Xunta de Galicia, e hoxe xa non sacou peito do programa Fogar Vivo, entendo xa por qué, porque despois desta nota de prensa que fixo a Xunta de Galicia dicindo o número real de axudas que se dan no programa Fogar Vivo, non me extraña que o Partido Popular non teña nada que decir. 238 de 500.000 vivendas. É normal que non haxa nada que sacar a peito. Pero eu volvo a incidir. A proposta que nos facemos é unha proposta en positivo, que realmente pode solucionar un problema dramático na nosa sociedade, como é o acceso á vivenda. Por lo tanto, chamo a reflexión, pero tamén nunha exixencia máxima, que non pode ser outra, que se executen os fondos, xa que nos propoñemos os 45 millóns de euros, polo menos, xa que se quedan todos eses millóns e millóns sen executar, collan a nosa proposta. Se vostedes non teñen como executar eses fondos, nos estamos propoñendo cuestións en positivo. E sí, atraeremos aquí a defendela as veces que faga falla. Porque moitas veces, como xa pasou coa gratuidade das matrículas, o Partido Popular a veces ata por cansancio acaba aceptando propostas da oposición. Malo será que, aínda que isto sexa por iso, ao final, por un anuncio grandilocuente do señor Rueda, malo será que non consigamos que o Banco Público de Aluguer e, sobre todo, as garantías que iso implica para tantas persoas e a mobilización da vivenda baleira, que é o problema que temos na nosa comunidade autónoma, sexa unha realidade. Sobre a emenda? Sobre a emenda, señor presidente, non a imos aceptar. Grazas, presidente. Gracias.
Pois, rematado o debate, vamos a proceder ás votacións. Pechen as portas, por favor. E comenzamos votando, en primeiro lugar, as proposicións non de lei. En concreto, a primeira é do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Lara Méndez sobre a demanda ao Goberno Central, ao Goberno galego, dun acordo coa FEGAN co fin de incrementar o financiamento local. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente 69 máis 1, afirmativamente 33, en contra 37, queda rexeitada. Votamos agora do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de Miguel Ángel Viso, sobre a demanda que a Xunta debe dirixir ao Goberno Central para que adopte as medidas necesarias para defender os intereses do sector agrogandeiro na negociación do novo marco financiero europeo. Non se aceptan as emendas do Grupo Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Perdón? Sí. Non lle acepta a votación por puntos? Nada. Votamos. Perdón? Non se votaron as mocións. Non, vamos a ver. Estamos nela, dixe. Grupo Parlamentario Popular, iniciativa. Non, estamos nas PNLs. PNLs. Non. Eu dixen, empezamos por as PNLs. Estamos na PNL, vostede é consciente de que estamos na PNL. Non, é que a vida conta do que pasou estes días, demos a volta a todo isto. Entón, empezamos por as PNLs, a primeira quedou clara, e esta segunda tamén, é a do señor Viso, con 2 emendas, e vostede pide unha votación por puntos que non lle acepta. Entón, volvemos a votar. Votamos. Ahora a ver, non ves. Presente 69 máis 1, afirmativamente 45, en contra 25, polo tanto, queda aprobada esta proposición non de lei. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Secundino Fernández, sobre a proposta de resolución que se presenta co fin de rexeitar as palabras do Ministro de Agricultura a prol da ratificación urxente do Acordo de Libre Comercio Unión Europea-Mercosur e máis a demanda dirixida ao Goberno galego para que se opoña a este tratado. Votamos. Presentes serán 69 máis 1, non sei como, 69, vale. Afirmativamente 26, en contra 44, polo tanto queda rexeitada. Votamos agora a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña María Encarnación Amigo, sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno de España respecto da reforma do Estatuto Marco do persoal estatutario dos servicios de saúde. Non se aceptan as emendas do Grupo Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presentes 69 máis 1, afirmativamente 38, en contra 32, polo tanto queda aprobado. Votamos agora a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don José Manuel Golpe,
sobre as modificacións que debe impulsar a Xunta de Galicia nas características, mecanismos e procedementos do canon eólico co fin de mellorar o cumprimento dos seus obxectivos. Votamos. Presente 69 máis 1, afirmativamente 33, en contra 37, polo tanto queda rexeitada. E por último, votamos a do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia por iniciativa de don Aitor Bouza sobre a demanda dirixida ao Goberno galego para que cree no primeiro semestre deste ano un banco público de alugueiro de Galicia. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego que non se acepta. Votamos. Presentes 68. Presentes 69 máis 1, afirmativamente 7, 37 en contra e 26 abstencións, polo tanto queda rexeitada. Rematado aquí o das proposicións non de lei, pasamos á votación das mocións. Comenzamos votando a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa da doña Rosana Pérez sobre o nivel de eficacia das medidas que se están a tomar contra o furtivismo e contra a entrada de produto foráneo no sector pesqueiro e marisqueiro galego. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Popular que non se acepta. Votamos. Sí. Piden a votación por puntos. Acéptalle vostede os puntos. Que puntos quere separar? O 3 e o 5. Votamos en primeiro lugar os puntos 3 e 5. Da moción de Rosana. Puntos 3 e 5. Presente 69 máis 1, afirmativamente 32, en contra 38, quedan rexeitados. Votamos agora o resto dos puntos da moción. Votamos. Presente 69 máis 1, votan por unanimidade os 70, polo tanto queda aprobados. Votamos a moción do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña María Monserrat Prado Cores sobre a política de externalización dos servizos dentro da sanidade pública galega e as condicións do novo contrato asinado polo Sergas con Rivera Povisa. O primer punto como edición e o segundo non. Perdón? Comunícame a autora desta moción que a emenda do Grupo Socialista acepta o primeiro punto como engádega e o segundo non. Entonces, votamos esa... Perdón? No, di que non. Isto é un intercambio, isto é rápido, é fluido. Entón, bueno, votamos. Presente 68 máis 1, afirmativamente 24, en contra 37, hai 8 abstencións, queda rexeitada. E por último votamos a do Grupo Parlamentario Socialista
sobre o grao de adaptación da normativa autonómica en materia de prevención e extinción de incendios forestais ao marco legal estatal e ao seu cumprimento. Non se presentaron emendas, votamos. Presente 69 máis 1, afirmativamente 33, en contra 37, queda rexeitada. E por último, imos a votar o texto legislativo, que é a votación das emendas e do ditame elaborado pola Comisión Segunda, Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servicios sobre o proxecto de lei do clima de Galicia. En primeiro lugar, votamos as emendas do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente 69 máis 1, afirmativamente 32, en contra 37, hai unha abstención, quedan rexeitadas. Votamos agora as emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente 69 máis 1, afirmativamente 32, en contra 37, hai unha abstención, queda, polo tanto, rexeitada. E, por último, votamos o ditame da Comisión, coas emendas incorporadas, se for o caso, neste caso, pois, votamos. Presente 69 máis 1, afirmativamente 37, en contra 32, hai unha abstención e, consecuentemente, con esta votación queda aprobada a Lei do Clima de Galicia. E agora continuamos con a alteración do orden do día, que consiste nunha pregunta do deputado José Luís Ferro, do Grupo Parlamentario Popular. Cando queira. Quedarme aquí un momento. Señor conselleiro, máis ben, non? Señor conselleiro, ven hoxe vostede para dar conta dun dos compromisos máis relevantes asumidos pola súa consellería nesta legislatura. Avanzar cara a un gran pacto pola lingua, entendido non como un exercicio retórico nin como un acordo de mínimos, senón como unha aposta colectiva, ampla e duradeira polo futuro do galego. Compre lembrar que foi vostede que en nunha comparecencia a petición propia nesta Cámara anunciou a vontade clara e inequívoca de impulsar ese pacto. Un anuncio que non quedou nun titular nin nunha declaración de intencións, senón que se traduciu en feitos concretos e verificables. Desde aquel momento, a Xunta puxo en marcha unha folla de ruta baseada no diálogo, na participación e no consenso, consciente de que a política lingüística só pode ser eficaz construíndoa coa sociedade e evitando a confrontación. Nese marco sitúase a decisión de abordar a renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, aprobado por unanimidade neste Parlamento na sexta legislatura. Falamos dun instrumento fundamental que marcou durante anos a acción pública na materia lingüística, pero que precisaba ser actualizado para responder aos cambios sociais, culturais, demográficos e tecnolóxicos da Galicia de hoxe. Para renovar ese plan, a Xunta convocou a máis de 100 profesionais de ámbitos moi diversos: ensino, cultura, medios de comunicación, mundo digital, economía, ámbito social e institucional. Profesionais que traballan organizados en distintos grupos achegando coñecemento, experiencia e visión de futuro, co obxectivo común de adaptar o plan á realidade actual e facelo útil para as próximas décadas.
Ademais, este proceso complementase cunha rolda de contactos políticos e sociais sen precedentes recentes, reunións con todas as forzas políticas con representación parlamentaria e consultas cos sectores que participan activamente na promoción e difusión da nosa lingua. Un exercicio de escoita activa que demostra unha forma de gobernar baseada no respeto institucional e na procura de amplos acordos. Por iso, señor conselleiro, desde este grupo parlamentario queremos coñecer con detalle como está a desenvolverse este proceso. Queremos saber cal é o balance que fai o Goberno galego dos traballos que se están levando a cabo para a renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Cales son os principais avances acadados ata o de agora e que horizonte temporal manexa a Xunta de Galicia para culminar este traballo tan relevante e importante para o futuro do galego. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra o señor Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, o señor López Campos. Moi ben, moitísimas gracias, señora presidenta. Antes de nada, agradecer tamén ao voceiro do Grupo Parlamentario do Partido Popular e a Presidencia da Cámara a posibilidade de poder adiantar estas preguntas por cuestión da xenda e decirlle que xe nos trae aquí un asunto importante, non un asunto trascendente. O apuntaba vostede, señor Ferro, que un dos anuncios, dos compromisos máis relevantes, máis importantes que se adoptaron neste inicio da legislatura foi o de establecer un novo marco, un novo espazo de diálogo, de debate, sobre, eu creo que o aspecto máis importante, o máis diferenciador, máis trascendente da nosa lingua, da nosa cultura, que é o noso idioma. Creo que ese compromiso, nese pacto, tiñamos claro que debíamos de implicar non só a parte política, que por suposto ten que estar presente, e eu agradezco moito o traballo feito polas distintas formacións políticas, cada un na súa medida, pero tamén entendíamos que isto tiña que ser un pacto social. A lingua é o maior patrimonio de todos os galegos e as galegas e, por tanto, son eles, nada máis que eles, os que nos teñen que marcar tamén o camiño, a senda que temos que percorrer nos próximos anos. Por iso que non é só unha responsabilidade política, que sí, que o é tamén, senón que tamén é unha responsabilidade social. E para iso fixemos un chamamento para todas as entidades, a todos os colectivos da nosa sociedade, do país, que tivesen algo que decir, algo que aportar en este proceso. Teño que decir que a resposta foi extraordinaria, tivemos unha colaboración máxima por parte das entidades sociais e dos colectivos no ámbito da lingua, e isto eu creo que nos vai permitir construir unha estrategia, ese Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que é a ferramenta máis importante para establecer as estrategias de futuro de cara á nosa lingua. Teño que avanzarlle que, como ben sabe, se constituíron os grupos de traballo en esas 11 comisións, na que participaron en torno a 130 profesionais de reputadísimo prestixio. Se realizaron máis de 350 entrevistas e se mantiveron máis de 115 reunións con entidades. Trasladolle que en total se recibiron en torno a 1.400 propostas nos distintos ámbitos desas 11 comisións. E agora se está traballando na elaboración no peche desos informes sectoriais das 11 comisións para ser entregadas ao equipo coordinador, polo cal se pideu ampliación do plazo tendo en conta o gran número de propostas presentadas. Estas comisións traballaron, por suposto, con total autonomía, con total capacidade, e avánzolle que unha vez remate esa comisión coordinadora teremos os primeiros datos deste documento para iniciar unha nova ronda de contactos cos partidos políticos que esperemos que sexa nas próximas semanas. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Réplica, señor Ferro. Moitas gracias, presidenta. Señor conselleiro, quero comezar recoñecendo e poñendo en valor, por suposto, o valor da explicación ofrecida,
que confirma algo que desde este grupo xa viñamos sinalando, que o Goberno galego está a actuar con seriedade, con método e con responsabilidade nun ámbito tan sensible e tan estratégico como é da política lingüística. O balance que vostede acaba de expor demostra que a renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega non é un trámite administrativo máis, senón un proceso profundo, participativo e rigoroso. A implicación de máis deses 100 profesionais de distintos sectores é unha mostra clara de apertura e de confianza no coñecemento experto, afastándose de visións reducionistas ou ideoloxizadas. É especialmente salientable a vontade de consenso que guía todo este traballo. Cando outros optan pola confrontación permanente, a Xunta aposta polo diálogo político e pola construción de acordos amplos alrededor da lingua, entendida como patrimonio común de todos os galegos. Pensen como pensen e vivan onde vivan. Este proceso non renega do feito ata agora, senón que se construe sobre un pacto, sobre un plan aprobado por unanimidade neste Parlamento, respetando ese espírito de acordo e utilizando con realismo e ambición para dar resposta aos retos actuais, desde o uso do galego no ámbito digital ata a súa presencia na vida económica e social. Desde o Grupo Parlamentario Popular de Galicia estamos convencidos de que este camiño é o axeitado para fortalecer o galego desde a unidade, desde a convivencia e desde a confianza no futuro. Señor conselleiro, conte co noso respaldo para seguir avanzando nun pacto pola lingua que sirva para garantir que o galego teña máis presenza, máis prestizo e máis oportunidades nas próximas xeracións. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Muchísimas gracias, señora presidenta. Agradezcolle moito, señor Ferro, de verdade, a oportunidade desta pregunta e a posibilidade de poder dar as correspondentes explicacións. Eu estou convencido que este ano 2026 vai a ser o ano do gran pacto pola lingua en Galicia. Non me cabe ningunha dúbida. E o digo porque se vai a intentar facer co maior consenso posible, non debe de ser como debe de ser. Creo que esa parte do consenso político ten que levar aparellado tamén ese consenso social. E o digo tamén desde a sensación de que este proceso participativo que se desenrolou durante o ano 2025 pois creo que superou con creces as expectativas creadas. Creo que a resposta social, a implicación, a sensibilidade que houve por parte da sociedade galega foi máxima. Cúmplese o que viñamos aportando, viñamos dicindo que toda a sociedade galega ten unha sensibilidade moi marcada en relación á importancia do noso maior patrimonio, que é a nosa lingua, e por eso entendíamos que era importante testear, ver cal era o respaldo, cal era a implicación da sociedade galega. E esta foi, como decía antes, superando as expectativas, con esas máis de 1.400 aportacións, máis de 300 reunións que se mantuveron durante estes últimos meses. Creo que eso afianza todavía máis a realidade, a necesidade deste novo acordo, un acordo que, como ben apuntaba vostede, non parte de cero, un acordo que ven arrastrado desa primeira aprobación da Lei de Normalización Lingüística, da Lei de Normalización da Lingua, e ademais que parte despois dese acordo no 2004 do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Temos moito traballo feito, temos moito camiño andado, pero nos enfrentamos a un novo reto que temos que avanzar xuntos. É verdade que este traballo, este intenso traballo nos obriga a adaptar os tempos, os prazos, os traballos desas comisións para intentar, como decía antes, xerar o máximo consenso e para poñer no foco sempre a calidade dos traballos que estamos convencidos que o que derive deste novo marco, deste novo plan xeral da lingua galega marcará o futuro por vir da nosa lingua. Unha vez aprobado este plan, por suposto, a Xunta aplicará as medidas de xeito inmediato, aquelas medidas que teñan que ver coa xestión da propia Xunta de Galicia, aquelas que teñan que ver tamén co impacto destas medidas no ámbito da nosa sociedade, pero eso non quere dicir que non estemos traballando de forma simultánea nesta 95 e 26 tamén en medidas de impulso.
de aplicación inmediata no ámbito da lingua. Eso quere decir, ou acredita, o incremento de máis de 2 millóns de euros no orzamento da Xunta de Galicia, ademais de outro tipo de actuacións. Estamos ante un momento histórico para a futura da nosa lingua. Diante de nós creo que temos a gran oportunidade para garantir o seu futuro e, como sempre, estou convencido que a historia aquí valorará o feito por cada un de nós e a posición que ocupe cada un de nós. Espero que todos estemos a altura desta situación. Muchísimas gracias. Pregunta de doña Mercedes Queixas, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidente. Señor conselleiro, 15 meses escondéndose detrás da Comisión da Variación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega para non tomar ningunha medida a favor do galego. 15 meses sin derrogar o decreto de desgaleguización do ensino que lle piden todas as institucións e a inmensa maioría da sociedade galega. 15 meses negando a emerxencia lingüística que ditaminou o IGE. É vostede o portavoz do Goberno do Partido Popular máis antigalego da historia. Parabéns. Parabéns tamén, señor conselleiro, polo seu primeiro éxito á fronte da Consellería de Cultura. Conseguiu xa vostede que esta consellería fose a menos e sexa hoxe máis pequena e irrelevante. E como conseguiu? Pois renunciando a unha competencia estatutaria que define Galiza como o que é unha nación con identidade e con personalidade cultural propias. Unha renuncia cobarde, sen debate parlamentario, aprobada pola porta de atrás, que iso é o que é a lei de acompañamento, cun obxectivo: legalizar o abandono do patrimonio e baleirar o autogoberno de Galiza. Este é o seu éxito, conselleiro: avanzar na liquidación da identidade de Galiza como unha nación cultural. E a custa de quen o conseguiu? A custa dos concellos, afogados xa pola Xunta con competencias impropias e cada vez con menos recursos. Vostede cárgalles agora ao lombo a responsabilidade sobre a protección do patrimonio, cando sabe perfectamente que a inmensa maioría dos concellos galegos non teñen nin capacidade económica nin recursos técnicos e profesionais para asumilo. Porque, señor conselleiro, sen profesionais, sen técnicos, como se van responsabilizar os concellos da xestión e da protección do patrimonio? Quen vai decidir sobre as intervencións que o poidan afectar? O alcalde ou a alcaldesa de turno? Con que criterios técnicos? Con que formación? Con que supervisión? Vostede sabe perfectamente que está a abrir a porta á arbitrariedade e ao expolio do patrimonio cultural que é de todos os galegos e de todas as galegas. Iso si, díxolle vostede aos concellos. Quen precise recursos, que llos pida á Xunta. Desde o BNG preguntámoslle: a que Xunta? A mesma Xunta que creou o problema colapsando os servizos de patrimonio cultural por falta de persoal? A mesma Xunta que converteu a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural nun ente irrelevante e asfixiado económicamente e que para 2026 vai ter os mesmos 22 millóns de euros que tiña no 2009? A mesma Xunta que foi incapaz de elaborar un catálogo de patrimonio unificado en 16 anos, ou que foi incapaz de crear ou renunciou a crear un servizo de inspección do patrimonio? Unha última pregunta, conselleiro: con quen consultou vostede esta nova tempada de rebaixas outono-inverno para a protección patrimonial? Porque a FEGAM xa lle dixo que está en contra, o Consello da Cultura Galega xa lle dixo que está en contra, igual que a Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago, a Real Academia Galega de Belas Artes, os profesionais técnicos da Arqueoloxía, a Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego, etc. A quen beneficia esta renuncia das competencias do Partido Popular? Resposta do conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, don José López Campos. Moitísimas gracias, señor presidente. Señora Queixas, non sabía eu que era vostede a presidenta da Asociación Validadora de Galeguidades. Aquí quen era máis galego ou menos galego en función do que vostede aporta ou decida. Creo que se arrogan a certas competencias que eu creo que debían ser únicas, exclusivas dos veciños, do pobo galego, dos galegos e das galegas. Pero eu, como non vou a entrar en esa cuestión, xa sei cal é a estrategia do Bloque Nacionalista Galego, creo que xa está máis que demostrada, xa son ben coñecidos. Creo que vostede hoxe dá en ferro porque fala con un municipalista convencido. Eu tiven a sorte, a gran fortuna, unha das grandes fortunas que pode ter unha persoa, pois ser alcalde do seu pobo durante moitos anos. Non tiven a sorte e a fortuna de estar en primeira liña, sabendo cales son as realidades e as necesidades dos nosos veciños. Tiven a sorte tamén
de poder ser elexido a 34 veces, con 4 maiorías absolutas, polos meus veciños e veciñas da Estrada, para poder defender os seus intereses e poder entender como funciona a Galicia de verdade, non a Galicia que pode ver vostede, ao mellor, dende aquí, dentro do Parlamento, sino a Galicia do día a día, a Galicia das persoas. Sei de primeira man cales son os seus problemas, cales son os problemas no día a día os que se teñen que enfrontar. E, dende logo, o que si non teño, nin teño como conselleiro, nin tiña antes como alcalde, ese concepto tan denigrante que ten vostede dos responsables municipais. Acaba de facer vostede aquí unha intervención que me gustaría que fose escoitada polos representantes municipais, cando menos do Bloque Nacionalista Galego, que teñen moitos e a veces fan un gran traballo tamén no territorio e nos seus concellos. Gustaríame que escoitaran a súa intervención e o concepto que ten vostede, e por ende o Bloque Nacionalista Galego, do seu traballo, da súa capacidade, da súa xestión, da súa honorabilidade, da súa responsabilidade como xestores públicos, porque acaba de poñer vostede aquí no foco os alcaldes, as corporacións municipais, de incompetentes, de ineptos, de falta de sensibilidade co patrimonio de todos os galegos e as galegas. E eu teño que decir, e os defendo a todos, independentemente do seu cor político, do Partido Socialista, do Partido Popular, do Bloque Nacionalista Galego, que non hai ninguén que este máis apegado, máis cerca, máis próximo aos problemas dos seus veciños que os alcaldes e as alcaldesas de Galicia, para os que eu, dende logo, defendo o seu criterio e a súa capacidade. Diríalle máis, non lle vería nada mal que se dese un percorrido por esos concellos e coñeza a opinión, a idea dos alcaldes e alcaldesas no territorio e saiba realmente cal é a realidade desta modificación da Lei de Patrimonio e a quen beneficia. E só e única e exclusivamente esta modificación da lei ven a dar cumprida resposta ás demandas exixidas polos alcaldes e as alcaldesas de Galicia, polos veciños e veciñas, polos galegos e as galegas, de permitir unha administración máis áxil, máis eficaz e, ademais, por suposto, como comprenderá vostede, dende que sempre o neguen, estes cambios, estas modificacións veñen avaladas por os informes técnicos correspondentes que dan e acreditan que esta modificación é legal, é axustada e, dende logo, era necesaria para que os concellos galegos poidan seguir traballando en autonomía. Réplica, señora Queixas. Grazas, presidente. Señor conselleiro, vexo que segue vostede instalado no pacto do silencio do Partido Popular. Hoxe non responde ás preguntas que lle facemos desde o BNG despois de que o Grupo Parlamentario do Partido Popular teña vetado até en 2 ocasións a solicitude de comparecencia do Director Xeral de Patrimonio Cultural na Comisión de Cultura que fixemos desde o BNG. Que é o que teñen que agochar? Por que non falan claramente do que lle preguntamos? E mire, efectivamente, vostede non é un recén chegado á xestión política e lembrará, polo tanto, que non hai moito tempo vostede fixo crítica pública precisamente das exixencias de patrimonio da Xunta para restaurar, por exemplo, a Ponte Vella de Liñares do seu concello, unha ponte medieval protexida no catálogo de bens do Pexón. É dicir, que vostede, entre respetar os criterios de restauración de patrimonio da Xunta ou deixar arruinar a ponte medieval, vostede como alcalde efectivamente escolleu deixala arruinar e aí está con problemas cada vez máis graves estruturais e con esta polas silvas. Ese é o resultado da súa capacidade de xestión. Efectivamente, a quen pretende tomarlle o pelo, señor conselleiro? Os cambios que está a impoñer, que lles está a impoñer ás alcaldías, son para rebaixar as exixencias na protección do patrimonio, para que non haxa criterios técnicos unificados e ir facilitando así a desprotección do patrimonio. O patrimonio cultural, como acabamos de ver, foi para vostede un estorbo como alcalde da Estrada. Non hai máis que ver a situación na que está a Torre de Guimarei. E agora tamén é un estorbo como Consellería de Cultura, porque vostede podía ter escollido reforzar os servizos de patrimonio con máis recursos como están demandando xa dende hai moito tempo, mas preferiu renunciar ás competencias que lle confere o Estatuto, competencias exclusivas na xestión do patrimonio cultural, para abrirlle unha porta ao expolio do patrimonio cultural galego. Acaba de renunciar a sentir o orgullo de ser galego. E desde logo no BNG, sábeo perfectamente, acreditamos, igual que Castelao e Otero Pedrallo, en que se aínda somos galegas é por obra e gracia do idioma do patrimonio. Por iso o defendemos con orgullo e sempre.
Peche da pregunta, conselleiro Cultura, Lingua e Xuventude. Moitísimas gracias, señor presidente. Bueno, vexo que, señora Queixas, non cambian a estrategia. Primeiro disparan e despois preguntan. Eu lle vou a recomendar, non sei se tivo vostede a oportunidade, non vou ser tan ousado como vostede cando a veces comete ese atrevimento de preguntarme se leo moito ou leo pouco. Eu non vou a ser tan ousado en esta cuestión con vostede, pero si lle vou a deixar unhas copias deste documento, que espero que ao mellor non tuvo tempo suficiente para poder lelo, que se lle chegou a todos os alcaldes. Lle deixarei unha copia despois para que lea en profundidade e vexa realmente a quen vai a beneficiar esta modificación da Lei de Patrimonio, que está consensuada, que está pensada, que está validada, que está avaliada técnicamente, por suposto. Isto non foi unha ocurrencia deste conselleiro, nin dende logo teño nin a capacidade nin a estrategia de poder desvirtuar ou devaluar o patrimonio de todos os galegos. E, por suposto, lle exixo, lle pido, por favor, que analice unha vez analizada, me diga en que artigo desta modificación da lei existe ningunha sola desprotección do patrimonio. Fan vostedes sempre a mesma estrategia, non intentan confundir, intentan enganar a ciudadanía e intentan, equiparar o que significa a axilización co que vostedes entenden por desprotección. Esta é unha cuestión que ven seguramente derivada da súa falta de xestión. Vostedes nunca tiveron, en moitos casos, que xestionar nin que tomar decisións e, polo tanto, lles custa entender que un proceso de axilización administrativa non necesariamente ten que ser un proceso de desprotección do patrimonio. De feito, é que lle insto, e de verdade que arreto, a que me diga en algunha destas modificacións que establece esta modificación de patrimonio en un só sitio donde exista unha medida que signifique desprotección do patrimonio. En ningunha, só do seu articulado. De feito, dígolle máis, no único sitio donde existe algunha modificación en relación a este tema é para protexer todavía máis o patrimonio. Artigo 66, falo de memoria, quero recordar que se fala de que naqueles elementos catalogados donde os concellos pretendan facer unha demolición polo estado ruinoso das edificacións, necesariamente a través desta modificación se obliga a que exista un informe previo de patrimonio que antes non existía. Un criterio que vai directamente á protección do noso patrimonio, non a desprotección. É a única modificación no nivel de protección que existe en toda a lei. O resto é aclaración de competencias, o resto é detallar escrupulosamente cales son as accións que se poden acometer no patrimonio, que ademais están estudiadas, están validadas técnicamente para facilitar a xestión e o mantemento, e ademais está pensada para que a protección non leve aparellado seguramente o descuido do noso patrimonio, porque o que estábamos facendo é que moitas veces o exceso de protección, o exceso de burocracia impedía moitas veces a preservación axeitada do noso patrimonio. Por eso, eu creo que, para rematar, lle recomendaría, unha vez máis, que o lesen en profundidade, que o debatisen, e lle reto que me diga en algún articulado, en un só punto donde existe algún criterio, algún motivo que significa desprotección do patrimonio. Queda o reto feito. Está terminado o tempo, gracias. Gracias. Interpelación de doña Olalla Rodil, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre os compromisos orzamentarios do Goberno galego co desenvolvemento do Servicio de Axuda no Fogar e coa implantación do novo protocolo de prevención da violencia nos domicilios onde se presta. Para formular esta interpelación ten a palabra a señora Rodil. Grazas, presidente. Bon día a todas e a todos. Confirmaba agora quen era a persoa da Xunta, que todo o mundo sabe e decide libremente quen manda responder as interpelacións, iba a ser o conselleiro de Emprego. E creo que xa só a escolla da persoa que envían a esta Cámara, é dicir, para esconder tamén a Consellería de Política Social e a señora García no debate do sistema e do servizo de axuda no fogar que atende a máis de 23.000 persoas en Galiza, xa é toda unha declaración de intencións de que é o que pretende
pretende facer o Partido Popular co SAF. E digo isto porque hoxe desde o BNG traemos esta cuestión, esta interpelación sobre o servizo de axuda no fogar, sobre os dereitos das persoas dependentes, as persoas usuarias do servizo e tamén os dereitos das traballadoras que sosteñen co seu lombo o SAF en máis de 23.000 casas de galegas e galegos dependentes en Galiza e que o facemos ademais no contexto no que se produce estes días o debate a respecto do financiamento do propio servizo coa proposta que formulou a Xunta de Galiza de ir a 18 euros a hora en 2028 a achega que fan a Xunta e o Estado para o financiamento deste servizo esencial de atención á dependencia. Unha proposta que o Bloque Nacionalista Galego non apoiamos por insuficiente, porque non cubre o custe real da prestación, nin se achega tan sequera a ela, e non resolve os problemas estruturais que arrastra o servizo de axuda no fogar desde hai anos. Un servizo colapsado, con listas de espera inadmisibles e tremendamente precarizado, con condicións laborais e salariais das traballadoras que o sosteñen que son tremendamente inxustas. A proposta de financiamento da Xunta, insisto, 18 euros a hora en 2028 só afonda na quebra do propio servizo, pero claro, a Xunta, o Goberno do Partido Popular na Xunta non busca resolver o problema, á vista está que non quere nin asumir a máis mínima responsabilidade sobre o futuro do SAF e o único que buscan, dixo o propio presidente Alfonso Rueda hoxe pola mañá na sesión de control, é que deixemos de falar da situación na que se atopa o servizo de axuda no fogar. Que calemos a boca e quedounos hoxe meridianamente claro, pero tamén lles digo, señorías do Partido Popular e o propio Goberno do Partido Popular na Xunta, que o BNG vai seguir defendendo o dereito das persoas dependentes deste país a ter un servizo á altura do que merecen e necesitan e tamén unhas condicións de traballo dignas para as mulleres que, insisto, sosteñen co seu lombo este servizo esencial. Por iso non aceptamos a chantaxe que o Goberno do Partido Popular formulou aos concellos, e digo chantaxe porque era todo ou nada, ou aceptaban o que ofrecían ou, e cito literalmente, quedades como estades. Se non están de acordo, oíamolo onte mesmo na sesión plenaria, se non están de acordo que renuncien aos cartos, falando do diñeiro e do financiamento do SAF como se saísen os euros dos petos das carteiras do Partido Popular. Hai quen quixo someterse a esa imposición, alá cada quen, nós non. O BNG non vai deixar de defender e reclamar o que é xusto para as dependentes galegas e tamén para as traballadoras do SAF. E por iso seguimos defendendo o que levamos defendido sempre, que se cumpra a lei e que calquera incremento que se aplique teña, en primeiro lugar, que axustarse ao coste real do servizo. E 18 euros a hora en 2028, estamos en xaneiro de 2026, por se hai algunha persoa despistada ou un extraterrestre que aterrizara hoxe aquí, nin se achega sequera o que custa prestar o servizo de axuda no fogar hoxe, non dentro de 2 anos, agora. Entre 2022, que foi a última vez que se incrementou o financiamento do servizo de axuda no fogar, entre 2022 e 2025 o SAF pasou de costar na parte mínima entre 14 e 21 euros e medio a 22,7 e 28,58 euros a hora prestada. Depende da multiplicidade de realidades que se viven nos concellos galegos. Isto, insisto, hoxe en xaneiro de 2025 para a hora de SAF ordinaria, porque o financiamento da Xunta e do Estado non diferencia absolutamente en nada as horas ordinarias dos días festivos, eso ten moito a ver coas condicións laborais das traballadoras, págase absolutamente todo igual. Tampouco se diferencia entre concellos rurais e urbanos, como se costase o mesmo prestar o servizo en Cervantes como no centro da cidade de Lugo, nin as taxas de envellecemento da poboación, nin a dispersión poboacional, nada, nin as condicións de seguridade laboral das traballadoras do servizo de axuda no fogar, non se ten absolutamente para nada en consideración elementos esenciais que aumentan o coste da prestación do servizo. Tampouco ten en conta o financiamento que aportan a Xunta e o Estado, nin sequera a proposta que se formula, non ten en conta o colapso no que se atopa o sistema, nin as condicións de precariedade laboral que soportan as traballadoras.
E digo colapso porque a día de hoxe eu non sei se a xente sabe no seu concello cal é a lista de agarda que hai para acceder ao servizo de axuda no fogar de persoas que teñen, insisto, recoñecido por lei dereito a horas do SAF, pero que non poden acceder a ese servizo. Estes días, que está o foco posto nesta cuestión, saía a concelleira de Servizos Sociais da Coruña, da cidade da Coruña, do Concello da Coruña, tomo o exemplo que saía publicado na prensa, que hai 560 persoas usuarias atendidas no SAF da cidade da Coruña e 1.200 persoas esperando. Esta é unha realidade extensiva a todos os concellos de Galiza prácticamente. E todo iso a pesar da propaganda fogueteira na que navega tan ben e da que gusta tanto o Partido Popular e na que pretende afogarnos a todos, porque no ano 2021 a Xunta de Galiza, o Goberno do Partido Popular, a través da Conselleira de Política Social, firmaba un acordo coa FEGAM, semellante ao que intentan vendernos agora a todos, onde se comprometían, saben a que? 2021, a establecer os procedementos necesarios para poder maximizar a extensión do servizo 2021, co obxectivo de reducir ao mínimo o número de persoas que teñen dereito recoñecido por lei ao SAF, pero que non están a recibir o servizo. Saben cantas persoas hai na lista de espera do SAF en termos xerais en Galiza, desde 2022 a hoxe 2025, que é o último dato pechado, datos da Consellería de Política Social da Xunta de Galiza publicados no Inserso, 4.080 persoas máis. Esta é o escenario, a realidade que atravesan as galegas e os galegos, porque aí hai persoas de carne e oso, con nomes e apelidos, seguramente a moitas delas as coñezan as súas señorías, que teñen un dereito recoñecido no papel, pero que non poden exercer, que non poden acceder a él porque está absolutamente asfixiado e colapsado o servizo de axuda no fogar. E a pregunta, claro, vai facer a proposta de financiamento de 18 euros a hora en 2028 que formula a Xunta de Galiza que esas persoas poidan acceder ao SAF? Xa lle lo digo eu, non. Porque a súa proposta continúa facendo que teñan que ser os concellos os que soporten o sostemento económico dun servizo que non teñen que financiar porque o di a lei. E a lei é meridianamente clara. O servizo de axuda no fogar da dependencia, igual que todo o sistema de atención ás persoas dependentes, ten que ser sostido ao 50% entre a Xunta e o Estado. Nin sequera o concello con máis vontade de todo o planeta ten recursos económicos suficientes para poder acceder toda a poboación que ten dereito recoñecido por lei a facelo ao servizo de axuda no fogar. E hai outro elemento estrutural, dicía ao comezo, no que non pon unha soa solución a proposta de financiamento que fai a Xunta de 18 euros a hora en 2028, e que o único que vai facer é probablemente agrandalo e afondar aínda máis nesa precariedade laboral que é a que soportan as mulleres traballadoras do SAF. Traballadoras que reciben a día de hoxe, cas tablas salariais actualizadas conforme ao IPC de 2026, salarios base con 39 horas de traballo adxudicadas, salarios inferiores ao mínimo interprofesional, están en 1.200 e pouco euros de salario base. E que ademais tampouco vai permitir eses 18 euros a hora en 2028 atender necesidades urxentes do SAF como as que trouxemos tantas veces desde o Bloque Nacionalista Galego a esta Cámara, como garantir condicións de seguridade e saúde laboral a estas mulleres traballadoras que non teñen un centro de traballo, sino que os seus centros de traballo son os domicilios particulares das persoas usuarias e dependentes ás que atenden. E claro, eu cando vin esa proposta, esa chantaxe, esa imposición de financiamento por parte do Goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza, irremediablemente veume á cabeza que aconteceu neste país en xullo de 2025. Que foi o asasinato de Teresa de Jesús Lembrarán, traballadora do SAF do Concello do Porriño, asasinada mentras desenvolvía o seu traballo despois de ter posto un coñecemento tanto do Concello como da empresa para a que traballaba que quería deixar de prestar o seu traballo nese domicilio. Como se van garantir condicións de seguridade e de saúde laboral para as mulleres traballadoras do SAF con un infrafinanciamento que non dá nin un solo euro máis, nin sequera para levar á práctica as propostas que formula o Instituto de Saúde Laboral, de Seguridade e Saúde Laboral de Galiza, nesa proposta de protocolo que nunca
creo eu humildemente vai chegar a levarse a práctica. E dígolle por qué. Hoxe mesmo pola mañá, ás 10 da mañá, había na FEGAMP unha reunión e unha vez máis, desde que comezou todo este proceso, a Xunta de Galiza púxose do lado de fora, non hai ningunha soa persoa con responsabilidade política, con capacidade de decisión que represente a alguén da Consellería de Emprego, xa non digo, pero da Consellería de Política Social, non hai ningunha soa persoa desde as 10 da mañá na sede da FEGAMP sentada ali para intentar garantizar que as medidas de seguridade laboral que teñen que garantizarlle ás traballadoras auxiliares do Servizo de Axuda no Fogar vayan levarse á práctica. Eu pregúntome, entre as propostas da Xunta de Galiza, si remato, estaba, por exemplo, que donde haxa situacións de inseguridade vayan dúas traballadoras. Eu digo, como se paga o salario doutra traballadora se os concellos son incapaces de garantir o pagamento case das auxiliares que hoxe prestan o servizo do SAF. Eu, señor conselleiro, que non sei moi ben que é o que me ven dicir vostede hoxe aquí. Si lle digo unha cousa, o BNG vai seguir defendendo que é xusto e o que se merecen as galegas e os galegos, as de hoxe e as que veñen detrás, que é un servizo de axuda no fogar á altura do que se merece calquera persoa, que son unhas condicións de vida e de traballo dignas neste país. Máis nada. Moitas gracias. Para dar resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, don José González. Moi bo día, señorías. Bueno, señora Rodil, eu non lle vou tomar a mal que poña en dúda a miña capacidade para contestar a esta interpelación, como fai habitualmente a súa portavoz cando lle fai algunha consideración ao presidente da Xunta nas preguntas, non? Pero eu, me pasa moitas veces, digo, cando se ven aquí hai que centrar os temas, non? Porque vostede fixe un debate xeral sobre o SAF, pero eu quero acudir á interpelación, porque isto é unha interpelación, entón eu teño que respostar á interpelación que se me fai, por eso creo que son o máis acaído para respostar, non? Pregunta unha, señorías da interpelación, que medidas vai adoptar a Xunta para garantir o cumprimento e aplicación do protocolo de prevención, detención e seguimento ante situacións de violencia no SAF? Que parte da Xunta, señorías, xa responsable na configuración deste protocolo? Estuvo de acordo hasta a CIGA que o que era responsable na configuración deste protocolo do punto de vista técnico é ISGA. De quen depende o ISGA, señora Rodil? De min, da Consellería de Emprego, non? Por lo tanto, eu veño aquí a falar do tema da interpelación. Vostede, se quere facer unha causa xeral sobre o SAF, faga ou pida un debate xeral sobre o SAF, pero eu voulle contestar a interpelación. E a segunda pregunta, vai dotar os concellos de máis recursos económicos para poder aplicar medidas previstas nel? Pois vamos a falar do tema que nos atañe con esta interpelación. Entonces, para falar con propiedade, tamén por centrar o tema, decirlle que o Servizo de Axuda ao Fogar, sabe vostede tamén, é de competencia e xestión municipal, Lei de Servicios Sociais aprobada por un goberno do bipartito no ano 2009. Creo que hai que facer tamén fincapé nun aspecto importante, non? Que cando interveñen vostedes, e seguro que vai facer na réplica, tentan poñer en dúbida. A Xunta de Galicia, señorías, cumpre coas súas obrigas constitucionais porque somos fiéis a nosa terra por encima de ideoloxías e de polarizacións. Por lo tanto, permítame que lle diga que aquí se puxo en marcha un traballo, logo dese acontecemento desafortunado que vostede mencionaba, por suposto, para a elaboración dun protocolo de violencia para os traballadores do SAF. A Xunta de Galicia, a través do Instituto de Seguridade e Saúde Laboral, está totalmente, dixéramos, posta en marcha todo este traballo, que eu vou agora tamén detallar polo miúdo, porque parece que non fixemos nada dende o primeiro momento, non? O traballo se está realizando. Vostede mesmo aludiu hoxe a unha reunión na que di que non hai resultados, eu digolle que estaba ali, por certo, en representación do ISGA, a xerente do ISGA, que é a dela, que dixemos que é unha persoa con suficiente responsabilidade ao respecto. Hai unha primeira reunión, señorías, coa FEGAN, para facer este protocolo. A FEGAN pide a participación do ISGA. Esta reunión é en setembro de 2025, hai un primeiro borrador que se levou ao Consello, un informe a mediados de outubro e posteriormente se remitiu a FEGAN. Eu voulle dar a cronoloxía, porque vostede fala dun descoñecemento generalizado, eu creo que o bloque ten representantes na FEGAN, non? O 4 de novembro hai unha reunión do grupo de traballo do ISGA coa FEGAN. Se dá un plazo do 5 ao 12 de novembro para facer aportacións.
O 19 de novembro a FEGAN remite aportacións. Hai ese primeiro borrador, un borrador aberto, porque nós vamos nun ámbito de colaboración e o que pedimos é que fan aportacións. Fan aportacións, entre outros, UGT, Comisións Obreiras e a CIGA, señoría. O 22 de decembro, logo de recoller ese borrador a asumir todas as súas alegacións, hai un segundo borrador que foi remitido, como digo, ese 22 de decembro a FEGAN. O 20 de xaneiro hai a convocatoria, falalle gracia, pero eu estou respostando a súa interpelación e creo que, por respeto a este Parlamento, respostar a interpelación que se me fai, porque senón eu aquí tamén me poño a falar doutro tema, se lle parece. Bueno, señoría, eu escoiteina con atención, e se quere me poño a falar doutro tema, e podo falar de moitos temas, se quere falamos do tempo tamén, pero creo que por respeto aos que nos están escoitando, tanto as señorías como tamén os que nos podan escoitar fora neste Parlamento, pois que temos que contestar o que se lle pregunta, non? Decía que a convocatoria desta reunión de hoxe foi o 20 de xaneiro, e, bueno, tuveron unha reunión, amigo, que se me traslade que foi unha reunión certamente positiva no tema do que estamos a falar. Por lo tanto, colaboración, compromiso para facer un traballo que acerte o mellor posible no que se refire a un tema tan importante como é protexer as traballadoras do SAF, non? Eu quero facer fincapé tamén para dicirlle no meu ámbito de competencias que isto evidentemente, aínda que o ISGA ten feito este protocolo, é un protocolo que ten que ir da man dos prestadores de servicios, fundamentalmente dos concellos e das entidades ou empresas prestadoras do SAF, non? Pero tamén quero respostar, como non pode ser de outro xeito, a segunda pregunta, que é como vamos a dotar de medios, e tamén en relación co protocolo, porque esa é a pregunta, non? Bueno, en primer lugar, decirlle, estou seguro que o sabe, pero tamén trasladarlle que o ISGA ten unha estrategia de seguridade e saúde laboral de Galicia, Horizonte 2027, que conta cun orzamento, señora Rodil, de 56 millóns de euros para aplicar políticas nesta materia. Amplias, non só para este protocolo, non me malinterpreten, non? En 2025 reforzamos a labor do Instituto no ámbito de sensibilización, por darlle os datos, completo dunha trintena de campañas de prevención de riscos e 350 actuacións de asesoramento técnico. O que fai o ISGA no seu Consello Rector están todas as organizacións que mencionei antes e se fai todo de acordo. O que fai o ISGA é aprobar un plan de actuación. Estamos nestes momentos a piques de aprobar o do 2026. Con todos os interlocutores, como digo, que están no Consello Reitor. E en este plan, señora Rodil, respondendo a súa pregunta, dentro do orzamento, que é onde o ten que ver, do ISGA, hai unha campaña de promoción de prevención no servicio de axuda ao fogar, como non pode ser de outro xeito logo do que aconteceu, como digo, o ano pasado. Aí vamos a ofrecer pautas para a prevención e actuación ante situacións de violencia externa neste colectivo, tendo en conta a actividade. Pola técnica do ISGA se definiu esta actividade como actuación prioritaria e preferente, precisamente pola especial vulnerabilidade que ten. Ademais, en adición, se suma as actuacións orientadas ao personal de atención directa a persoas con dependencia e axuda no fogar. Pero eu teño que dicir tamén que, por entrar un pouco no que vostede dixo tamén, porque se falamos de esforzo presupostario, eu lembrolle que no ano 2026 o SAF destinánanse 148 millóns de euros, para que veña aquí o bloque a decir que esos non son cartos, que son miserias, De feito, e para rematar de contestar as súas dúbidas, nestes días, como sabe, que se acadou o acordo coa FEGAN co único voto en contra do Bloque Nacionalista Galego, efectivamente, pasamos de 12 euros a 18 euros no 2018, nun incremento progresivo que vai supoñer nesta legislatura un 50% máis posado. Hombre, eu creo que, como lle dixo o presidente, vamos a ver que fan os alcaldes e alcaldesas do Bloque fronte a este tema. Vostede dirá que é unha chantaxe, eu creo que é un esforzo importante de cartos de todos os galegos para cubrir un servicio esencial e creo que estamos facendo unha aposta moi importante. Eso sí que teño que decir que non é competencia desta Consellería, é competencia da Consellería de Política Social, pero do mismo xeito que veño respostar en ámbitos da miña competencia, digo que apoio totalmente a acción do Goberno galego e creo que se está facendo un esforzo moi importante. Por lo tanto, eu aquí, respostando e ceñíndome o protocolo, digo unha de dúas, señora Rodil. Ou veñen aquí a facer propostas que as poderon facer tamén a través da FEGAN, ou que veñen, como casi sempre, a facer ruído. Eu casi creo que hoxe veu aquí vostede a facer o ruído. Só lle había que ver a cara cando viu que non viña a Consellería de Política Social, que parecía que estaba preparada para darlle. Non lle digo con isto que me dé a min en segunda intervención, senón que simplemente eu digo e volvo a repetir que me limitei a contestar a interpelación. Creo que está suficientemente acreditado ao respecto
creo que, por respeto tamén a esta Cámara, é o que temos que facer en todas as nosas intervencións. Máis nada, e moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Rolda de réplica, señora Rodil. Grazas, presidenta. Eu, señor González, que creo que vostede ten toda a capacidade do mundo, mire, creo que o mellor exemplo de que vostede, como conselleiro de emprego neste asunto, non ten nada que dicir é que lle sobrou tempo. Faltoulle, empezar a sacarse coellos da chisteira para ver como enchíamos os 10 minutos que hai de interpelación, porque a vostede o servizo de axuda no fogar vinculado á dependencia non lle é competencia. O goberno é solidario e manda a quen quere. E dixeno na primeira intervención e volvo a repetilo nesta. Para min é a mellor mostra do que lle importa a señora Fabiola García como conselleira de Política Social e ao Partido Popular na Xunta de Galiza, o servizo de axuda no fogar, as persoas dependentes galegas e a situación na que se atopan as traballadoras da axuda no domicilio neste país. Iso é o que lle importa. Escondida. Bueno, realmente aquí, no edificio do lado, eso sí, para sacarse a foto, para poñerse diante dos medios de comunicación na presentación dun informe sobre pobreza que está agora mesmo, se non me falla a memoria e o dato, presentando Cáritas aquí ao lado. Cando todo o mundo sabe que aquí hai modificacións, como acabamos de ver, da orde do día para poder axustar as axendas. E digo isto por unha cuestión, porque eu xa levo un tempo aquí traendo o servizo de axuda no fogar desde múltiples perspectivas, traendo a necesidade de protocolos de prevención de situacións de violencia, de protección e seguridade laboral para as traballadoras do SAF, é a primeira vez que ven responder alguén sobre esta cuestión que non é da Consellería de Política Social. Pero, insisto, é a mellor mostra de que a señora Fabiola García, a conselleira de Política Social e o Partido Popular na Xunta de Galiza, a dependencia, os dependentes e as traballadoras do SAF lle importan un pimiento. E a outra demostración diso, e dixémolo desde o primeiro momento, é que nas negociacións dese protocolo non hai ninguén da estrutura da Xunta de Galiza que teña capacidade de decisión política para poñer, por exemplo, máis recursos económicos encima da mesa, que é a única maneira de garantir que se poidan levar a cabo as medidas de protección que propón o ISGA nesa proposta de protocolo. Señor González, e volvo a dicirlle o mesmo. Como se vai acompañar con dúas traballadoras nun domicilio en situacións onde se dea violencia se non hai capacidade económica e financiera para prestar nin sequera o servizo nas condicións en que está hoxe na inmensa maioría, por non dicir a práctica totalidade, dos concellos galegos? Como se vai garantir, por exemplo, outra das propostas que está nese protocolo, que cando non se poida resolver a situación de conflitividade se lle ofreza a esa persoa dependente ir a outro recurso como unha residencia se non hai prazas públicas en residencia de maiores e hai miles de persoas en Galiza que están recibindo unha axuda económica para poder pagar na privada o que o ámbito público, toda a rede pública de residencias ou concertada non lle pode ofrecer. Eu, señor González, creo que o que se merecía esta interpelación non o bloque, que o bloque aquí é un intermediario da realidade. O que se merecen as persoas dependentes galegas, as que están hoxe en situación de dependencia e as que vamos estar en situación de dependencia mañá, o que se merecen esas persoas é ter uns servizos públicos de coidado, de garantía de dereitos fundamentais, de benestar á altura das nosas necesidades. E a proposta de financiamento que hai en riba da mesa, que é unha chantaxe e é unha imposición, e oímolo aquí, nesta sesión plenaria, se non o queren que renuncien a eles como se os cartos saliran dos petos e das carteiras do Partido Popular, cando é unha obriga legal, porque establece a Lei de Dependencia de 2006, que o Servizo de Axuda no Fogar de Dependencia se financie o 50% pola Xunta e polo Estado. E fálame vostede do que pon, efectivamente, destinado ao Servizo de Axuda no Fogar, de fondos propios da Xunta e transferencias do Estado
Estado en materia de dependencia para 2026, do que pon o papel ao que logo se executa, señor González, xa llo digo eu. Desviacións de crédito, recortando ya ese orzamento en 2025, detraeron 17 millóns de euros, en 2024 18 millóns de euros. Por que? Pola incapacidade absoluta dos concellos deste país para poder prestar máis horas, porque non teñen nin recursos materiais, nin humanos, nin sobre todo económicos para poder facelo. Eu que traía tamén propostas, por suposto, nós sempre poñemos propostas en riba da mesa. Sabe cando trouxo o BNG aquí que había que facer protocolos de seguridade ante situacións de violencia no Servizo de Axuda no Fogar? No 2021. Vostede estaba nesta Cámara. Sabe que votou vostede, señor González, en contra de facer eses protocolos? Entón, home, que quere que lle diga? A boas horas mangas verdes. Veñen vostedes cunha proposta de protocolo por parte do Instituto de Saúde e Seguridade Laboral. Tuvo que morrer unha muller para que a Xunta de Galiza lle parecese que había que poñerse maus á obra traballando en medidas de prevención da violencia e protección das traballadoras. Eu o que agardo, de verdade, yo digo, é que a xente siga defendendo o que é xusto. E o que é xusto é que se financia o 50% e hai un alcalde aquí, o 50% entre a Xunta e o Estado o Servizo de Axuda no Fogar. Eu traía, insisto, e con isto xa remato, Presidenta, dúas propostas. Unha, o que levamos reiterando desde 2004, que se incremente ese financiamento a 17 euros a hora con carácter retroactivo a xaneiro de 2025 para cubrir as licitacións e ao horizonte de 20 euros a hora en 2027 e que se cumpra ao 100% o financiamento por parte da Xunta e o Estado en anos posteriores, como di a lei. E para iso, a proposta que formulamos e que traeremos na moción que se artelle unha estrategia legal, e aí contarán co apoio do Bloque Nacionalista Galego para reclamar xudicialmente o que o Estado español lle debe a Galiza en materia de dependencia. Terán todo o apoio do BNG para reclamar o que é xusto e o que é de dereito para as persoas deste país. máis nada. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Moitas gracias, señora presidenta. Bueno, ahora que levo aquí xa neste Parlamento uns cuantos anos, me acabo de enterar que o nivel da intervención depende de se esgota ou non o tempo, señorías. Bueno, pois ese é o nivel, O sea, se non falamos de minutos é que non é importante o tema. Temos que esgotar o tempo todos. Non se preocupe que eu podo falar neste tempo dentro do ámbito da interpelación que se me fixo e, polo tanto, eu me vou dedicar a falar do que se me interpelou. E, por outra banda, tamén, que é moi recurrente isto, señorías, no bloque, porque todo o arranxan con 200 millóns de euros de plan. Se hai problema nun lado, 200 millóns, se hai noutro, 200 millóns, se hai noutro, 200 millóns. Pero que non saben que os cartos públicos saen do peto dos galegos e galegas, señorías? De aí saen, igual vostedes que non tuveron moitos anos, grazas aos galegos e galegos que votan, a responsabilidade de gobernar non se dan conta precisamente de onde veñen eses cartos, Mire, señora Rodil, eu digo yo dende o aprecio e o respeto, señora Rodil, digo yo dende o aprecio e o respeto. A indignación permanente fai que perda credibilidade. A indignación permanente fai que perda credibilidade. Eu rematei a miña primeira intervención dicíndolle en relación con este protocolo, e por certo, fa un inciso, revise cando deixei de ser eu diputado, que no 2021 xa non era diputado. Bueno, pero os conselleiros, ata onde eu sei, señorías, non votan. Bueno, igual, me estou confundido, vamos. Bueno, eu falei de diálogo, de debate, de colaboración, de aportacións, o ISGA, dentro do grupo de traballo creado pola FEGAN, pero o bloque antepón sempre ideoloxía a todo o demais, é que non hai nada máis, e o que hai aquí neste caso é unha indignación que non creo que sexa o tono do debate no que estábamos falando. Mire, dentro do goberno galego eu tamén, porque todos temos xente, todos vivimos no territorio, sabemos a importancia do SAF, somos totalmente conscientes do importante que é o SAF, e por certo, falarei despois, pero collo o guante de que o bloque nos vai a apoiar na demanda dos 2.900 millóns de euros que nos debe o goberno central nesta materia, que eso sí que son cartos, Pero no ámbito do SAF e no ámbito das competencias deste que está falando aquí, eu o que pedín é que ese protocolo se pusera canto antes pois en marcha e, sobre todo, outra cousa, sempre como fago
no meu ámbito de competencias con maior colaboración co resto, dixéramos, dos implicados, neste caso, a través da FEGAN. Como lle dixen antes, os recursos públicos son limitados e hai que xestionalos, creo, os do PP, o goberno galego se ten acreditado, con cabeza e criterio. Eu creo que neste debate probablemente o que nos separa é que nós, a diferencia de vostedes, e de logo dos seus socios do Goberno Central, non pregoamos pan para hoxe e fame para mañán. Nós somos conscientes de que dos mesmos recursos dos cales en gran parte se dota o SAF, tamén se dotan, señorías, outros servicios esenciais, como son a sanidade, a educación ou a dependencia residencial, e que estamos a falar dun volumen de cartos públicos absolutamente extraordinario. O que teño que dicir tamén é que a priorización do gasto é unha decisión política lexítima, é unha decisión que ten que tomar quen goberna. E foi esa decisión a de incrementar, e creo que dun xeito moi sustancial, a financiación autonómica do SAF durante a presente legislatura. Por recordarlle, hasta de agora 12 euros. No 2026, 16 euros por hora. E lembren que no 2026 están orzamentados 148 millóns de euros, do que estamos falando, de 17 euros en 2027 e 18 euros en 2028. Eu creo que é unha proposta, un esforzo orzamentario moi importante. Por certo, un esforzo orzamentario, eu non estuve presente, pero que foi así, aprobado por maioría na Comisión Executiva da FEGAN, eso sí, co voto en contra do Bloque. Trátase, señorías, dun paso importante na negociación entre a FEGAN e a Xunta, e, sobre todo, de cara ao apoio directo aos concellos neste eido. E, adicionalmente, tendo en conta, como xa dixen, e repito agora, a desatención a que estamos acostumados por parte do Goberno Central. Eu, simplemente, non por acabar o tempo de intervención, senón por aclararlle e volver ao obxecto da interpelación, decirlle que este protocolo que me din, porque eu falei coa xerente do ISGA antes de vir aquí, me din que se avanzou hoxe na reunión de xeito moi positivo, na que, por certo, había representantes tamén de política social, este protocolo logo vai ter que contar coa participación. Non dá calado, mira que eu respetei mentras ela falaba, digo, ten que ser logo aplicado polos prestadores de servicios, son basicamente os concellos tamén as empresas concesionadas, por lo tanto, as empresas prestadoras do SAF. Eu repito que no que se refire ao protocolo, o orzamento do ISGA contempla neste ano 2026 as actuacións que sexan necesarias para a súa implantación. No que se refire ao financiamento do SAF, creo que quedou aquí claramente explicitado que nós apostamos por ese incremento de financiamento, o Bloque non o considera suficiente, bueno, ese é o punto central do debate. Eu o que remato é pedíndolle, como lle dixen xa antes, é que hai que preguntarnos todos, porque agora estamos vendo que todos son bonos e todos son aprobacións no Goberno Central de moitos cartos para moitas cousas, pero cando vai cumprir os seus deberes para con Galicia? E vostede, e eu seguro que a conselleira de Política Social pensa o mismo exactamente que a min, agardo que sexa así, porque como di o presidente, tan bravos aquí, tan mansos alá, que o Goberno Central asuma a súa responsabilidade coa lei de dependencia e que aporte ese 50% de financiación. Pero remato aquí agora dicíndolle, señorías, que ese compromiso, e aquí sí que falamos de cartos, son 2.900 euros que lle deben aos galegos e ás galegas. De que estamos falando aquí de negociación da Xunta de Galicia en relación co SAF cando isto se debe polos seus socios de goberno e polos representantes do Partido Socialista. Por lo tanto, eu pido que, por favor, isto se cumpra e se, evidentemente, se dote financieiramente a Xunta de Galicia con estes cartos e dentro da competencia que temos como Goberno galego, pois asumiremos todas as consecuencias que tenemos que asumir ao respecto en cuanto ao financiamento. Señorías, máis nada e moitas gracias. Gracias. Interpelación de doña María Monserrat Prado Cores, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre as medidas postas en marcha polos Sergas no marco do Plan Galego de Saúde Invernal. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Prado. Grazas, presidente. Moi boa tarde. Boa tarde, conselleiro. Mire, hoxe pola mañán, na sesión de control, o presidente da Xunta, a voceira do BNG, señora Ana Pontón, preguntáballe polas medidas a tomar para solucionar os graves problemas da situación sanitaria en Galiza, non? E tuvo a indecencia de non contestar absolutamente nada, non?
unha indecencia e unha falta de respeto aos galegos e galegas que están sufrindo as consecuencias das políticas sanitarias e que ven como presidente do seu goberno non ten nada que decir ao respecto nin aportar absolutamente ningunha solución. Absolutamente ningunha solución. Por iso eu agardo que vostede non vaya polo mesmo camiño e teña algunha alternativa, non? Porque, mire, como cada inverno, as enfermedades respiratorias puxeron ao límite o sistema sanitario galego, non? Porque a sanidade pública galega está tensionada permanentemente, especialmente os centros de saúde, as urxencias hospitalarias, os PACs, xa non teñen profesionais para o día a día, menos para atender un aumento da demanda, non? E xa non digamos diante do que pode ser unha epidemia como a gripe. Están os equipos humanos esgotados, aos que, por única alternativa, vostede, como máximo responsable de sanidade, o único que fai é pedirlle máis esforzo. Pedirlle máis esforzo. Pedirlle que traballen un día máis, pedirlle que traballen unhas horas máis, pedirlle que salgan dunha quenda de garda e que fagan outra quenda de guarda. Co cal os profesionais están ao límite, non? E a poboación sufre esas consecuencias. Sufre as consecuencias de non haber profesionais e de que estes non están en condicións para poder prestar unha atención sanitaria de calidade, non? Atrasos para conseguir citas no centro de saúde, de semanas, atrasos e horas de espera nos PACs, atrasos e horas de esperas en urxencias para ser atendidos, para conseguir unha cama, non? E isto que dá é, efectivamente, unha desatención e, polo tanto, ten consecuencias. Ten consecuencias porque unha persoa que non está ben atendida, que non está atendida polo número de profesionais que debería e no tempo cando precisa, ten consecuencias na saúde e na vida das galegas, señor conselleiro. E, polo tanto, o primeiro que lle queremos preguntar é en que consisteu o plan de inverno que puxo en marcha o Partido Popular na Xunta de Galiza para atender a sobredemanda que todos os invernos se produce. En que consisteu? Porque os profesionais non coñecen que lle presentaran absolutamente ningún plan de inverno, ningunha das xerencias. Non coñece ningún plan de inverno. O que din é que eles non lle presentaron. Bueno, o BNG reuneuse con varios xuntas de persoal. E o que ali nos claro, a xunta de persoal só son os representantes lexítimos dos traballadores elexidos democráticamente, que vostede non respeta. E acaba de facer unha mostra clarísima desa falta de respeto. Cando dixo xuntas de persoal, que fixo o conselleiro? Claro, pois son os representantes lexítimos, os que vostedes deberían respetar e ter como interlocutores, porque ese é o que di a lei. Ese é o que di a lei. Bueno, pois claro, vostedes lo pasan por arco del triunfo. Bueno, pois non o coñecen. O que nos trasladan é que non coñecen eses plans de inverno. Entonces, cal foi o plan de inverno para garantir unha atención digna aos galegos e galegas cando o precisan? Non lle fixeron chegar os profesionais. Non coñecemos ese plan de inverno, o que sí conocemos é a situación. O que sí conocemos é a realidade. E vou facerlle unha realidade cos diputados e diputadas do BNG que están aquí en este hemiciclo, que representan, son exemplo da pluralidade da situación no país, porque cada un e cada unha é dun sitio diferente. E hoxe fixemos unha proba en tempo real de cal é a situación para acceder ao seu centro de saúde. E vou dicirlle, Cristina, leva 5 anos sin ter médico asignado. Cada vez que precisa atención, atende un diferente, ten que ir presencialmente porque non lle dan cita telemática. Iria Carreira, no mes de febreiro só ten cita para un día no seu médico de cabeceira. Luis Bará e Saleta dentro de 9 días. Paulo Ríos, Mon Fernández e Iria Taibo dentro de 11 días. Iria non ten cita para a matrona, e para o control de saúde do seu neno só ten un día en febreiro. Mercedes Arianda dentro de 8 días. Eu mesma estuve agardando 13 meses para unha endoscopia. Non teño cita para unha analítica no meu centro de saúde. No Cunqueiro, 700 urxencias atendidas nun día. No Chus, 500 urxencias atendidas no día. No Chuac, urxencias desbordadas. E teñen convertido en estrutural os corredores. Teñen convertido en estrutural. Unha persoa que está nun corredor xa ten o sitio, está no posto 1, no 2 ou no 3 como se fora
un espacio máis. É unha auténtica barbaridade, unha auténtica barbaridade. No Hospital do Salnés xa non fan ecografías, deríbanas todos, como non, ao Quirón. Como non ao Quirón. E quen se nega a ir ao Quirón, que pasa? Que leva anos, máis dun ano agardando, pode darlle nomes, máis dun ano agardando. Montecelo e Cunqueiro quedáronse sin camas para abrir en este pico invernal. PAC de Cangas ou da Guarda tuveron días non ter ni un solo médico. Manolo ten indicación de realizar revisións dunha doenza grave cada 6 meses. Tocáballe revisión en xaneiro de 2025. Despois de bastantes reclamacións, ten a revisión para este mes de febreiro, máis dun ano despois de cando lle tocaba. Ramón está agardando por unha proba diagnóstica diante dunha sospeita de cancro, por unha resonancia magnética urxente diante dunha sospeita de cancro, desde novembro. Podo dicirlle, señor conselleiro, un veciño de Soutelos de Nova de hoxe morre agardando unha ambulancia que tardou 40 minutos. Isto pasa un día sí e outro tamén, non sempre salta aos medios de comunicación. Esta é unha nova de hoxe. Ou era esta, ou denuncia que a súa nai morreu en urxencias, máis de 3 horas de espera. É moi duro ver morrer a túa nai en urxencias e ser atendida por un médico por falta de persoal, estar saturados, ver a túa nai agonizando nun corredor de urxencias. Esta é a situación, señor conselleiro, e voulle poñer algo máis. Onte houbo un grave accidente aquí na P9, con múltiples vehículos involucrados. Dentro das persoas afectadas, 2 diputados deste Parlamento ao que, de novo, o BNG lle desexa pronta recuperación. Pero que pasou, señor conselleiro? Que para chegar unha ambulancia medicalizada tardou 30 minutos. A única que hai en Santiago. E que máis pasou, señor conselleiro? Que non está operativo o helicóptero de emerxencias. De novo, non está operativo e vostedes non lle exixen á empresa que estea operativo. E un helicóptero, afortunadamente as lesións non eran cuestións de vida a morte, pero se chegaran a ser, o helicóptero desde Lavacolla estaría no sitio do accidente en 5 minutos e unha ambulancia medicalizada tardou 30. Esta é a situación real da sanidade pública no noso país, en tempo real. En tempo real, non estou falando de datos de hai non sei cantos meses, estou falando en tempo real, señor conselleiro. E, polo tanto, isto non é casualidade. Sabe, isto non é casualidade, porque é consecuencia das políticas sanitarias do Partido Popular. Porque Galicia é a segunda do Estado que menos inviste en atención primaria, só por detrás de Madrid. Ten un número máis baixo de médicos de familia nos últimos 15 anos. Datos dado por vostede, señor conselleiro. Galiza sitúase por debaixo da media do Estado en número de especialistas en medicina familiar e comunitaria. A atención primaria conta con menor número de prazas nos últimos 15 anos. É a cuarta pola cola dos que peor pagan ao persoal. A media de espera para o médico de familia é de 8, a media, porque hai meses enteiros como acabamos de comprobar. Según o barómetro sanitario, o 20% dos doentes que necesitan unha consulta en atención primaria afirma que non a conseguiron. O 38% que acudiron a urxencias. Que, diante desto, menos sanidade pública, hai un aumento de recursos públicos para a sanidade privada. En este ano, concertos, 261 millóns de euros, que lle sumamos o canon que hai que pagar do Álvaro Cunqueiro, estaríamos en 341 millóns de euros. Que o 40% das altas dos hospitais privados galegos financiase con cartos públicos. Isto é un informe do Ministerio. Ou que unha parte importantísima das ambulancias maiores ambulatorias, os sergas derivan aos hospitais privados, e son pagadas máis do 50% con cartos públicos. Estes son os datos, efectivamente, que a taxa de temporalidade, señor conselleiro, en enfermería é do 54%. Non teñen profesionais. Resulta que teñen o 54% na temporalidade. E o 48% de profesionais de medicina, o 48% tamén na temporalidade. E entón, señor conselleiro, vai vostede a explicar en este Parlamento que medidas van poñer en marcha
para atender aos galegos e galegas, lembrolle 360.000 galegos e galegas en lista de espera hospitalaria. Sí, señor conselleiro, vai algunha vez hoxe, por exemplo, a explicar algunha medida para solucionar os problemas da sanidade pública de Galiza, ou van seguir botándolle a culpa ao empedrado ou agardar, como dixo o presidente da Xunta e vostede mesmo, que estes picos da gripe, ter persoas nos corredores, atendidas nos corredores, morrendo nos corredores, pero é normal, pasa todos os anos. Pois xa lle digo que non é normal, que a xente non acepta como normal e que este domingo Compostela vai ser un clamor exixíndolle rectificación e defensa da sanidade pública do noso país. Gracias. Resposta do conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Camaño. Bueno, grazas, presidente. Boa tarde a todos. Novamente, señora Prado, teño que lamentar que esta interpelación naza do seu interese non de mellorar a sanidade pública galega, sino máis ben de denigrala e denostala. Non hai outra maneira de entender a paisaxe catastrofista, dramático, de batalla, con a exhibición, ademais, das citas que solicitan os parlamentarios do seu grupo. Bueno, que máis dá? Sexa verán, sexa inverno, para vostede todo sempre está mal, obviando a alta calidade dos servicios de sanidade pública galega. En todo caso, gustaríame empezar explicando algo moi sinxelo. É evidente que no inverno sempre aumenta a demanda asistencial, porque medran as infeccións respiratorias e tamén medran as descompensacións de patoloxías crónicas, tanto respiratorias como cardíacas. Neste inverno houbo días complicados, de maior presión asistencial, como todos os anos por estas datas, e nada que fose urxente, señoría, quedou sin atender. A mellor é que vostede, iso non o sabe, como tamén pode ser que non saiba que os sistemas sanitarios de toda España están a padecer as consecuencias das folgas médicas contra o Estatuto Marco que impulsa a ministra de Sanidade. Unha cousa son as infeccións respiratorias propias de todos os invernos e outras son as folgas reiteradas de médicos. Non é o mesmo. A diferenza, señora Prado, está en dúas cuestións fundamentais. A primeira delas está precisamente nese Estatuto Marco do Goberno Central ao que vostede non se referiu. Porque por culpa do Estatuto Marco do Goberno Central, a sanidade pública galega e as demais comunidades están a verse inmersas nunha espiral de folgas de facultativos que obrigan a pospoñer miles de atencións a pacientes en cirugías, probas diagnósticas e consultas. Estamos a falar, nada máis e nada menos, que de máis de 80.000 actos asistenciales suspendidos por mor da folga contra o Estatuto Marco só entre os meses de decembro e xaneiro. De verdade, cree vostede que 4 días de folga médica en decembro, 2 días de folga en xaneiro e a semana de folga que os médicos teñen convocadas todos os meses de aquí ao verán van a pasar sin ter consecuencias e impacto na asistencia sanitaria de todas as galegas e galegos, non? O que directamente non lle preocupa porque non lle pode botar a culpa xunta, ao igual que me pode explicar a min e a todos os galegos por que o BNG non levanta a voz contra un texto do Goberno Central que o Sindicato Nacionalista parece, eso sí, que receita. Non sei se vostedes están un pouco descompasados. A segunda diferencia da que lle falaba radica en como se responde ante situacións complexas. Este Goberno faino con planificación e con responsabilidade. Así actuamos ante as vagas anuais de infeccións respiratorias. E fronte ao seu ruído, vou expoñer con rigor e con datos que o Servicio Galego de Saúde preveu, se anticipou, planificou, reforzou e coordinou a resposta asistencial fronte á maior demanda da época invernal. Mire, o plan de inverno, que está publicado,
está publicado o plan de inverno, é unha folla de ruta completa que combina prevención, seguimento epidemiolóxico, organización asistencial, reforzo de recursos e monitorización continua do que pasa en cada unha das áreas sanitarias. A súa finalidade é clara, garantir que cando a demanda sobe, a atención se siga prestando con calidade, con seguridade e coa mellor organización posible. E iso tradúcese en algo fundamental, que o sistema sanitario no seu conxunto funcione axeitadamente. Señora Parado, non sei se se lembra, pero pusemos en marcha o Plan Sanitario de Inverno a mediados de novembro, semanas antes de que o Ministerio de Sanidade convocase o Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde para abordarlo. Isto, que yo sepa, é planificar. Isto é anticiparse. Ao igual que a prevención e planificación é a campaña de vacinación, ou non? Campaña de vacinación que iniciamos en setembro e permitiu que máis de 882.000 galegos e galegas se inmunizasen fronte á gripe e que se reforza con accións extraordinarias cando as infecciones adiantan ou intensifican. E tamén planificación e a rede de vigilancia que establecemos coas farmacias Sentinela. Permite anticipar o incremento de procesos respiratorios na comunidade cos datos de venta de medicamentos vinculados a infeccións respiratorias. E así, conforme a previsto nos informes de seguimiento e sistemas de vigilancia epidemiolóxica, afrontamos mellor preparados o pico de demanda asistencial que foi asumido polos servizos de urxencias hospitalarias e atención primaria. Esa planificación permítenos que a atención primaria, os puntos de atención continuada e hospitais actúen con criterios clínicos por diante e co obxectivo de que cada persona sexa atendida no recurso adecuado a seu nivel de gravidade. Cando se falan de urxencias no inverno, é clave entender esta arquitectura. Un sistema sanitario sólido non é o que mete todo no hospital. É o que resolve moito antes, preto de casa, con profesionais que filtran, diagnostican e resolven, derivando só cando é necesario. É aquí onde se desmonta o primeiro dos seus relatos alarmistas, porque a rede extrahospitalaria de urxencias funciona. Pese ao que poidan decir, os datos amosan que os PAC e a atención primaria estiveron a soster unha parte decisiva da demanda sanitaria urxente, resolvendo neste nivel a maioría das urxencias. Exemplo, área sanitaria de Vigo, entre o 23 de decembro e 6 de xaneiro. Os 9 puntos de atención continuada atenderon 14.579 urxencias, cunha capacidade de resolución de alrededor do 90%. Área sanitaria de Lugo, Mariña e Monforte de Lemos. 18 PAC asumiron 11.560 urxencias entre esas feitas, o que supón case 800 asistencias ao día fora dos hospitais. Área sanitaria de Coruña, OC. Os PAC atenderon 13.956 urxencias no Nadal, por riba das registradas no principal hospital da área, e con unha derivación ao hospital por debaixo do 7%. Estes datos evidencian que a rede de atención primaria soportou unha carga moi importante, evitando que todo rematase en urxencias hospitalarias, e tamén que as derivaciones aos hospitais se fan cando hai criterio clínico e necesidade, non por rutina. E, por suposto, cando a presión aumenta, tamén os hospitais están preparados. E este inverno, como sempre facemos, habilitamos recursos cando foi preciso. Para que se faga unha idea, nesta tempada tivemos unha capacidade hospitalaria que chegou a 7.007 camas. Habilitamos 250 camas máis que durante o inverno anterior. Atendérose 150.961 urxencias hospitalarias, as mesmas atencións que o ano pasado e menos que os anos previos. Non é propaganda, senón xestión e planificación, grazas a que contamos cun plan de contingencia que inclúe os reforzos dos recursos e dos espazos extraordinarios cando resulta preciso. Isto demestra que a sanidade pública galega está preparada e funciona, e que é capaz de facer fronte ao incremento de demanda asistencial e dar unha resposta axeitada e coordinada. E iso aínda a pesar das consecuencias das folgas de médicos contra o estatuto marco do Goberno de España, que están a impactar de maneira brutal no noso sistema sanitario público. Señorías, se falamos de momentos de máxima presión asistencial e de responsabilidade política, tamén deberían vostedes mirar cara a ese lado, decatarse do que está a ocorrer no conxunto do Sistema Nacional de Saúde. Porque esas protestas contra o Estatuto Marco promovido polo Ministerio de Sanidade provoca paros que afectan de maneira directa a asistencia sanitaria, consultas, probas diagnósticas
e intervencións. E o máis preocupante é que esa conflictividade non aparece por generación espontánea, aparece por falta de negociación e por unha xestión deficiente dunha reforma que debería facerse co consenso de todos e coa participación real dos profesionais e das comunidades autónomas. Nun momento no que o sistema está sometido a unha presión estacional, é unha auténtica irresponsabilidade engadir máis tensión por non sentarse a tempo e por non construir acordos. Iso é o que deberían pedir vostedes á ministra. Diálogo e acordo en torno ao Estatuto Marco para evitar as graves consecuencias asistenciais. Reflexionen sobre a súa actitude de defensa do Goberno central, porque detrás de cada proceso asistencial paralizado por culpa do Estatuto Marco hai unha persona esperando. Nós seguiremos insistindo nas nosas demandas ante o Ministerio e traballando, como sempre fixemos, con medidas como o Plan Sanitario de Inverno que pusemos en marcha e o que logramos capear con anticipación, planificación e incremento de recursos uns días moi complicados, fundamentalmente agravados polos paros médicos a nivel nacional. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Prado. Señor conselleiro, eu lamento que vostede non teña nada que decir dos casos reais. Eu faleille dunha consulta que fixeron hai unha hora os diputados do BNG. Poden facelo os diputados do Partido Popular? Igual tamén sería interesante ver a comparación, non? Ou sempre pensan os do Partido Popular que se non teñen cita ou se chegan a urxencias e hai unha demora de 4 horas para ser atendidos e logo de varios días para ser ingresados, sempre van ter alguén a que chamar para que lle axilicen e non van pasar por onde teñen que pasar o resto dos galegos. Non, señor conselleiro, porque si foran conscientes de que a eles e a elas tamén lle fora pasar, seguramente non farían os aspaventos cando traemos aquí os casos reais dos galegos e das galegas. Seguramente non farían eses aspaventos. Porque estes son casos de hoxe, de datos de hoxe. Pero podemos traer aquí moitísimos máis, e vostede sábeo. E diante desta situación dramática, lembro que vostede é o conselleiro de Sanidade, e que vostede ten competencias para contratar persoal, para estabilizalos, para que non se echan o 50% eventuais. Ten competencias para mellorar as súas condicións laborais. Ten competencias, señor conselleiro. O caso hai que querer exercelas. E cal é a situación? Que o Partido Popular está máis cómodo, para iso está no goberno, sabe moi ben de que lado está. E non hai máis que ver o regueiro dos cartos que saen directamente da Xunta. E o regueiro dos cartos que saen directamente da Xunta van para esas empresas, na maior parte multinacionais, señor conselleiro, porque ademais vostedes destinan cartos da sanidade pública a sanidade privada e, ademais, en máis de multinacionais que só buscan o negocio, non lle importa absolutamente nada a saúde dos galegos e das galegas. E eu onte saquei aquí aos diputados e diputadas do Partido Popular como actúa Povisa, pedindo que se faga todo o posible para que os doentes da pública que non aportan valor, dedicarlle menos tempo non facer probas para dedicar ese tempo aos doentes da privada. Hoxe acabamos de ver que en Povisa non hai dermatólogos, que veñen na fin de semana, igual que non hai cardiólogos suficientes, veñen na fin de semana. E vostedes, por encima, destinan inxentes cantidades de cartos á privada e ni siquiera lle exixen que atendan a poboación nunhas mínimas condicións dignas. Esa é a realidade. E mire, como cada inverno aumenta a demanda asistencial. E como cada inverno o Partido Popular non fai absolutamente nada. Agarda que pase, porque, sabe, vostedes non presentaron un plan de inverno. Non lle presentaron aos profesionais. E os que coñecemos, que
Solo o teñen ali nunha gaveta para decir que o teñen. En que consiste o plan de inverno do Partido Popular? En atención primaria, que se viron e se siguen vendo desbordados, ni un só reforzo. Non contemplaba contratar absolutamente ninguén para a atención primaria. Ninguén. Que a situación na que están. Ninguén. Esa é a realidade. Se non desminta vostede aquí cantos reforzos contrataron para a atención primaria. E no hospital, ir por detrás, señor conselleiro. Ir por detrás. O plan de inverno consistía que, cando urxencias tiña 30 ou 40 persoas agarrando por cama, abrir camas. Que significa abrir camas? Darlle un botón como encender a luz. No? Enfermería e logo, no mellor dos casos, auxiliares, TCAES. E ustedes veñen con mantra de que non hai médicos. Sí, sí, non hai celadores, non hai psicólogos clínicos, non hai persoal de limpeza que se necesita para esas camas, non hai persoal de lavandería, non hai persoal de cociña, non hai persoal de ambulancias que, a pesar de toda esta sobredemanda, vostedes non aumentan. Hai absolutamente todos os profesionais. O mantra é o seu, o do Partido Popular, de decir que non hai profesionais cando hai do resto das categorías, mas vostedes non contratan a ninguén e os teñen a todos nunha situación de saturación infame, que están dicindo que non poden máis. Que non poden máis, señor conselleiro, que non poden máis. E, polo tanto, toda a xente que nos está mirando ou a que non está mirando se ve reflectido no que hoxe aquí trae o BNG, en todas esas demoras para a atención primaria, en Manolo, que ten que ter a revisión hoxe e non a ten até dentro dun ano, en Ramón, que está ca angustia de saber se ten un cancro ou non e non lle fan unha resonancia magnética, urxente, que se ven reflectido estar agardando horas en urxencias, amoreados nos corredores, sin a máis mínima intimidade, sin a máis mínima dignidade, nin eles nin os profesionais. Os que están en camas, en habitacións triplicadas que non poden nin chegar. Todos eses non se creen nada o que vostede aquí está dicindo. E saben que estar agardando por unha ambulancia que non chega, ou esta situación que parece límite de unha persoa agonizar nun corredor con outras moitas, sin que os profesionais poidan atendela, porque non teñen mans, desgraciadamente, non é caso illado. Non son casos illados, señor conselleiro. Non son casos illados. Esta é a realidade do día a día. E, polo tanto, diante desta realidade, vostedes sí que poden facer cousas. Aumentar o orzamento para a atención primaria. Ese plan de atención primaria que siguen tendo nunha gaveta. Ter todos os recursos da pública operativos, en quendas de mañán e tarde, se fai falta en fin de semana, para baixar listas de espera. Por que a privada pode traballar tarde e fin de semana facendo probas diagnósticas, tendo quirófanos e a pública non? Porque se o fai a pública, vostedes logo non poden derivar todos esses pacientes para a privada, verdade? Ese é o problema. Que se a pública funciona ben, ninguén ten necesidade de ir á privada. E se a pública funciona ben, vostedes non teñen a excusa de decir que vayan á privada. E iso é por que traballa o Partido Popular. Para a privada. Sexa no espolio do país, sexa no mar, sexa no agro, sexa na eólica ou sexa na sanidade pública. Esa é a realidade do Partido Popular. Gracias. Peche da interpelación, conselleiro de Sanidade. Grazas, presidente. Señora Prado, ese mantra da privatización da sanidade pública galega é mercancía averiada. É mercancía averiada. É unha idea zombi que mantenen no tempo, porque, bueno, imagino que a capacidade de innovación ideolóxica é restringida e entendo que pode estar moi ben para encaixarla en unha conversación con, non sei, un soviet do século pasado, pero es que en a realidade da Galicia de hoxe non pinta nada. Non pinta nada, non pinta nada. Fala de Povisa,
Quen brindou Povisa, señora Prado? Teño que volver a quitarle o acordo firmado por vostedes? Quen brindou Povisa? Canto gastaban vostedes en concertos na época do Bipartito, señora Prado? Dígamelo. Dígamo. E encima amenten máis que falan. Isto é, impresionante. Faro de Vigo, martes 27 de enero. Un portavoz desa plataforma que vostedes controlan, literal, para hacerse unha ecografía en un hospital público tienes que esperar meses e meses. Pero si aceptas que te hagan la prueba en uno privado, vas antes. Solo que esa ecografía que a la administración le cuesta 200 euros, no. Si se hace en uno privado, le cuesta 1.000 euros. ¿Sabe cuánto cuesta una ecografía en un concierto que hay a día de hoy en Coruña y en Vigo? 35 euros. 35 euros. 35 euros. Bueno, Pinocho se queda corto. Pinocho se queda corto. E despois, fala de colapso. Colapso implica destrucción, implica paralización. Que eu sepa, o Chus sigue en pé. E o Servicio Galego de Saúde está con os picos máximos de actividade en todo o ano. Por lo tanto, de paralización non o vexo por ningún lado, ¿no? Afortunadamente, nunca, señora Prado, por mucho que insista, o Servicio Galego de Saúde se viu colapsado, nin o peor momento da pandemia. Tamén me gustaría insistir na necesidade de que fagan unha reflexión, porque falan de colapso, falan de caos, pero non están dispostos a facer autocrítica e a reconocer que quizás se o persoal médico non se vise abocado a manifestarse contra o asunto marco, pois a persoal asistencial deste inverno sería outra. Temos aos médicos indignados por culpa dun executivo central e dun ministerio que non quere escoitar e negociar. Fala das condicións do persoal dos profesionais sanitarios do Servicio Galego de Saúde. Moi ben, pois xa sei que non lle gusta, pero a Xunta, no marco das competencias autonómicas, logramos acordar co persoal da sanidade pública melloras salariais e laborais. Logramos a reducción de xornada a 35 horas semanais deste ano, unha medida que tamén beneficia persoal médico. Logramos aprobar, fixémolos a semana pasada no Consello da Xunta, novas melloras retributivas e de xornada para o persoal do Servicio Galego de Saúde. Melloras con efecto desde o 1 de xaneiro que benefician fundamentalmente ao persoal dos puntos de atención continuada, publicado en el DOGA de hoxe. Pero tamén en materia de horarios e xornada, ao persoal de atención primaria e hospitalaria que teña un réximen semanal de 35 horas, aplicaránselle os mesmos días de compensación por festividades que coincidan en sábado que se establecen para o persoal da Administración Xeral da Comunidade. Xa sei que non lle gusta que cheguemos a acordo cos sindicatos, e menos cando o sindicato nacionalista queda fora. A diferencia é como uns e outros afrontamos as reivindicaciones e as demandas, uns con diálogo e vontade de negociación para chegar a acordos e outros facendo oídos sordos e pretendo reformar a norma que regula o marco do traballo do persoal sanitario sen ter en conta as demandas dos profesionais que asumen o maior nivel de responsabilidade. Mire, señora Prado, activamos un plan sanitario de inverno desde mediados de novembre. Galicia leva apostando por campañas de vacinación e por estrategias preventivas que reducen complicacións. Iso ten un efecto directo. A vacinación reduce a probabilidade de padecer enfermidade grave, eso tamén é planificación, eu entendo que non entenda, pero é planificación, reduce pneumonías e complicaciones e reduce ingresos hospitalarios. Ese é o impacto máis importante no sistema sanitario. Menos persoas con complicacións, menos hospitalizacións, máis capacidade para atender a quen realmente o necesita. Insisto que todos os anos se dan estes picos na demanda asistencial derivados das infeccións respiratorias típicas do inverno. E fronte a que vostedes chaman colapso, a realidade é bastante semellante a de todos os anos, coa diferencia deses paros en decembro e en xaneiro que agravaron a situación e complicaron a asistencia. Pídolles rigor. No Servicio Galego de Saúde hai planificación, hai reforzos cando son precisos, hai traballo e implicación de miles de profesionales, as urxencias do PAC funcionan, non seréis a ninguén sin atender nas urxencias hospitalarias, segundo o método de triaxe internacional, e priorízase o realmente importante para poder salvar vidas. Máis nada e moitas grazas. Gracias. Suspendemos a sesión hasta as 16 horas.